Buenos días a todos. Estamos a 3 de agosto del año 2021 y estamos en un pleno extraordinario en sustitución del ordinario. Se tenía que ser el viernes día 6, pero lo hemos adelantado 3 días para que algunos de ustedes que toman periodos vacacionales pues no les rompa ese posible tramo. En este pleno tenemos dos ausencias, que es Manuel Álvarez, no adscrito, y también una ausencia de Wilson Jones del Partido Socialista, con lo cual somos en este momento 25 concejales, así que la mayoría se sitúa en los 13 votos y no en los 14 como es habitual. El pleno va a ser tremendamente corto, en principio, para lo que es habitual también, y entendemos que a las 2 de la tarde estaremos con el pleno concluido. Se supone que llevará menos de 5 horas. No hay puntos del orden del día vinculantes o resolutivos, y lo que sí tenemos es, bueno, en la parte resolutiva tenemos simplemente mociones, que como ustedes bien saben son temas no vinculantes y son debates, y que obviamente los sometemos a votación. Hoy, 8 mociones, pero de las 8 mociones quedan reducidas en los debates a 7, porque una moción de la Vía de la Plata y otra moción sobre el Xacobeo se va a debatir conjuntamente, que son las primeras ya, tanto del Partido Popular como del Partido Socialista. Esas se debaten conjuntamente, con lo cual son 7 mociones, y después restan, pues obviamente, las demás. Y luego tenemos ruegos y preguntas. Ha habido también por registro una moción de urgencia, por vía de urgencia, del Partido Socialista, creo que es, y hay una moción por vía de urgencia en la que se pide la reprobación, creo que es, de mi persona, por unas declaraciones que hice, pero esa moción al final creo que se retiró al PSOE porque en los plenos extraordinarios no se pueden llevar temas urgentes fuera del orden del día. Sorprende que el Partido Socialista, un partido legendario y con tanto personal cualificado se le supone en sus filas y con diversos alcaldes, no supieran esto y hayan presentado igualmente por registro esta moción. Al final se dieron cuenta del error y la retiraron, pero sorprende que un partido que normalmente da lecciones a los demás y siempre nos está diciendo nosotros los demás no tenemos ni idea, pues que cometan errores de este tipo. Realmente es sorprendente. Bueno, vamos ya a pasar a lo que es una pequeña lectura y que es obligatoria de varios puntos que sería puesta en conocimiento. Y antes de empezar, y ya que estamos en plenas Olimpiadas, que son algo mítico, que son cada 4 años, en este caso fueron cada, la de 2020 se pasó a 2021, cada 5 quedan 3, simplemente destacarle un hecho que aunque mucho para muchos de ustedes le puede sonar a chino, es un hecho relevante en el mundo del deporte y más allá del uso del doping, de que los sistemas de doping no detectan todo lo que ocurre en el mundo del deporte, más allá de eso, decirle que esta mañana, en esta madrugada, se ha producido un hecho deportivo de relevancia, que por eso lo comunico, de un calibre similar al salto de Bob Beamon en México en 68, cuando saltó 8 metros 90 centímetros. Pois hoy se produjo un hecho similar a ese, un hecho tamén similar a la carrera de Usain Bolt de 9,58 en 100, y es que en los 400 metros vallas un corredor noruego, además de raza blanca, pues ha batido el récord del mundo de 400 metros vallas por casi un segundo de diferencia de lo que ya había, que ya impresionante, por casi un segundo, es algo realmente insólito en el mundo del deporte. Para que se haga una relevancia de esta marca, si corriera en metros lisos, también estaría cerca de batir el récord del mundo de lisos, porque la marca de 400 vallas es tan buena que si le quitamos el factor de corrección por las vallas en lisos sería similar. Con lo cual es algo extraordinario que simplemente lo comento para que conste, porque es, ya le digo, del calibre similar al salto de Bob Beamon en México 68. Bueno, pues vamos allá en la aprobación de las actas. Lo primero es votar las actas de la sesión ordinaria. Votamos todas juntas por si no hay nada, ¿verdad? Sí. Vamos a votar todas juntas, excepto que haya algo diferente. ¿Nos quiere decir algo el señor Rúa del PSOE, por favor? Ah, ¿por qué? ¿Qué dije? De raza blanca, bueno, de grupo étnico blanco, de lo que quiera, sí. Antes, sí, tiene razón. Hace varias décadas se utilizaba el término raza blanca, raza negra, todo eso, y todo eso, pues obviamente ahora cambió y son grupos étnicos o lo que quiera, ¿no? Pero es curioso, sí, que efectivamente un corredor blanco, pues obviamente domine la velocidad porque normalmente está dominado por los corredores negros. Bueno, pues vamos ya entonces con este tema, que sería la aprobación de las actas. Serían el 4 de junio, el 9 de junio y el 14 de junio. Vamos a votar todas esas actas, excepto que alguien quiera hacer una puntualización de alguna concreta. Votamos todas a favor. El voto va a ser único y se entiende que es para los 3 días. ¿Votos a favor? Por unanimidad, ¿verdad? Bueno, punto número 2, posta en coñecemento da resolución especial das seguintes dictadas dende a data de celebración do último pleno. Decreto número 5207 do 30 de xuño de 2021 sobre a delegación temporal de presidencia do Consello Rector do Consello Municipal de Deporte no Concello de don Armando Gea Bouzas exclusivamente para a sesión ordinaria do 1 de xullo de 2021. Decreto número 5784 do 23 de xullo de 2021 no que se nomea a concelleira doña Eugenio Díaz Abella presidente do Consello Municipal de Servicios Sociais. Decreto número 5785 do 23 de xullo de 2021 no que se delega a presidencia do Consello Municipal de Persoas Maiores na concelleira doña Eugenia Díaz Abella. Decreto número 5899 de 28 de xullo de 2021, no que se delegan as funcións de urbanismo, vivienda e patrimonio atribuídas á concelleira Sonia Ogando Vázquez e á concelleira dona María Fernández Morenza para os días 2, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13 e 16 de agosto de 2021. Punto número 3, posta en coñecemento do decreto de alcaldía sobre as áreas de goberno. Punto número 4, posta en coñecemento do decreto de alcaldía sobre a organización da Xunta de Goberno local. Punto número 6, posta en coñecemento do decreto de alcaldía presidencia sobre as delegacións das distintas áreas de goberno. Punto número 6, posta en coñecemento do informe de tesourería sobre o período medio de pago e proveedores correspondente ao mes de xuño de 2021. Punto número 7, posta en coñecemento do informe trimestral de facturas en tramitar no segundo trimestre de 2021. Chegamos xa á parte resolutiva. En esta parte temos no punto número 8.1, moción do Grupo Municipal do Partido Popular en apoio ao Xacobeo 2021-2022, e tamén temos que se trata xuntamente o punto 8.5, que é a moción do Grupo Municipal do PSdeG para que o Concello de Ourense insta a Deputación Provincial de Ourense e a Xunta de Galicia a elaborar unha campaña conxunta de promoción específica con recursos suficientes da Rúa da Vía da Prata. Nesta moción do PSOE hai dúas enmendas que terán que ser, bueno, pois tamén votadas, e unha creo que é do PP e outra creo que é do ¿Qué? Sí, solo hay una, donde hacen mucho solamente hay una enmienda del Partido Popular, con lo cual nada más Flora Moure va a empezar a abrir el debate y del Partido Popular, Flora Moure, cuando quieras. Bueno, buenos días a todos. Creemos que pocas veces tenemos un debate conjunto con dos mociones que es tan pertinente y oportuno como el que vamos a desarrollar en el día de hoy. Y lo digo porque en el fondo de estas dos mociones subyace el xacobeo. Y desde el Partido Popular tenemos muy claro que el Xacobeo es un evento cultural único, es un evento cultural extraordinario y es un evento que posiciona a Galicia en la escena internacional. Además, en este momento es especialmente importante para la reconstrucción económica con el apoyo al sector de la hostelería, al hostelero y a toda la industria cultural después de estos meses tan trágicos. El Xacobeo es también patrimonio de todos los gallegos, independientemente de nuestra ideología. Lleva siglos transformando nuestra geografía y nuestra cultura. Estamos muy acostumbrados a escuchar que los diferentes caminos a Santiago vertebran Europa, pero lo importante es que rematan aquí, en Galicia, y por lo tanto llevan siglo a siglo perfilando nuestra personalidad. Y hoy en día podemos decir que el fenómeno xacobeo es irrenunciable a la galleguidad. Por lo tanto, es una oportunidad única para construir un país, para cohesionar y también para avanzar juntos, orgullosos como gallegos y gallegas. Esta moción que trae aquí el Partido Socialista habla de la importancia de potenciar la Vía de la Plata, la vía que transcurre por nuestra ciudad, dentro de lo que es el Xacobeo y el Camino de Santiago. Y lo entendemos muy correcto y adecuado, y de hecho nosotros hemos presentado una enmienda de adición en la que pedimos también que se implique al Gobierno de España en su promoción dentro del Plan Turístico Nacional Xacobeo 21 y 22, dotado con más de 121 millones de euros, para que destine una partida presupuestaria específica para la Vía de la Plata en cada uno de los 5 ejes inversores que integran ese plan. Como les decía, esta moción ya fue traída al Pleno en octubre del año 2019 y, como ya tuvimos ocasión de explicar en este mismo salón, la Xunta ya vio la Vía de la Plata como una gran oportunidad dentro del Xacobeo 2021. En aquel momento se analizaron los pormenores de todas las fortalezas que tiene esta ruta y todos sabemos que tiene un enorme potencial, que tiene la posibilidad de implementar un modelo de gestión nueva, que es una ruta que ofrece una importante oportunidad desestacionalizadora porque tiene un clima más favorable en las estaciones frías, especialmente para los peregrinos de largo recorrido. Es una ruta altamente adecuada en primavera y en otoño Y es una ruta óptima para los peregrinos a caballo y en bicicleta. Además, tiene una enorme potencia de captación de peregrinos españoles y extranjeros. En este mismo estudio que realiza la Xunta de Galicia, se hace también hincapié en que es una ruta de confluencia, la Vía de la Plata que viene desde Andalucía, el camino portugués del interior y también en lo referido al camino sanabrés, que confluyen algunas de las rutas jacobeas que vienen desde la costa mediterránea. Por lo tanto, entendemos que la Vía de la Plata reúne muchísimas características para ser potenciada y así lo detectó ya la Xunta de Galicia en el año 2019. En ese mismo estudio y en este salón de plenos, como les decía, también se habló de la importancia de la llegada del AVE como una oportunidad estratégica. La frase de la inminente llegada del AVE, como pone el Partido Socialista en su moción, lo dejaremos para que lo explique mejor la persona que intervenga por parte del Partido Socialista, porque cualquiera se atrevería a hablar de fechas, dadas las características de la situación en la que se encuentra el AVE, la llegada del AVE a Galicia. Igualmente tengo que decir que la red de estaciones de AVE en todo el trazado de la Vía de la Plata es muy nutrido y eso es muy importante de cara a potenciar esa vía, pero sin lugar a dudas tendrá que ser el Partido Socialista quien nos diga dónde se presupone esa llegada inminente del AVE y, por lo tanto, cuándo va a ser por fin licitada esa estación que tanto todos estamos esperando. De momento, decir que esa apuesta de la Xunta de Galicia por la Vía de la Plata ya se ha realizado en el año 2019 con una importante apuesta en cuanto a actividades, en cuanto a acciones, y, por lo tanto, entendemos que estamos en el buen camino para que podamos seguir potenciando entre todos esa ruta. Seguiré en mi segunda intervención. Muchas gracias. Muchas gracias, Fran Mouro, del Partido Popular. A continuación, el ponente de la otra moción, que sería en este caso Javier Rey, del Partido Socialista. Cuando quieras. Gracias, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Evidentemente, voume a referir primeiro á nosa moción na primeira intervención e na segunda farei a réplica correspondiente sobre a moción do Partido Popular. Esta moción que veñimos a solicitar é que a Diputación, a Xunta e o propio Concello elaboren de forma conxunta e con recursos suficientes unha campaña de promoción específica da Vía da Plata, que permita dinamizar este tramo adecuadamente a tenor da demanda de peregrinos, que é moi inferior porcentualmente á que teñen outras rutas semellantes que están homologadas en toda Galicia. Polo tanto, isto, aproveitando a bianualidade do Ano Santo 2021 e 2022 como a inminente chegada do AVE, que eu non vou entrar no debate do AVE, porque entonces sí que teríamos que falar de moitas cousas, el señor Rajoy, de moitas máis cousas que quizá hoxe non procedan, pero que sí está claro que se os anuncios oficiales son certos, antes de rematar este ano, o AVE estará aquí en Ourense. O sector turístico a nadie se escapa que xoga un papel importante tanto en Ourense Concello como na nosa provincia. O 10% da riqueza local de Ourense depende deste sector económico, aínda que porcentualmente un poquiño inferior a cifras de outros lugares de Galicia e de España, e cada vez toma máis peso específico na economía ourensana o sector do turismo. Polo tanto, o Xacobeo é unha gran oportunidade moi esperada porque ademais prodúcese a carencia máxima, é dicir, que son máis ou menos 11 anos entre o último, que foi no 2010, hasta este, que por motivos extraordinarios todavía se retrasa máis. As estimacións da Xunta de Galicia eran xerar 11.500 postos de traballo en toda Galicia por este Xacobeo 2021-2022 e incrementar o produto interior bruto de Galicia, é dicir, a riqueza que teríamos en Galicia en un 1%. Pa que nos demos conta da extraordinaria situación da bianualidade do Xacobeo, decir que na ceremonia de apertura do Ano Santo os galegos recibimos unha sorpresa moi positiva cando o enviado do Papa Francisco, o nuncio Bernardino Auza, leu o termo da liturxia o decreto onde informaba que esta vez sí iban a entender a demanda que había feito o Arzobispado de Santiago, a Xunta de Galicia, o Concello de Santiago, toda Galicia en definitiva, toda a sociedade, de prorrogar por razóns da COVID-19 o ano santo 2021 ao 2022. Únicamente existen dous precedentes, por facer un rápido relato histórico, cando no século pasado, a finales, debido a que se estaban a buscar as reliquias do apóstol desaparecidas en 1589 debido a unha amenaza dunha invasión inglesa encabezada polo corsario Fray Francis Drake, pois daquelas, buscando esas reliquias, atopáronse, comprobáronse que efectivamente tratábanse desas reliquias en 1884, e o Papa volveu a pedir que se volva a peregrinar a Santiago e, desa maneira, prorrogouse o ano xacobeo ao 1885. A segunda ocasión foi na Guerra Civil Española, evidentemente de infasto recordo para todos, e outra vez por razóns desafortunadas, por terceira vez na historia, prodúcese esta bianualidade que entendemos que hai que aproveitar. A segunda cuestión, tan importante como extraordinaria, é, como decía, a chegada do AVE. Pero eu quero concretar isto dunha forma moi fácil e moi didáctica de entender. Dentro de moi poquiños meses, poden ser 3, 4 meses, 5 meses ao sumo, vamos a ter a 10 millóns de personas censadas, empadronadas en Madrid, en Castilla, etcétera, a unhas 2 horas de Ourense. É dicir, creo que é unha oportunidade moi interesante que do goberno municipal débase aproveitar e débese negociar con Renfe unha posible oferta de lanzamento vinculado ao Ano Santo. Se a todo ello esto lle engadimos que un reclamo turístico fundamental é que chegando a Ourense pódese obter o certificado de peregrinación, é dicir, a Compostela, dende Ourense hasta Santiago, é dicir, é unha razón máis que suficiente para aproveitar esta opción. A pé desde Ourense, en bicicleta ou en cabalo, son 200 quilómetros, en todo caso, alcanzaría o que é a provincia de Ourense. É dicir, teríamos a opción de vincular o AVE, a bioanualidade, como un reclamo turístico, ademais, moi específico e único do noso concello. E, polo tanto, entendemos que debe ser promocionado e que debe ser aproveitada esta ocasión. Pa poñer un exemplo comparativo que nos vale para entendernos a todos, é dicir, o camiño portugués, gracias a que se pode vía aérea chegar ao Porto, viviu un desenrolo espectacular nos últimos anos e casi casi chega a facer sombra ao camiño francés. É dicir, por qué? Porque, evidentemente, o ter o aeroporto e saber aproveitar esta ocasión, pois eles conseguiron este obxectivo. Pois nós teríamos a mesma opción unha vez que chegue o AVE, unha vez que estemos a 2 horas de Madrid, e, polo tanto, creo que é o momento de lanzar unha campaña forte, ambiciosa e decidida. E, ademais, como digo, co ese plus que significa ter a opción de obter a Compostela de Ourense, cosa que, por exemplo, en Oporto non teñen esa ventaxa. Tamén dicir, por último, nesta primeira intervención, que a Vía da Plata non é que sea algo actual, que se este desinflando, que as cousas vayan peor que outras rutas, que xa levamos anos así. É dicir, no ano 2019, que son os últimos que temos resultados máis ou menos para comparar, un pouco máis do 3% da xente viña utilizando esta ruta das homologadas, é dicir, a maior parte utilizaban outro tipo de rutas. No ano 2018 non chegamos nin ao 3%, había 9.127 personas que utilizaron esta ruta. Dende o 2004 non paramos de perder peregrinos constantemente, é dicir, se facemos en términos porcentuales, en comparación con outras rutas homologadas. Polo tanto, creo que temos que facer algo para reaccionar e o Concello debe tamén, xunto coa Diputación e con a Xunta, poñerse as pilas neste tema. Muchas gracias, señor Rey. En segundo turno. Uno. En el primero. Vale, pues Miguel Carí, de los no adscritos. Un segundo, por favor. María Dibuja tiene un minuto. María Dibuja no hace uso del término. Maite Rodríguez, no adscrita, no habla, ¿o sí? En el segundo turno. ¿Eh? ¿Y Bermejo? En el segundo turno. Vale. Miguel Caridí en el primero. Muy bien. Bueno, bos días a todas e a todos. No ano da 2019, a Universidade de Santiago, xunto con o Consello Económico e Social de Galicia e a Diputación Provincial de Ourense, realizaron un estudio para analizar o análisis potencial da Ruta da Plata. O resultado daquel estudio recóllese unhas propostas nas que se falaba da conveniencia dunha ferramenta de planificación e dirección estratéxica, de un plan de formación sobre o camiño e un plan de comunicación, así como crear na provincia de Ourense un centro de interpretación da Vía da Plata. Tamén a prensa se facía eco dun acordo entre a Diputación e a Xunta de Galicia para promover o camiño da Ruta da Plata, difundila, o seu valor cultural e paisaxístico e, ademais, unha serie de inversións en a mellora das infraestructuras. Ben, quero dicir que isto realmente estaba xa en marcha. O que temos que pedir, e xa remato, é que estes acuerdos, estas propostas, se leven efectivamente á práctica, porque senón estamos aquí a falar de cousas e non quedan máis que no papel. Moitas gracias. Muy bien, gracias. Maite. Maite Rodríguez, no adscrita. Sí. Hola, bos días a todos. Bueno, respecto a estas mocións que imos debatir conxuntamente, dicir que parece que Ourense vai por un camiño totalmente distinto ao que é o Xacobeo. Entón, bueno, máis no caso do goberno, que como non se poña as pilas, pois vai ter bastantes problemas para chegar a acadar algún investimento. Eu, como non adscrita, e supoño que tamén falo en boca do resto dos compañeiros non adscritos, vou votar a favor destas mocións. Considero que é moi importante apoiar todo o que implique investimentos para Ourense e para o Xacobeo, e, bueno, para toda Galicia, pero en concreto para Ourense, por suposto que sí. Gracias. Sí, lo que pasa es que por un lado nos dice que nos pongamos las pilas y por otro que es muy importante los investimentos que haga la Xunta de Galicia. Si obviamente no depende de nosotros, poco tenemos que ponernos las pilas. Depende de la Xunta de Galicia. Bueno, a continuación es Ruth Reza del BNG. Cuando quiera, Ruth. Hola, bo día a todos e a todas. Dunha lectura da moción de apoio ao Xacobeo que presenta o Partido Popular, pois parece que se desprende que o BNG, que o Bloque Nacionalista Galego, estivera en contra do Xacobeo. Queremos que quede unha cousa moi clara. O Bloque Nacionalista Galego está a favor do Xacobeo e tamén está a favor do turismo en xeral. E temos que aproveitar os investimentos tanto no turismo en xeral como no Xacobeo para que repercutan na poboación local e no sector turístico, que é un sector moi afectado pola pandemia e pola crise da COVID-19. O Bloque Nacionalista Galego que sí é que está a favor dun turismo que xere máis oportunidades para a poboación local, máis oportunidades laborais, mellores infraestructuras para a sociedade e un mellor nivel de vida. E tamén está a favor de que o Estado invista máis en Galiza e tamén máis no Xacobeo, pero sempre procurando que eso repercuta na poboación local, no propio sector e tamén no turista. O que confronta o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Popular é o modelo turístico que desenvolve o Partido Popular e tamén o que desenvolve arredor do Xacobeo. Porque para o BNG o Xacobeo non pode ser un saco sen fondo, un gasto, senón que o turismo ten que ter unha planificación do retorno económico. E o Partido Popular emprega o Xacobeo como un saco sen fondo da Xunta de Galiza e do propio Partido Popular, onde non se sabe onde empeza unha cousa e onde remata a outra. É un programa que precisa clareza nos seus investimentos e na súa programación, e non pode ser pura propaganda. Todo aquelo que se planifique, como xa dixemos, ten que ter incidencia na poboación local e en todo o tecido social. O turismo, que foi un sector moi golpeado pola pandemia, tanto o goberno local como o goberno da Xunta debería ter propostas de proximidade, con incidencia tamén no tecido social. E os cartos do Xacobeo deberían de ir dirixidos ao rescate do sector turístico e do sector cultural, para que chegara a todo o tecido social. O que non vai apoiar nunca o Bloque Nacionalista Galego é o modelo económico e turista miope do Partido Popular, que non vai máis alá dun ano xacobeo. Galiza precisa dunha economía forte, dunha economía diversificada e desenvolvida a partir do aproveitamento dos recursos e ao servizo do país, e que aposte polo coñecemento, a capacidade e o talento da nosa sociedade. E iso inclúe poñer as nosas empresas culturais como protagonistas principais das actividades do Xacobeo e non nun papel secundario que é o que está a facer o Partido Popular. Aquí o grave é a concepción do Partido Popular, que reduce a Galicia a un modelo low cost de servizos de baixo custe, que non xera riqueza e non afonda na dependencia do noso país, condenando a mocidade galega á emigración. Non somos unha colonia de recreo, somos un país con recursos e tamén con xente moi traballadora, e iso sábeno aquí e sábeno fora. O que pasa é que estamos empobrecidos por unhas políticas cativas aplicadas polo Partido Popular durante décadas, que nos quere un país subsidiario e incapaz de desenvolverse por sí mesmo. Somos un país rico que o Partido Popular quere inzar de eólicos e de eucaliptos. Nós retiramos o cartaz desa campaña e demos explicacións, cousa que vostedes nunca farían. E o Partido Popular trae esta moción volvendo a incidir no mesmo. Nós xa demos as explicacións e a mocidade o que denuncia é a falta de oportunidades neste país. Entre 2008 e 2019, a poboación ocupada entre 16 e 29 anos disminuíu en case 120.000 persoas. E, ademais, non só eso, sino que neses 10 anos, 73.512 mozos e mozas víronse obligados a emigrar. Vostedes chámanos radicais por esas campañas, pois nós decimos que vostedes son antirradicais, porque o que están facendo con estas políticas que están aplicando é cortar de raíz o presente e o futuro deste país, que é a mocidade. E vostede danlle máis importancia a un cartaz que todo o que están facendo coa mocidade deste país. Dende logo que o BNG. Solicita da Xunta de Galiza, que aparece na súa moción, que desenvolva unha programación extensa e descentralizada do territorio para dinamizar o tecido cultural e a economía. De feito, xa se debería estar facendo. E tamén apoiamos a celebración do ano dos Xacobeos 2021-2022. De feito, xa a principios do ano 2020, fixemos esta proposta a través da nosa portavoz nacional, que o Xacobeo fose durante o 2021 e o 2022. E xa daquelas propuñamos a reorientación das políticas de promoción turística, fomentando o turismo de proximidade e o interno, cousas que tamén lle propuxemos á concelleira de Termalismo e de Turismo na Xunta de Área. Polo tanto, imos votar a favor desta moción, da moción do Partido Popular e tamén da moción do Partido Socialista. Moitas grazas. Moitas gracias. A continuación vai a falar de Ciudadanos o señor Pepe Araújo. Gracias, señor alcalde. Bo día. Bo día a todos. Ben, eu quixera agradecerlle tanto ao Partido Popular como ao Partido Socialista que traian hoxe aquí estas mocións. Me parecen acaídas, me parece importante que presumamos do noso e que defendamos o noso. Antes de entrar en detalles das mocións, me parece importante, e supoño que compartirán comigo, o agradecemento á Asociación de Amigos da Vía da Plata, que durante os últimos anos tanto levan feito en defensa do noso camiño, non? É dicir, un grupo de homes e mulleres de Ourense que se teñen empeñado hasta a saciedade en señalizar o camiño, en falar cos veciños de cada unha das localidades para que se volcaran no camiño, en promocionar que mozos e mozas de algúns concellos da nosa provincia emprenderan negocios para que, bueno, para darlle servicio aos peregrinos, estar en contacto permanente con cada un dos peregrinos que pasaban por cada un dos lugares da Vía da Plata. A verdade é que é un grupo de xente o que eu creo que como corporación lle deberíamos en algún momento facer unha homenaxe, porque ben recoñecido que o teñen, por lo menos desde o meu punto de vista. E creo que coinciden vostedes comigo neste sentido. É certo que dos datos que se desprenden das mocións que presentan, vamos vendo como perde protagonismo a Vía da Plata en relación con outros camiños, e esta é unha cuestión que debería preocuparnos, e canto máis se fale delo, mellor, non? Hoxe o Partido Popular trae aquí unha moción, de algún xeito meténdolle algún zasca ao Bloque Nacionalista Galego, e aproveitando para meterlle un zasca ao Bloque Nacionalista Galego, e a verdade é que despois de escoitar a doña Ruth Reza na súa exposición non hai nada do que se lle poda levar a contraria, porque todos os datos que manifesta son certos. A mocidade galega ten que emigrar, as oportunidades que existen ahora mesmo para eles son moi pequenas e, desde logo, creo que todos queremos que o camiño signifique algo máis para toda a sociedade e tamén para a mocidade. Aquí deberíamos estar atentos como concello, e eu penso que cada concello, e de feito cando falas cos peregrinos se van dando datos e vas vendo como, dependendo do concello por onde pases, a relación que existe entre o peregrino e ese concello é radicalmente diferente. E eu penso que aquí, como Concello de Ourense, é onde deberíamos estar atentos, deberíamos cuidar o noso camiño ao paso por a cidade de Ourense, deberíamos estar como administración local dándolles información, por suposto, ofrecéndolles actividades, e aí é onde coxeamos, porque o Concello de Ourense ahora mesmo non ofrece nada aos peregrinos que chegan á nosa cidade, a diferencia de outros lugares donde sí lles ofrecen un montón de actividades. É certo que os peregrinos están chegando a Ourense e teñen todos na súa cabeza como unha das necesidades a de disfrutar do termalismo, e ahora mesmo se atopan co termalismo cerrado, o cal lles leva unha imaxe moi mala da cidade de Ourense. É difícil explicarlle a un peregrino que de toda a oferta termal que tiña esta cidade ahora mesmo esté toda pechada, salvo unha instalación, que é a instalación de Outariz, que, por certo, instalación de Outariz que fai días propuxemos ao Goberno municipal, desde o Grupo Municipal de Ciudadanos, que negociaran co concesionario da instalación para que estivera aberta os 7 días da semana, e hasta o de agora, teño que dicirlle tamén aos veciños de Ourense que non tivemos resposta. É verdade que casi é unha ironía que o Partido Popular veña aquí pedindo máis programación para todo o territorio cando son eles os que están a gobernar a Xunta de Galicia, son eles os que están a marcar cal é a programación que se fai en cada un dos lugares. Do territorio galego, non? Eso sona a ironía. Eu penso que aquí é donde temos unha oportunidade, a Vía da Plata é un deses elementos que nos pode facer máis grandes desde o punto de vista do sector turístico e desde o punto de vista da promoción dos nosos produtos, da nosa gastronomía, do noso patrimonio natural, do noso patrimonio artístico, que pode axudar á economía local e, desde logo, conten co apoio do Grupo Municipal de Ciudadanos para as dúas mocións, porque me parece interesante. máis alá de que se debata si o AVE vai a chegar ou non, o camiño existe desde antes de que existira o tren e o camiño sempre funcionou e sempre valeu como eixe vertebrador e transmisor de culturas. Así que, por suposto que apoiamos cada unha das mocións e rogamos ás dúas administracións, a do Estado e a da Xunta de Galicia, que, por favor, se centren na Vía da Plata. Gracias. Muchas gracias. Antes de pasar a la segunda ronda, en la que volverá otra vez Flora Moure, simplemente decir cuál es nuestra postura. Entendemos que la Xunta de Galicia y la Diputación, especialmente la Xunta de Galicia, pues tiene que promocionar todo aquello que tenga que ver en el Xacobeo, que tenga obviamente incidencia en Orense ciudad, y también obviamente en Orense provincia, y decir que sufrimos una gran discriminación de tanto del Estado español como de la Xunta de Galicia, que apoyan todo lo que es Santiago de Compostela y también el eje atlántico, y que estamos ante una nueva discriminación. El Xacobeo, para nosotros, es algo que redunda principalmente en Compostela y que realmente en Orense pues es de pasada. Podemos hacer muchos esfuerzos, pero realmente el gran beneficiado es Compostela, y para mí el Xacobeo es un símbolo más de lo que es en este caso la opresión económica que se ejerce en favor de Santiago de Compostela con el resto. Lo repito aquí una vez más, creo que no existe ninguna ciudad en el mundo de menos de 100.000 habitantes que tenga los privilegios que tiene Santiago de Compostela, algunos de ellos históricos, pero luego otros muchos artificiales creados recientemente por las administraciones, y es algo realmente intolerable. Me llama la atención también lo que dijo la Ruth Reza del BNG, diciendo que tanto el Xacobeo como todas estas promociones que se hagan en turismo pues tienen que tener un claro retorno económico. No aplica ese baremo cuando habla de actos culturales. Ahí da igual si dice que van una persona o dos, que no se puede medir en términos económicos las actuaciones de teatro o los conciertos de saxofón. Ahí no se puede medir en términos económicos, pero en este caso, cuando habla este tema, tiene que tener un claro retorno económico. Dúas varas de mexir, dúas varas de medir ten esta xentiña. Flora, cuando quieras, segundo turno, 4 minutos. Bueno, buenos días de nuevo. Para terminar con la moción de promoción de la Vía de la Plata, únicamente pedirle al señor Rey que, como bien decía, hagan un esfuerzo desde el Partido Socialista para solicitar al Gobierno central que licite cuanto antes la estación del AVE, porque, como usted dice, es una gran oportunidad para Ourense que todos estamos esperando. Tengo que decirle que desde la Concejalía de Turismo y Termalismo, como usted bien sabe, hay un plan estratégico municipal para la llegada del AVE 2016-2018, en el que me consta que usted participó profundamente en las reuniones, cuya elaboración fue encargada a la Universidad de Vigo y que, por lo tanto, esos deberes están hechos y a la espera de que tanto el AVE como la estación estén licitadas cuanto antes. Para terminar también con esta moción, decir que desde la Xunta de Galicia se han cumplido todos los compromisos que se hicieron para el Xacobeo 21 respecto a la Vía de la Plata. Fundamentalmente me gustaría incidir en la apertura de los albergues. Empezamos en primer lugar en el 18 con la apertura del albergue en Ourense, que sabemos que es uno de los más modernos que está en el Xacobeo. Es una apuesta decidida del anterior alcalde, de don Jesús Vázquez Abad, junto con la Xunta de Galicia, y precisamente la semana pasada el presidente Núñez Feijóo vino a inaugurar también el último albergue en La Gudiña, que cierra los compromisos que había adquirido con la Ruta de la Plata, junto con otros dos albergues más que están en camino. Mire, yo espero, para terminar con esto, que ustedes puedan aprobar, por supuesto, tanto la moción como la enmienda que nosotros presentamos. Acaba de decir Ruth que piden al Estado más inversión en el Xacobeo y en la Ruta de la Plata y, por lo tanto, nosotros creemos que esa enmienda tiene que tener un importante recorrido para que el Gobierno central se implique también con Ourense y con la ruta. Respecto al bloque, tengo que decirles que ustedes tienen que hacer auténticos juegos florales para argumentar que van ustedes a votar a favor de la moción del apoyo al Xacobeo y que en ningún momento reconozcan ustedes el garrafal error de sus juventudes en el momento de sacar una campaña como la que ustedes han hecho contra el Xacobeo. ¿Por qué es una campaña contra el Xacobeo? Porque evidentemente ustedes tienen tal obsesión que ustedes todo lo que sea bueno para el Xacobeo piensan ustedes que es bueno para la Xunta de Galicia y, por lo tanto, piensan ustedes que es bueno para Feijóo y para el Partido Popular. Y entonces, si eso tiene que derivar así, a ustedes ya no les importa Galicia, ya no les importa que ese sea un hecho estratégico, un eje estratégico para sobrevivir. Mire, señores del bloque, yo quiero pedirles desde aquí que le expliquen ustedes a la hostelería de Galicia, a todos los hosteleros, a todas las industrias culturales, cómo es posible que ustedes, desde el mes de julio, que tienen ese error garrafal que han cometido, defiendan ustedes esa campaña sin reconocer en ningún momento que ha sido un error garrafal. Lo que no se puede es defender el Xacobeo con la boca pequeña y, por otra parte, estar diciendo que rachan ustedes con el Xacobeo. Explíquenle ustedes a Galicia cómo se puede mantener ese error sin perjudicar a un sector como es el de la hostelería, que ha sido tan perjudicado en estos dos últimos años y que gracias a la Xunta de Galicia ha conseguido prorrogar el Xacobeo al año 22 para intentar salir de esta drástica situación en la que se encuentra la economía gallega. Y vuelvo al inicio. El Xacobeo es una auténtica oportunidad para salir orgullosos de ser gallegos y gallegas, no para tratar de rachar con el Xacobeo como ustedes pretenden. Muchas gracias. Gracias, Flora Moure, del Partido Popular. A continuación, el otro ponente de estas dos mociones que se debaten juntamente, que es del Partido Socialista, el señor Javier Rey. Bueno, doña Flor usted sabe como a min que onte falamos, nos whatsappeamos un par de veces, expliquei a nosa postura coa emenda, pedinlle que me contraargumentara, non me dixo absolutamente nada, e usted xoga con ventaxa nese aspecto, é dicir, nós non podemos apoiar a emenda, vou explicar por qué a continuación. Dicir antes que nada que a Ruta da Plata non está así en comparación con outras rutas semellantes por unha serie de razóns, non é algo casual. Está chea de maleza, de pedras, de tramos en mal estado, dunha falta de publicidade e de promoción evidente. Hai moitísimas queixas dos usuarios, empezando pola asociación que dicía antes o señor Araújo, hasta o punto de que eles mismos tuveron que limpar moitas veces parte deses tramos. Faltan estabelecementos de restauración, moitos tramos por carretera, mala sinalización durante moito tempo é dicir, as razóns polas que durante estes anos a Ruta da Plata perdeu peregrinos porcentualmente en comparación coas outras homologadas non é casualidade. Que seamos a séctima cando éramos a terceira no ano 2004 non é casualidade. Ademais, tendo en conta que no plan Xacobeo do ano 93, a ruta principal que se promocionou, que era o Camiño francés, recibiu unha serie de fondos inxentes, enormes, que nunca foron compensados por outras administracións con outras rutas que tamén están homologadas. Entón, evidentemente, esas son os motivos polas que chegamos hasta esa situación. O que pedimos na moción, eu creo que é bastante claro, é xustiza, empezando por eso, é dicir, hai un produtos turísticos semellantes que foron no seu momento promocionados e pedimos que a Vía da Plata pase exactamente o mismo co caso de Ourense, que aproveitemos a chegada do AVE, que, como digo, por moito que lles pese, gracias a un goberno do Partido Socialista que sí cumple cos plazos, vaise facer de forma inminente en poucos meses, pero evidentemente ten que ir acompasado con unha serie de cuestións. Primeiro, que a ruta xacobea a Xunta cumpla con ela en condicións, que non a deixe abandonada como estuvo durante estes anos, a ruta xacobea da Vía da Plata, que hai unha programación cultural que, como ben dicía o señor Araújo, parece mentira que ustedes veñan aquí a reivindicar o seu propio goberno de Madrid, pero de Madrid, de Santiago, que cumpla con Ourense, non teñen ni a certeza nin a seguridade de que eso vaya a pasar, por eso supoño que veñen plantexando esta moción, e que tamén fagamos sinerxias comunes con outros concellos e con a Diputación de Provincial, que temos intereses evidentemente semellantes para promocionar os nosos recursos turísticos. Por que non podemos votar a favor da emenda? Mire, o que non podemos facer á xente é faltarlle ao rigor e a seriedade. Mire, o Plan Turístico Nacional do Xacobeo 2021-22 non reserva recursos para ningunha ruta, para ningunha. Nin para ningunha comunidade autónoma, ni nada. Hai que concurrir a unha serie de procesos competitivos. É dicir, usted que me está dicindo? Que o que non quere hacer é facer os deberes. Cando nos toca á administración local facer a correspondiente convocatoria, facer a consiguiente solicitude, non concurrir en condicións. Mire, no plan de sostenibilidade turística do destino xacobeo temos que concurrir. Se non concurrimos, evidentemente, non vamos a recibir fondos. Entón, que pretende? Que de oficio o Estado xa lle dé os fondos sin concurrir a ela e sin justificar. O mismo pasa no desarrollo do programa de produto turístico xacobeo, neste caso ten que ser club de produtos, redactores, guías turísticas, o que teñen que concurrir. O mismo lle pasa co tema dos programas de destinos turísticos intelixentes. Hai que concurrir, é dicir, o que non pode facer é que de oficio, porque non fan absolutamente con ningunha parte do Estado, lle otorguen unha serie de cartos porque sí. É dicir, o que hai que facer é dicirlle por que a Ruta da Plata, tanto a Xunta de Galicia como a entidade local, o sea, a nós, no momento que teñamos que concurrir, concurrir en condicións e a facer as solicitudes pertinentes. Evidentemente, hai que cumplir os deberes. Supoño que usted, como concelleira de Turismo, estará disposta a facelo, non vai a omitir ese trámite. O sea, non vai haber nada de oficio, non é isto de malos estudiantes e non vamos a facer os deberes a ver que xa nos den porque sí os cartos. Non, hai que facelo ben. E, por suposto, o Estado estará á altura das circunstancias. No eixe 3, por exemplo, que eran proxectos sostenibles de mantenimiento e rehabilitación del patrimonio histórico de uso turístico, aí existía un órgano que era a Conferencia Sectorial de Turismo, onde estaban representadas as comunidades autónomas e onde se acordou o destino deses cartos de forma coordinada, e a Ruta de Plata ten a súa parte. E, de feito, dúas actuacións concretas, pasan pola nosa provincia, pola provincia de Ourense. É dicir, o que temos que facer é cumplir, facer os deberes. Teríamos que haber emendado a emenda súa para votar a favor. Voume quedar sin tempo porque iba a explicar o tema de Vigo, que evidentemente usted fala de unha serie de cuestións que non son certas con respecto a Vigo. É dicir, o que non están dispostos en Vigo, se me permite solamente en 10 segundos, é que dos 86 millóns que a Xunta de Galicia tiña que destinar, destine 0 euros a Vigo, e que aínda por encima, con 4 mojones, ustedes queden tranquilos e contentos. Eso non vai a pasar, doña Flor. Muy bien. Pues ahora le tocaría el turno al BNG, porque los no adscritos ya han consumido el turno. Ah, va, perdona, va a hablar Bermejo, que faltaba él, sí. El señor Laureano Bermejo, de no adscrito, que va a intervenir durante un minuto en esta moción, en esta doble moción. Gracias. Yo destacaría sobre el Xacobeo y sobre la ruta de la Plata y los caminos, los distintos caminos que hay, es la universalidad que tiene el propio camino y que es realmente, por tanto, es nuestro escaparate turístico de Galicia ante el resto del mundo y el resto de España. Y también comentar que la situación atípica de la pandemia ha desanimado, restringido y limitado también convertido el año 2019 y 2020 en un año atípico. Por eso vemos las cifras y el bajón de peregrinos que hubo en estos últimos años, que fue en contrapartida de lo que era siempre un aumento progresivo de visitantes. Debemos recordar que el Xacobeo es el motor turístico de España, o de Galicia en España, y una cosa que realmente me da mucho miedo es que una cuestión ideológica, como la manifestada por Galiza Nova, se ponga por encima o se enfrente a los trabajadores que defienden su negocio en un sector turístico. Esto creo que es un sinsentido y frena el crecimiento económico de un sector turístico tan importante como es el, y necesario como es el de restauración aquí en Galicia. Nada más, simplemente eso. Gracias. Muy bien, muchas gracias. A continuación, Ruth Reza del BNG. Bo día de novo a todos e a todas. Concordamos co Partido Popular co que acaba de dicir a señora Moura de que o Xacobeo é un grande produto, pero non é a única solución ao turismo nun ano tan difícil como o ano 2021. Pode axudar, pero non vai ser suficiente. Deberíase apostar por diversificar a oferta para complementalo. A principios deste ano comparecía a directora xeral de Turismo no Parlamento e dicía que non tiña nin idea de como ía ser a programación do Xacobeo. E o que lle acontece ao Partido Popular é que está atrapado nas propostas macro cando falan do Xacobeo. E hai que ter un plan B. Cando estamos nunha pandemia hai que ter un plan A e un plan B. E hai que ter outro tipo de propostas de proximidade que axuden a todo o tecido social. Esto mesmo lle pasou a Jácome, que tiña unha proposta macro para as festas de Ourense e a pandemia impediuno e foi incapaz de desenvolver calquera outra proposta para as festas de cidade ou calquera outra actividade cultural para este verán ou en todo o ano, porque a única actividade cultural que tivemos foi unha exposición sobre Entroido. E os señores do Partido Popular tamén lle deberían explicar a todo o tecido cultural por que seguen apoiando o señor Jácome. No BNG creemos que hai que traballar tamén noutros ámbitos e conseguir máis investimentos para Galicia en áreas igual ou máis importantes para o noso futuro que o propio Xacobeo. O Xacobeo está deixando nun segundo plano as carencias de planificación e do investimento turístico en ámbitos tan fundamentais para Ourense tamén como poden ser o turismo cultural ou o turismo urbano. Porque fíxense, Os camiñantes, á hora de facer o camiño, o que valoran é o feito de poder gozar dos bens naturais, pero tamén dos bens culturais que acompañan a ruta. E neste momento, en Ourense, como ben decía o señor Araújo, as termas atópanse pechadas e todos os balnearios están abertos. E atópanse pechadas porque hai unha lei que aprobou e que fixo o Partido Popular que vai en contra do modelo termal que tiñamos en Ourense. Por iso están pechadas. E a programación cultural tamén é nula. E ademais temos na actualidade un patrimonio natural que está ameazado polos eólicos. Non sei se lle sonan o nome dos seguintes parques, que son Brisa, Céfiro e Galerna. Son tres parques eólicos que se están a facer, se están a tramitar, perdón, en plena ruta xacobea, Vía da Prata e no Camiño de Inverno. Son uns parques, ademais, que están sendo tramitados por a empresa Grilania, que é unha empresa na que está no Consello de Administración Beatriz Mato, exconselleira do Partido Popular. E estas son as portas giratorias do Partido Popular, porque aí é onde meten os seus amigos e as súas amigas nos consellos de administración destas empresas que son depredadoras do territorio. E vostedes creen que é normal colocar un muiño de 200 metros de altura a escasos metros do camiño xacobeo, da Vía da Plata ou mesmo do Camiño de Inverno? Isto non é normal, a ninguén se lle pasa pola cabeza que se colocase un muiño de vento ao carón ou a escasos metros dun patrimonio da humanidade, como é o camiño, como pode ser a catedral ou como pode ser tamén a muralla de Lugo. E isto está permitindo o Partido Popular, porque estas empresas, ademais, axilízanselle todos os trámites, pois declarando de interese especial, de utilidade pública, permítenselle dividir os parques. E isto vai en contra tamén do apoio, ten un impacto negativo no tecido económico desa zona, porque a xente pode decidir saltar ese treito de camiño e non facelo, porque o que vai facer é estar escoitando, como si fora por unha zona industrial, as pas dos ventos, as pas dos muiños de vento e os rotores. O que lle pasa ao Partido Popular, ademais isto non acontece só na Vía da Prata, tamén no camiño e do inverno, tamén acontece no Camiño do Norte e no Camiño inglés. E isto debería evitarse. O Partido Popular non debería permitir que se estean a colocar eólicos nas inmediacións do Camiño de Santiago. E o que lle pasa ao Partido Popular é que ven a palla no ollo alleo e non ven a viga no propio. Apoiaremos esta moción. Grazas. Gracias, muchas gracias. Respecto a una cosa que dijo, que nosotros teníamos preparado unas macrofiestas, me gusta que reconozca eso, y que debido a la pandemia pues no se pudieron hacer, pero que no activamos un plan alternativo, decir que cuando no se puede, no se puede, obviamente. Al otro día hablé con un local, uno de los locales más importantes de jazz que hay en toda España, que es el Café Latino, y le dije si iba a hacer algo, y me dijo, hombre, no se puede hacer, ¿qué vas a hacer? Para 20 personas, no se puede hacer y punto. Pero es que además los grandes circuitos de las fiestas populares con las grandes orquestas, que es del mundo que yo conozco y del que vengo, pues obviamente está totalmente parado. ¿Se puede hacer algo alternativo? Nosotros entendemos que no compensa y que realmente es totalmente residual. Hemos hecho una inversión de 15.000 euros, le hemos aportado, apostado no, hemos hecho una inversión en colaboración con la Miteu por el tema de esto de la mostra que hicieron de teatro y varias actuaciones durante el verano en el mes de julio, para darle un poquito de color. No había una gran demanda, porque casi todas las actuaciones que eran gratuitas tenían en torno a 100 personas. Realmente no hay una gran demanda, ¿no? Hicimos eso de color y nosotros entendemos que debemos esperar a que pase la pandemia para que estas butacas del auditorio puedan estar llenas. Mientras no haya estas normas en las que hay que tener fuera de servicio el 75% de las butacas, no vamos a hacer actuaciones en este recinto, excepto que alguien quiera programar. Está abierto para todo el mundo. El que quiera programar, que programe. Pero, no, oye, no me llama ningún empresario privado, ni a mí ni a nadie en Cultura, que quieren programar. Nadie, Ruth. Qué raro, ¿no? Está abierto el auditorio, solamente le cobramos las tasas y nadie quiere programar aquí de forma privada. ¿Por qué? ¿Por qué no programan? Si todo el mundo está deseando venir a ver actuaciones, ¿por qué no se programa? No lo sé. Está el auditorio disponible para todo el mundo, para toda España. El que quiera aquí cogerlo, como se hacía antes. No, no, nadie lo hace. Y quieren que lo haga el grupo de gobierno. ¿Para qué? Para que no haya nadie. Bueno, pues vamos al último turno, que sería de Pepa Araújo, de Ciudadanos. Gracias, señor alcalde. Ben, eu, con respecto a esta cuestión, Eu supoño que a moitos de vostedes lle pasará o mesmo, evidentemente ao alcalde non, porque non ten ningún interés en falar do que é a Vía da Plata nin das súas potencialidades, e nos leva a outro debate, a un debate que a él lle producirá morbo, basicamente, porque rentabilidade non creo que lle produza ningunha, porque desde o punto de vista cultural, que ataque constantemente ao sector cultural, non sei que rentabilidade lle pode producir. É verdade que onte fomos noticia en unha televisión estatal por as termas pechadas, non? E había xente de outros lugares do territorio, por menos a mí me mandaron mensaxes dicindo, pero como tendes aí un alcalde que di que non se poden arreglar as termas, que non as quere arreglar, que son moi caras e demais? A imaxen que damos é penosa, non? Penosa. Desde o punto de vista da oferta, desa oferta termal, a cultural non existe, pero centrándonos no da vía na vía da Plata, eu penso que a Santiago non hai que atacalo desde ese punto de vista, porque o camiño existe porque existe Santiago. O que temos que cada un defender o noso territorio, e isto é como ir á guerra, non? Cada un dos territorios se defende e intenta acadar o máximo número de inversións, e desde as administracións, tanto desde a local como desde a administración provincial, atendendo aos concellos da provincia, como logo a Xunta de Galicia debería estar facendo un traballo. Unha parte o fai, pero evidentemente ten que facer máis, porque senón non teríamos ese descenso nos datos tan preocupante, e en ese sentido eu penso que hai que facer ese traballo de coas outras comunidades para defender a Vía da Plata por encima de outras. A min hai unha cuestión que eu comentei algunha vez con algún compañeiro de corporación, por exemplo, que se me ocurre, é unha anécdota, seguramente, non? Pero existe un lugar que é Granja de la Moreruela, na provincia de Zamora, que é o lugar donde os peregrinos deciden ou ir cara a Astorga ou ir cara a Ourense, non? Pois ao mellor aí é onde a provincia de Ourense debería estar facendo algunha acción publicitaria ou de outro tipo para que precisamente os camiñantes elixan a provincia de Ourense, porque cando camiñan cara aquí, e isto é algo no que creo firmemente, ademais en compañía de outros amigos, incluso emprendimos algunha acción empresarial para traballar porque vimos unha oportunidade, e é que eso de traer os peregrinos cara aquí move todo, absolutamente todo, move o sector do taxi, que se están dedicando a transportar as mochilas, move o sector da hostelería e, polo tanto, todo o sector da produción tanto cárnica como todo o que ten que ver o cultivo de proximidade, quero dicir, é que é moi difícil de non ver esta cuestión, e eu penso que como concello deberíamos estar facendo todo o imposible para que a nosa Vía da Plata sexa a máis concurrida, ou por lo menos unha das máis concurridas, porque nos vai ir ben a todos. E eu desexolle a doña Flora Moure que emprenda este camiño. Evidentemente, ahora mesmo, o Concello de Ourense non ten programación de ningún tipo. Non sei por que a Xunta se olvidou de Ourense, pero ahora mesmo non existe programación relacionada co Xacobeo, e penso que ahora mesmo hai moitísimas deficiencias no camiño que hai que solucionar. Así que ánimo, que nos vendrá ben a todos. Moitas gracias. Muchas gracias. Sí que tiene razón Araújo en una cosa, y es verdad que la Xunta de Galicia está programando algunas cosas en el Xacobeo y realmente gastando bastante dinero, y realmente en Orense pues es una vez más la gran olvidada. Es decir, la Xunta de Galicia podía hacer una buena actuación por el Xacobeo este año o el que viene, porque el Xacobeo se extiende un año más, pero de momento ni hay ni se le espera. La discriminación es bastante importante de momento en estos temas, ¿no? Además de en otros. Bueno, pues tenemos entonces aquí en esta moción que vamos a votar ya, primeramente la del Partido Popular, que es la 8.1, claramente una moción de apoyo Xacobeo, aquí, de 21-22. Votos a favor de esta moción? Es por unanimidad. La moción 8.5 del partido del PSOE tiene una enmienda del Partido Popular que es de adición. Al final, ¿cómo era el tema? No se va a admitir, con lo cual votamos por separado la de adición del Partido Popular. Vale, entonces vamos a votar la enmienda primero del Partido Popular. ¿Votos a favor de la enmienda? 3 de Democracia Ourensana, 1 de No Adscritos, 7 del PP, 1 de Ciudadanos y 2 del BNG. Sí, 14. ¿Votos en contra? 9 votos en contra del Partido Socialista. 8, perdón, que no está Wilson Jones, que le deseamos unas buenas vacaciones. Y votos abstención, 3 abstenciones de los no adscritos. Con lo cual pasamos a aprobar esta moción con la enmienda que ha puesto el Partido Popular, aquí una enmienda de suma, de adición a la que tenía el PSOE. Vale? Con lo cual queda aprobada la moción, pero con la enmienda. Nos vamos ya al punto número 8.2, que con el punto 8.2 quedarán 6 mociones para debatir, incluida el punto 8.2, y esta es una moción del Grupo Municipal de Ciudadanos relativa a la reforma de la Plaza de Abastos y a su entorno. En galego, a reforma da Praza de Abastos e a súa contorna. Señor Pepe Araújo, Ciudadanos, cuando quiera. Gracias, señor alcalde. Bo día de novo. Ben, ao mellor resultamos cansinos con esta moción, porque fai moi poquiño tempo estivemos a debatir esta mesma cuestión neste mesmo espacio. E naquel momento tamén o Partido Popular, coincidindo coa moción que presentamos desde o Grupo Municipal de Ciudadanos, tamén presentou unha moción máis ou menos nos mesmos términos, non? Ou por lo menos preocupándose por as cuestións que teñen que ver coa reforma da Praza de Abastos e a súa contorna. Para os que nos estén vendo, o que queremos trasladar hoxe é a preocupación que existe tanto nos praceiros da Praza de Abastos como de moitísimos axentes sociais da cidade en relación de como están a evolucionar os acontecementos no relativo á reforma da contorna e todo o que ten que ver co futuro traslado da plaza ao seu lugar de orixe. Os veciños de Ourense teñen que saber que as obras parece ser que transcurren con normalidade, pero non así as xestións necesarias para que cando rematen as obras que ahora mesmo están en execución se produza de forma natural o que é o traslado dos placeiros ao seu lugar, non? Porque o goberno municipal ahora mesmo non está facendo os deberes, non os facía no seu momento e por eso trouxemos a moción aquí para chamarlles a atención sobre esa cuestión, pero por o que se ve o alcalde non quixo escoitar as propostas que lle facía naquel momento o Partido Popular e o Grupo Municipal de Ciudadanos, que ademais foron apoiadas polo resto dos grupos políticos, e ahora mesmo atopámonos exactamente no mesmo lugar ou en peor situación na que nos atopábamos naquel momento. Un breve resumen. Ahora mesmo estáse a reformar o edificio, pero non se sabe nada de como vai a ser a distribución dos espacios, nin cales van a ser os espacios para os placeiros, nin quen vai a financiar o que é a distribución dos espacios que van a ocupar os placeiros. Non se sabe nada da planta que vai de ser destinada á hostelería, de como vai a funcionar, que tipo de modelo de negocio se vai a plantexar na plaza. Ademais, se ten deixado caer en diferentes medios de comunicación informacións que desde o meu punto de vista son cuestionables ou por lo menos son de difícil execución, como a de que a planta baixa do que é o actual edificio vai ser destinada a outro uso diferente que será un uso termal. En ese sentido, esta noticia ten circulado porque o alcalde a puxo a circular, pero ahora mesmo me atrevo a afirmar que non existe ningún estudio sobre a implantación dun espacio termal en ese edificio. É máis, atrévome a afirmar que ahora mesmo o goberno municipal non fixo ningún tipo de estudio para saber de onde vai quitar auga termal no caso de que se decida esa instalación termal en ese edificio, donde vai a ser, de onde vai a sair a auga termal que vai a proveer ese suposto spa urbano. Non o estou criticando, non mo tomen como unha crítica. Estou simplemente analizando a situación e vendo que posiblemente estemos simplemente vendendo fume. A maiores desta cuestión, non se ten decidido nada sobre a conexión do mercado de abastos co actual aparcamento público que hai na Alameda, que é unha cuestión da que se falou tamén en este salón de plenos, que se consideraba necesario e importante para a dinamización da futura plaza que existira esa conexión do actual mercado co actual parking, e non hai ningún tipo de movimento sobre ese tema. Tampouco hai ningún tipo de movimento sobre que vai pasar co Rianxo, como se vai a reformar o Rianxo e en que situación vai a quedar. Tampouco se sabe nada. de cal vai ser a parte, a urbanización da parte superficial da construcción que hai ahora mesmo entre a Ponte das Burgas e o actual mercado. Total, que temos no aire un montón de cuestións e temos a mala experiencia do que pasou no mercado da Ponte. Se fixo unha reforma, se gastou un montón de diñeiro e moitísimos anos despois sigue sin ser utilizado. Non sei por que razón, bueno, ao alcalde gústalle esto de enfrentarse a diferentes sectores da sociedade e se ve que tamén lle pon enfrentarse aos placeiros, non? E de feito os ten demonizado en varias ocasións e tal, pero eu digo eu, ás veces penso, pa que fará eso? Bueno, para ganarse o mellor o voto dos outros comerciantes, dicindo que eles xogan con ventaxa, que son os privilexiados e demais, pero realmente o que vai a ser é que vai acabar o mandato e non vai existir un traslado real dos comerciantes á plaza, nin nada do que lles acabo de decir. Así que, cal será a rentabilidade económica que pensa quitar este home? Bueno, xa mo contestarán vostedes o mellor ou ben. Gracias. Dixo rentabilidade económica, dixo, non? Rentabilidade económica. Quería dicir política. Ah, quixo dicir política, vale. Cal será a rentabilidade política que quere ganar este hombre? Vale, gracias. Moi ben. A continuación, los no adscritos en el primer turno. ¿Quiere intervenir alguno en el primer turno? En el primer turno, sí, Miguel Caride. Muy bien. Gracias, alcalde. Ben, simplemente para anunciar o meu voto a favor, evidentemente non ten sentido facer esta inversión neste edificio se non se urbaniza a contorna da Plaza de Abastos. Eu lembro daquelas, en xuño, xullo do 19, varias reunións, unha incluso ca concelleira Sazón que en aquel entonces do urbanismo, Sonia Ogando, con María de Buja, cos arquitectos da obra donde se estudiaba precisamente a conexión do parking da Alameda co edificio, donde se estudiaba o Rianxo e onde se estudiaba a urbanización na parte sur. Evidentemente, esos son cuestións que hai que acometer necesariamente, a urbanización de toda a contorna, un proxecto para o Rianxo, aínda que parece unha obra un pouco faraónica, a conexión co parking da Alameda, porque tiña certas complicacións, pois, bueno, non está de máis de estudialo para dotar a espacio de todos os servicios que merece a zona. Nada máis. Gracias. A continuación, Luis Seara, del BNG. Dale, dale. Moi ben, moitas grazas, moi bo día. Moitas grazas, señor alcalde, pola promoción do termalismo no resto do Estado. No pleno de marzo debatéronse sendas mocións, xa dixo o señor Araújo, tanto de Ciudadanos como do Partido Popular, a respecto da reforma da Praza de Abastos e da súa contorna. Rescato do debate o que dixo a portavoz do Partido Popular, dona Flora Moure, e cito textualmente. Todos sabíamos que esas obras só afectaban á rehabilitación do edificio e, polo tanto, no momento de finalizar quedan pendentes temas dun gran calado que se acaban de abordar aquí. Que vai pasar coa urbanización? Que vai pasar coa accesibilidade? Que vai pasar co Rianxo? Que vai pasar co aparcadoiro? Que vai pasar co interior da Praza de Abastos? Esas son as preguntas que nós nos facemos e son as incógnitas que vostedes deberían despexar porque agora fan parte do goberno. E, por certo, se todos sabían que as obras só afectaban á rehabilitación do edificio, por que non planificaron con anticipación para evitar esta situación na que hoxe nos atopamos? Digo máis, vostedes pedían a reactivación da comisión de seguimento nesa moción, que non é nin máis ni menos que o que levan pedindo as praceiras e praceiros desde o inicio das obras, pero dunha comisión de seguimento que exclúe ás praceiras e praceiros. Dixérono claramente votando en contra dunha emenda do Bloque Nacionalista Galego que pedía expresamente incluír unha representación das praceiras e praceiros na comisión de seguimento das obras da Praza de Abastos. Algo que, por certo, deberían saber, e seguro que saben, vén recollido na cláusula terceira do convenio asinado entre o Concello e os praceiros. Asinouno vostede, don Jesús, onde di: a petición de calquera das partes constituirase unha comisión de seguimento que adoitará os seus acordos por consenso e que estará integrada por dous representantes do Concello e outros dous da Praza de Abastos. Bueno, o convenio di máis cousas, que parece obviar o alcalde Entre elas, que a praza está concesionada, que as praceiras e praceiros teñen adxudicada a xestión indirecta por 25 anos a contar desde o 14 de marzo de 2000 e que se exclúe dese cómputo os anos que estean na Alameda. E tamén di algo que a mí me parece verdadeiramente relevante, que a fin de que o inmoble siga destinado ao uso que lle é propio, adaptando ás novas condicións de mercado. Ambas partes, Concello e praceiros, entenden necesaria a rehabilitación do edificio. E fíxense ben, repito, a fin de que o inmoble siga destinado ao uso que lle é propio. E xorde unha pregunta. É iso compatible co que se pretende facer, co que pretende facer o alcalde, co que pretende facer o goberno nese espazo? Aínda hai poucos días, as praceiras e praceiros pedían a través dun escrito a convocatoria da comisión de seguimento diante das dúbidas en torno á execución das obras que, ao seu parecer, se están alonxando do proxecto inicialmente previsto. Refírense, xa o dixo o señor Araújo, á construción dunha piscina termal e un spa nun dos sotos do inmoble. Descoñecemos se hai algún proxecto de viabilidade ao respecto. E tamén queda por clarificar como se fará a distribución do interior dos postos. É claro que non podemos, señora Moure, non podemos cometer os mesmos erros. Aí coincidimos con vostede. E, por certo, resulta desacougante, e aquí o plantexo, unha información xornalística que di que a subvención estatal para a reforma da Praza de Abastos pende de un fío e que en breve se vai a anunciar que se van perder os máis de 3 millóns de euros que aportaba Fomento con cargo ao 1,5% cultural. Agardo, para a tranquilidade de todas e todos, que nos digan que esa información é veraz ou é falsa, en todo caso, que hai de certo nesa información, se hai, e tamén como está o procedimento logo das alegacións presentadas polo Concello en relación coa liquidación practicada polo Ministerio que exixe, xa se dixo no seu día, o aboamento de perto de 1.191.000 euros máis xuros de demora de en torno a 226.000 euros por incumprimento do prazo para xustificar a anualidade correspondente ao ano 2015. Nós estamos expectantes, imixínome que o conxunto da veciñanza tamén, agardamos a que nos contesten a estas cuestións. Mais nada nesta primeira quenda. Muy bien. A continuación del Partido Popular. Sí, es Flora Moure, cuando quieras, Flora Moure, cuando quieras. Bueno, buenos días a todos de nuevo. En relación a la Plaza de Abastos, me gustaría dar unos datos que en la anterior moción, bueno, pues no había tenido en cuenta y que creo que están muy en relación con lo que hablamos aquí ahora, porque muchas veces se ha comentado que la Plaza de Abastos, además de ser la obra civil más importante que tiene ahora mismo la ciudad en marcha, está situada en una zona estratégica en la que no solo va a ser una fuente importantísima económica para la ciudad, sino también, solo por lo que es en sí el servicio de Plaza de Abastos, sino también porque ya lo está siendo, es un aliciente muy importante turístico y de todos es sabido que la plaza provisional está recibiendo, además de las compras habituales de los vecinos de la ciudad, pues recibe un número ingente de turistas como un atractivo turístico más. Y en relación con eso quisiera decirles que ayer me llevé una gran sorpresa, una grata sorpresa, no voy a levitar, como me dijo el señor Seara en el año 2019, cuando leía las cifras de turismo, porque por desgracia no son para eso, pero sí para tener una esperanza y para darnos cuenta que tenemos mucho por hacer, pero que también es cierto que hay cosas que no debemos estar haciendo tan mal, porque le quisiera decir que ayer mismo recibíamos los datos de la entrada de turistas en Ourense en la oficina de atención al turista y tenemos que hacer una comparativa en los meses de julio y tengo que decirles que en julio del año 2018 teníamos 4.650 personas que habían sido atendidas en la oficina, en el año 2019 4.096 personas. En julio del año 2020, como todos sabemos, en el año más grave de la pandemia, tuvimos 2.438 personas y en julio del año 2021, que ahí es donde reside la importancia de estos datos, hemos tenido 5.381 personas atendidas en la oficina. Creo que son unos datos fantásticos para la situación en la que estamos, en un año tan complicado como este, y que todos debemos celebrar y debe ser un aliciente más para seguir trabajando. Como ya se dijo aquí por las personas que me precedieron en la palabra, poco tenemos ya que añadir a lo que para todos significa la Plaza de Abastos. Tengo que decir que a mí me preocupa muchísimo la actitud del Grupo Municipal del Partido Socialista, porque acabamos de ver en la anterior moción que todo lo que se refiera a solicitar ayuda del Gobierno central para ellos está vedado. Este es un debate político, no es un debate jurídico, señor Rey, y por lo tanto, cómo haya que hacer la solicitud, sea de oficio o a instancia de parte, pues no es lo importante. Lo importante es que el Gobierno central debe también arrimar el hombro para contribuir a la promoción de la Vía de la Plata y no tenemos por qué cargar, como ustedes pretenden siempre, que cargue la Diputación y la Xunta de Galicia, que están ahora mismo gobernadas por el Partido Popular, mientras nosotros salimos de rositas. Y digo que es preocupante porque aquí, enlazando con lo que acaba de decir el señor Seara, está en riesgo una importante subvención en la que el Grupo Municipal del Partido Popular trabajó intensamente durante el anterior mandato. Le puedo decir que eso llevó, como ya les dije en marzo de este mismo año, eso ocupó muchísimas horas del trabajo, tanto del anterior alcalde como de los concejales que pasamos por la Concejalía de Comercio, y por lo tanto quiero pensar que ustedes están aquí para arrimar el hombro y para pedirle al Gobierno central del Partido Socialista que ponga manos en el asunto para ver qué es lo que ha pasado o que está pasando con esa subvención. Poco tengo que añadir a lo que ya dijimos en el mes de marzo. Efectivamente, todos éramos conscientes, teníamos que serlo, porque así está explicado en todos los proyectos y en todos los plenos, que estábamos hablando de la rehabilitación del edificio. Quedan muchísimas cosas por hacer. El Partido Popular siempre ha estado del lado de la Plaza de Abastos, de todos los integrantes de la Plaza de Abastos, y lo que pedimos era, en aquel momento, en el mes de marzo, que se reactivara esa comisión de seguimiento tan importante para saber en qué estado están esas obras y para aportar entre todos proyectos e ideas para que todo pueda continuar adelante. Muchísimas gracias. Esto es todo en mi primera intervención. A continuación hablará el señor Rodríguez Vilariño, del Partido Socialista. Bueno, moi bo día a todos e a todas. Quero empezar a miña intervención enviándolle unha mensaxe de ánimo a Manolo, noso compañeiro, que sigue hospitalizado. E tamén a un funcionario do Concello, señor Leis, que a pesar de ter a pauta completa de vacinación, tamén está hospitalizado, o cal envíanos unha mensaxe a todos de que a pandemia non está vencida nin moito menos, e de que hasta as vacunas, as vacinas, a veces non chegan, non son suficientes para preservar a saúde de todos. Dito isto, centrándome xa na moción, teño que dicir que está ben o punto de acordo que presenta o representante de Ciudadanos, non? Que se cumpran os acordos das mocións. Este mismo punto de acordo levou no Partido Socialista na última sesión plenaria da Deputación Provincial, onde pedíamos que se cumpran os acordos, e o Partido Popular, a ex representante de Ciudadanos e o representante de Democracia Ourensana votaron en contra. En contra de que se leven á práctica os acordos que se aproban nas sesións plenarias. Bueno, aquí xa di o alcalde nada máis empezar o pleno que non son vinculantes, que o cal o espírito xa está moi claro cal é, non? Esperemos a cousa vaya noutro sentido. Está ben, en todo caso eu aplaudo que diga que se cumpra o que se aproba. En calquera caso, bueno, dice a moción de Ciudadanos que se busque o consenso para conseguir un proxecto que sexa un revulsivo económico para esta cidade. Mire, é un acordo que todo o mundo sabe que ten que ser, e que leva sendo así dende fai 124 anos. O 24 de xullo de 1897, tres edís liberais deste concello, don Ildefonso Meruenda, non Emilio Lobit e Arturo Alonso, pedían que se fixera unha praza de abastos para el adelantamiento desta capital, decían daquela. E fixeron todo o posible. Algo que hoxe parece que non é así. O Partido Popular solicitaba na súa moción que se reactivara a comisión de seguimento, esquecendo, por outra parte, como moi ben dio o representante do BNG, que a propia comisión de seguimento que teñen os praceiros co Concello nunca chegou a reunirse. Cal logo que é algo para destacar. En calquera caso, fala a representante do Partido Popular do enorme traballo do Partido Popular ao fronte da xestión dunha axuda conseguida polo Partido Socialista. E o que hai que dicir é que solicitaron prórrogas dunha axuda concedida en 2015 e abonada en 2016, prórrogas en 2017, 18, 19 e 20, porque foron incapaces de xestionar esta axuda. E así estamos como estamos, e aínda lle botaremos a culpa ao Goberno de España de non ser capaces de xestionar unha axuda. Fala tamén na súa moción de vontade política. Bueno, vontade política vamos a reflectila claramente. O alcalde acusa ao PP e aos ocupas da situación en que se atopa a praza, 23 de decembro de 2020. O alcalde acusa ao PSOE de torpedear a axuda, 30 de decembro de 2020. O alcalde ve a man negra do PSOE, 18 de febreiro de 2021. Partido Popular. O Partido Popular acusa a Jácome de nula capacidade institucional e de xestión, 23 de decembro de 2020. Acusa a Jácome de demorar deliberadamente as obras, 24 de decembro de 2020. Onde está a vontade política? Ahora que están xuntos, a quen van a acusar? O Partido Socialista. Xa están facendo. Non poden acusar ao Partido Socialista, de verdade, da indulxencia que ten tido co Partido Popular e a súa nefasta xestión logo de conseguir a axuda do Partido Socialista, e non digamos a do partido, neste caso, Democracia Ourensana, que nunca tivo vontade, como el mesmo recoñeceu, de levar adiante este proxecto. Todos os que estamos aquí, levamos exposto ata agora, que non hai información sobre como se xestionará, que non hai información sobre a accesibilidade, que non hai información sobre o Rianxo, que non hai información sobre o aparcadoiro, que non hai información sobre esa piscina e spa, que non hai información sobre a superficie comercial. Entonces, as cuestións que hai é que se vai facer? Como se vai levar adiante isto? O 4 de maio de 1927 solicitou esta corporación 867.694,14 pesetas para levar a cabo a obra, que se rematou no ano 35, despois dunha operación de crédito co Banco de Crédito. Vamos a tardar aquí tamén 8 anos. Se é así, empeza a contar desde o ano do 2 de marzo de 2020, que foi cando empezaron as obras, ou dende cando? Porque o futuro non parece moi halagüeño. Certo é que este Concello, grazas á labor do Partido Socialista, conseguiu 3.553.390,04 euros e foron abonados 1.190.919,84 o 11 de xaneiro de 2016. Ese día foron depositados na conta do Concello. Na segunda parte seguirei cas preguntas que culminan esta intervención. Moitas grazas. Muchas gracias. Nos vamos ya con el segundo turno y, por favor, señor Pepe Araújo de Ciudadanos, que es el ponente quien trae esta moción en este segundo turno. Bueno, eu quixera facer unha reflexión sobre cales son os beneficios, que seguramente hai moitos, para a cidade de que o Partido Popular se haya sumado ao goberno de don Gonzalo Pérez Jácome. Porque aínda non nos los contaron, aínda non nos explicaron exactamente, e ademais vostedes, que xa son goberno, intentan pasar o máis desapercibidos posibles desa nova función que teñen de goberno. Pero, digo eu, pa que nos valdrá isto de que o Partido Popular se volva a sumar ao tema do goberno municipal? Porque vimos de falar da Vía da Plata, o alcalde, como poden percibir todos, non ten ningún interés en esa cuestión, non ten ningún interés en centrar esa actividade cultural, evidentemente. Ahora, ademais, aproveita para botarlle a culpa á Xunta de Galicia, xa lle mandou varios zascas hoxe a mañá, non? En relación coa falta de inversións, que razón non lle falta en ese sentido, non? Pero xa lle mandou varios zascas aos seus socios de goberno, e ahora subiu a portavoz do Partido Popular aquí para non decirnos absolutamente nada de que vai pasar co mercado de abastos. Doña Flora Moure, eu Felicítome de que vostede nos dé datos en canto ao número de visitantes. Creo que nos temos que felicitar todos. Evidentemente, veñen por o traballo feito nos últimos anos, porque polo traballo feito neste mandato, evidentemente, aquí non tería que vir ninguén. Deberían escapar, non? Salvo que poñamos ao alcalde como atracción turística, que ao mellor sí que recibe un montón de visitantes e a él ademais se sentiría cómodo en ese papel. Pero en canto a cal é a influencia que ten o Grupo Municipal do Partido Popular en resolver esta cuestión que é desbloquear o mercado de abastos e todo o que trascende arredor do mercado de abastos. Cal é a súa capacidade, a capacidade de calquera dos integrantes do Grupo Municipal do Partido Popular para que xire o que sabemos todos que vai mal? Como é posible que o alcalde desconecte dunha das obras máis importantes que se están facendo na cidade ahora mesmo? Como é posible que desconecte? Eu antes faláballe de rentabilidade económica cando quería decir rentabilidade política. Que pretende desconectando desta cuestión? Estou facendo estas preguntas porque supoño que as estarán facendo moitos veciños e veciñas cando se dan conta de que estamos avanzando nunha obra que non vai ter unha finalización axeitada e que supón un montón de diñeiro, veña de donde veña ese diñeiro, porque aquí sí que aproveitan, teñen aproveitado o Partido Popular para mandarlle zascas ao Partido Socialista e viceversa en relación coa subvención. Pero en todo caso, a realidade que nos atopamos é que ahora mesmo existe unha desconexión total entre a obra e o goberno municipal. E ademais existe unha desconexión entre os placeiros, como decía o señor Seara, e o que vai a pasar no futuro, porque non se lles convoca, nin se lles consulta, e máis, intenta enfrentárselles a uns con outros, facéndolle propostas a uns placeiros sin contar coa directiva do mercado de abastos para a futura distribución. Como é posible que se den todas estas circunstancias? Eu simplemente o pregunto por si na segunda intervención a portavoz do Partido Popular nolo quere explicar e, sobre todo, que nos explique exactamente cal é a medida de presión ou que é o que pode facer o Partido Popular para que viren as cousas. Moitas gracias. Muchas gracias. Turno de no adscritos. María Dibuja, de no adscritos. No adscrita, perdón. Ya que no existe el grupo de no adscritos. Ahora sube esto. Bueno, muy buenos días a todos. Antes de nada, decir que es dificilísimo explicar un tema como el de la plaza de Abastos en un minuto, es completamente imposible. Y decir también que la falta de información en la que nos encontramos los no adscritos nos hace muy difícil llevar cualquier tema adelante. Ni siquiera nos llegan las enmiendas a los correos. Bueno, en cuanto a la plaza de Abastos, todos sabemos que yo estuve en la Concejalía de Comercio y que una de mis prioridades, y además consta aún, y creo que si no lo sacaron debe estar en el mismo despacho, está el plano para poder hacer la obra de la contorna toda de la plaza de Abastos. Es muy importante decir que hablando con la arquitecta, la obra, una vez terminada, no vale absolutamente para nada si no tenemos solucionado la contorna. Es como el que deja ahí un ovni y a ver cómo se llega y cómo se accede hasta él. Bueno, evidentemente, un minuto y nada es exactamente lo mismo. Gracias. Me pide la palabra por alusiones, tras lo que ha dicho María Dibuja, el señor secretario pide la palabra por alusiones. Señor secretario, cuando quiera. Sí, yo tengo aquí el justificante de haberle remitido las enmiendas al correo electrónico que ustedes han facilitado a la Secretaría. Sí. Pues yo tengo el justificante de que les ha llegado a ustedes. Bien, pues algo habrá que revisar. Muy bien, pues ya han dicho. Dice que no le llegan los emails y el señor secretario dice que le envió los emails. Pues así funcionan los no escritos. BNG, Luis Seara cuando quiera. Armando. Sí, hola, grazas. Daba un dato a señora Moure, que a verdad que é un dato do que creo que debemos estar todos contentos, non? Imagine como sería de bo dato se Ourense tivera unha boa oferta cultural ou termal. Seguramente estaríamos, bueno, pois nunha situación comparativamente infinitamente mellor, non? Facía unha pregunta ao señor Araújo, me imagino que agardando unha resposta, non sei se lla darán despois, señor Araújo, en todo caso, bueno, eu voulle dar a miña, non? Falaba vostede de cal é a influencia do PP no novo goberno, non? Bueno, eu creo que moi pouca, porque si nunha área desta relevancia, como é comercio ou como pode ser cultura, a asume o alcalde que xa ten demostrado que ten nulo interés por potenciar o comercio e a cultura, me imagino que o Partido Popular tampouco tiña moito interés en dar a batalla para asumir esas áreas, non? En todo caso, que o expliquen eles, pero é a percepción que nós temos, non? Bueno, nós xa temos dito moitas veces que o arranxo da Praza de Abastos é moito máis que o arranxo dun edificio emblemático que o é. Estamos a falar dun proxecto estratéxico, da aposta por un modelo de comercio autocentrado, dunha aposta, perdón, por un modelo de comercio de proximidade. Nós levamos demandando, e así se aprobou polo pleno desta corporación en decembro do 2019, que ademais do arranxo da praza se acometeran as obras de humanización do espazo adxacente do que comúnmente coñecemos como Rianxo. Unha intervención que permitiría, ademais de dignificar unha actividade tan importante para a economía de moitas familias, permitiría, insisto, humanizar e pór en valor o espazo máis emblemático da cidade. O trascendente para nós é que pode acontecer o día despois de que estea rematada a obra. Xa se fixeron varias alusións a esta cuestión, non? Que pode acontecer se antes non tomamos decisións importantes a respecto de varias cuestións. Entre estas cuestións están as seguintes preocupacións: como vai ser a integración do aparcadoiro, como se vai acometer a reforma do Rianxo, porque se isto non se fai en paralelo, vai a acontecer que cando os praceiros e praceiras fagan o traslado á praza, teñamos que ter todo empantanado durante meses para poder executar as obras, o que a bon seguro, ademais de molestias, suporá un notable prexuizo económico e pode tamén que acabe provocando que algún praceiro e praceira pois acabe desistindo de irse para a praza. Non é descartable. Tampouco se falou, e hai que falar da accesibilidade da praza, e, por certo, hai un estudo de viabilidade económica para dar a accesibilidade á praza de Rianxo con alternativas de intervención. Estou me a referir a un estudo que se fixo no ano 2010 que contempla unha serie de medidas, entre elas unha pasarela desde a Burga. E a obra de reforma, igual que se fixo no resto das prazas de abastos do resto das cidades do país, tamén debe de contemplar a execución dos postos previamente definindo o modelo e falando cos praceiros e praceiras, porque elas e eles son os principais actores. Nunha obra destas características, cun obxecto e finalidades moi concreto, as praceiras e praceiros teñen que poder dicir algo, porque se isto é así, se eles poden falar e poden opinar, evitaríamos cometer os mesmos erros que xa cometimos ca Praza de Abastos da Ponte. Mais nada, moitas grazas. Gracias, Luis Seara. Do BNG, turno pro Partido Popular, Flora Moure, que xa se atopa nas proximidades do atril. Ten a palabra. Bueno, buenos días de nuevo. Para terminar, señor Villarino, tengo que recordarle que ustedes lo que hicieron desde el Partido Socialista fue presentar el proyecto. Las fechas están ahí y eso, por mucho que usted quiera, no se pueden cambiar. Porque, mire, en julio del 2015, cuando el Partido Popular estaba en el Gobierno central, fue cuando el Ministerio de Fomento, con Ana Pastor a la cabeza, anunciaba que destinaría 3.652.767 euros a la rehabilitación integral del edificio de la Plaza de Abastos. Por lo tanto, no puede atribuirse usted ese mérito, porque el Partido Socialista no tiene más mérito que haber presentado el proyecto. Todos sabemos que hay problemas con esa subvención. No me ha contestado desde el Partido Socialista cuál va a ser su postura respecto a esta situación. Quiero pensar que sus viajes a Madrid de algo tienen que servir, o por lo menos que algo están ustedes argallando por allí con el Gobierno de Sánchez y el Ministerio de Fomento, y que por lo tanto no van a perjudicar a Ourense una vez más. Esperemos que no sea así y con su ayuda y que sea una realidad cuál es su compromiso con la Plaza de Abastos. En contestación al señor Araujo, Tengo que decirle que él debería saber que efectivamente el Partido Popular, el Grupo Municipal del Partido Popular, invirtió muchísimo tiempo y trabajo en la Plaza de Abastos, en el anterior mandato. Debería saberlo porque formaba parte de ese equipo y debería saber la cantidad de reuniones que tuvimos al respecto, el inmenso trabajo que hubo que hacer para licitar la reforma de la Plaza de Abastos, que se culminó a inicios de este mandato, pero con el trabajo en el anterior periodo. Y además se hizo un inmenso trabajo en el traslado provisional, que, como usted bien sabe, hubo que decidir la ubicación, firmar el convenio con la Asociación de la Plaza de Abastos y trabajar en esa obra y en ese traslado, que todo el mundo sabe que fue un trabajo inmenso. No voy a volver a repetir, porque creo que sería ya innecesario, al igual que hicimos en el mes de marzo y como dije en mi primera intervención, nuestro apoyo incondicional para todos aquellos asuntos pendientes de la Plaza de Abastos que ya se han dicho aquí en varias ocasiones. Hay que hablar de la accesibilidad, hay que hablar del problema de aparcamiento de la Plaza de Abastos, hay que hablar del interior. Yo misma dije en el mes de marzo, y vuelvo a repetir, que no repitamos ese error de la Plaza de Abastos de A Ponte, trabajemos entre todos para solucionar cuál va a ser el modelo con el que vamos a funcionar en la plaza actual. Por lo tanto, lo que se echa de menos aquí es que ustedes solamente vengan a decir, mire, empezamos a contar, el problema es la accesibilidad, el problema son, el problema del parking, el problema es el interior. No hemos oído nunca ni un solo proyecto, ni una sola idea. Yo le voy a decir lo que se está haciendo desde el equipo del Gobierno municipal, por si ustedes no lo saben, cosa que me extraña, porque al igual que nosotros hablamos con la Asociación de la Plaza de Abastos, ustedes posiblemente hayan hablado también. Ellos están trabajando en un proyecto que viene desde hace años, por cierto, que ese proyecto fue solicitado por el Partido Popular. Me consta que muchos de ustedes ya lo han visto y me consta también que el alcalde los ha recibido y han visto el proyecto. El proyecto millonario, supermillonario que presentaba el Partido Socialista es a todas luces imposible de realizar y, por lo tanto, desde la Plaza de Abastos se está trabajando en un proyecto más modesto, pero que puede cumplir sobradamente las expectativas de este proyecto y que, por lo tanto, nosotros estaremos encantados de apoyar. Muchísimas gracias. Gracias, Flora Moure. A continuación va a hablar Rodríguez Villarino del Partido Socialista. Rafael, cuando quieras. Caramba, señora Moure, téñena para esto. Dáselle ben, porque de verdade hai que ter cinismo, para facer este tipo de actuacións. Vaya, vaya cinismo. Están gobernando e dinlle que proxectos temos nós. Ten gracia a cousa. Sí, sí. Que proxectos ten vostede? Ningún. Que responsabilidade ten? Ningunha. A responsabilidade vai ser de outros, vai ser de nós que non gobernamos. Pero vamos a ver, como se pode ser tan cínico? De verdade, vir aquí con este cinismo a dicirlle á xente que a responsabilidade vai ser do que están argallando o partido. Que estamos argallando nós se non estamos gobernando? Que estamos argallando? Mire, oficina de turismo, decía antes, como decía o compañeiro BNG, que sería se houbera algo de turismo nesta cidade? Que sería se esta cidade na oficina tuvera algo máis que unha persoa? E que sería se unha oficina de turismo estuvera aberta os fins de semana? Imagínese, imagínese. Que ten pensado facer o Partido Popular? Nada. Como sempre, como sempre. Botar balóns fora e vir aquí a sentarse a cobrar. Todos por la pasta. É a única motivación. Mire, a cuestión é a seguinte. O Concello non cumpliu baixo o Partido Popular e agora, repetidamente, ningún dos seus compromisos de prórroga. Ningún. Un tras outro, tras outro, tras outro, tras outro, porque nunca fixo nada en prazo. Nunca. Cando se dá unha subvención, hai prazos. E cando non se cumpren os prazos, poden pasar cousas. E se cando pasan esas cousas, hai responsables. E os responsables non son os que están na oposición. A ver se está aí nos vamos entendendo. O que non resulta tampouco posible, que ademais, hai un momento en que dice un informe que hai un reparo suspensivo da intervención e que pide devolverlle ao tesouro do Estado unha axuda porque non se cumpriron prazos. Eu pregunto, pediuse retornar aproximadamente 1,5 millóns de euros, é dicir, a axuda ingresada 1.100.000 e pico mil euros máis a demora a este Concello. Alcalde, membros do Partido Popular, pediuse. Se é así, Que alternativa teñen vostedes? Teñen algunha alternativa? Formularon algo? Solicitaron pedir outra prórroga, por exemplo? E que lle foi dito ao respecto? De quen vai ser responsabilidade? Do Partido Popular ou de Democracia Ourensana? Se hai que devolver os fondos. Porque non me vai dicir, señora Moure, por moito que diga aquí, que vai ser responsabilidade do Partido Socialista. Se non diga onde sí, se asina eso. Sí que es del PSOE. Onde se asina eso, eh? A ver onde vamos a figurar nós, en qué documento oficial o Partido Socialista na oposición é o responsable de que se perda unha axuda no Concello de Ourense. A ver onde. Claro. Claro que lo es. Vaille botar a culpa, obviamente. Quen vai ter a culpa? Me informaron mal. Sempre son culpa dos demais. Locus de control externo. Todo o que pasa malo é culpa dos demais. E todo o que pasa bo, hasta as ideas dos demais, son ou del ou súas. Mira, a Praza de Abastos da Ponte fixo ao Partido Socialista. Claro que sí. E a Praza de Abastos, a número 1, fixemos nada máis e nada menos que presentar axuda. Casi nada. É como o Partido Socialista. Vostede non ganou as eleccións, só foi a lista máis votada. Pois mire, neste caso, o Partido Socialista presentou a axuda. E grazas a eso, pudo conseguila. O Partido Popular non presentou nada. O Partido Popular viu que o proxecto, aínda que gobernaba o Partido Popular en Madrid, era axeitado e concediu a axuda. Polo tanto, señores do Partido Popular, señores de Democracia Ourensana, acusen ao Partido Socialista de que non salgan as cousas, pero non poderán engañar a ninguén. E xa poden ter unha alternativa, e se non, díganlle aos cidadáns que eses 3,5 millóns vanos ter que poñer dos seus petos. Muchas gracias. Normalmente las ideas son importantes porque obviamente las ideas de quien vienen pues quiere decir el grado de creatividad o de talento que puede tener una persona y realmente lo que aporta. Entonces el tema de las ideas yo creo que es importante, por eso muchas veces es importante, del mismo modo que cuando alguien conquista una montaña pues es relevante decir quién fue el primero que abrió la ruta, pues también el tema de las ideas yo creo que es importante saberlas. Muchas veces, por ejemplo, reivindicamos ideas que nosotros hemos propuesto, nos gusta reivindicar que son nuestras. Pero del mismo modo que a mí me gusta reivindicar las ideas que son nuestras, porque creemos que hemos aportado mucho a esta ciudad en ideas, por ejemplo, el parque acuático que se inaugurará en el 2023 de la Xunta de Galicia y que, bueno, nos congratulamos, preferimos que fuera en Orense ciudad, pero bueno, va a ser en Pereiro de Aguiar, ese parque acuático, pues hombre, es una idea obviamente de Democracia Ourensana que nos copió Núñez Feijóo para las elecciones de 2016, nosotros lo anunciamos en el 2015. Pero lo que es medio inopinable, las hemerotecas están ahí, ¿no? Del mismo modo que nos gusta reivindicar las ideas que son nuestras, a mí personalmente no me gusta apropiar las ideas que no son mías, ¿no? El tema de una piscina termal en la Plaza de Abastos, la idea no es mía, nos la sugirieron y nos la sugirieron los arquitectos. Nos había dicho previamente, una vez, hace 5 años o así, Emilio, bueno, Milucho, que además es vecino mío, de la carnicería, nos había apuntado algo así y que él no estaba muy a favor de hacer un supermercado en la planta sótano de la futura Plaza de Abastos, que no estaba muy. Yo entendí, claro, que un supermercado le puede hacer competencia a la Plaza de Abastos y que supongo que él barrería por ahí. Pero luego los arquitectos nos dijeron que era interesante hacer una piscina termal, porque, una, porque obviamente había urgencias y dos, porque sería algo que podría ser muy bonito y espectacular. Alguien también nos dijo que esa idea, que no era exactamente de los arquitectos, sino que ya venía de la etapa del bipartito cuando gobernó el Ayuntamiento de Orense, concretamente del Bloque, y que una persona que había luchado por mucho de esa idea, que no sé si es de ella o no, que había sido la concejala de Cultura Isabel, pero que al parecer el Bloque ya había impulsado aquello. De hecho, los arquitectos que ahora están allí, pues creo que trabajaron bastante con el BNG y creo que había bastante afinidad. Por eso me extraña que el señor Seara critique esa plaza de Abastos, porque es posible que la idea original venga del BNG de la etapa de Isabel, con lo cual me extraña que ahora critique el tema este de la piscina. Sí es verdad que hay muchas ideas pululando y al final el dirigente dice, pues esta sí. Por ejemplo, creo que vamos a acabar la exposición del entroido de la calle de la Sala Valente como la mayor exposición de más éxito de la historia de Orense, con un coste, vamos, prácticamente mínimo y que tiene más expositores que la que tuvo la de los huevos, que costó 600.000 euros de la Diputación. Bueno, pues esa exposición que va camino de ser la más grande de toda la historia de Orense es una idea de Paco, esta persona que estaba siempre en el mundo del atletismo, de Francisco González, y el mérito de nuestro gobierno es decirle que sí, porque me dice que se la propuso a otros dirigentes y que le dijeron que no. Nosotros cuando nos vimos esa propuesta dijimos, coño, esto es una idea fantástica, la idea no es nuestra, pero hay que oler cuando es fantástica. Y dijimos que sí al momento y la prueba está en que va a ser la exposición. Algunos se ríen, cuando yo decía esto se reían, no sé por qué se ríen, pero lo que es medible no es opinable. Hay un medidor de personas cuando entran allí y es la exposición de más éxito de la historia de Orense. Entonces, no sé dónde está la risa. Bueno, respecto a este tema de los placeros, pues la verdad que es un tema ya que lo medible no es opinable y el señor Vilariño puede decir lo que quiera, pero es así. Por un lado, nosotros no entendemos por qué todos ustedes quieren favorecer tanto a 40 empresarios, 40 comerciantes de la Plaza de Abastos y no quieren favorecer del mismo modo a los 40 de la calle Santo Domingo, o de la calle Avenida Buenos Aires, o de la calle Marcelo Macías, o de la calle El Paseo, o de la calle Avenida Santiago, o de Doctor Fleming. No entiendo por qué los de la Plaza de Abastos tienen que tener unas aportaciones del Concello muy superiores a las que pueden tener los del doctor Fleming. De verdad, no lo entiendo. Ahora mismo están con una reforma y se les ha dado traslado para que ocupen y destrocen un parque público, que es el de la Alameda. Es algo que realmente yo creo que es inaudito, ¿no? Aparte le estamos reformando eso. Aparte tienen una renta de estas de la época ya franquista. No es de la época franquista, pero en términos económicos sí, porque están pagando 2.500 euros al mes por algo que debería valer 25.000 al mes. De hecho, pagan muchísimo menos que la futura Plaza Abastos del Puente, que va a pagar en torno a 3.000 y pico al mes, y es 10 veces más pequeña. O sea, es algo que yo no entiendo cómo tienen ese de favor. Y luego decía con orgullo el señor del BNG, Luis Seara, e decía, durante este tempo que están na Alameda, exclúese non corre o tempo, co cual van estar máis tempo do que lle correspondería, porque no 2026 teríanse que cancelar o contrato, pero van estar máis tempo porque este tempo que están na Plaza Abastos, que xa se benefician máis, na Plaza Abastos na Alameda xa se benefician máis porque venden moito máis, estar en primeira línea de comercio, obviamente, pois ese plazo non computa. Obviamente, quen hizo esos términos económicos fue el Partido Popular, algo que nosotros hasta consideramos que es tremendamente, hasta se podría denunciar, yo creo, porque es abusivo, es abusivo, o sea, eso que para mí es abusivo, pero que está en connivencia con el PSOE. Realmente el Partido Popular y el PSOE ahí estaban de acuerdo. Lo mismo ocurría con la prórroga, PP y PSOE estaban ahí totalmente de acuerdo. Esto está grabado en los vídeos de los plenos. Como está grabado, está grabado. Y en esos vídeos de los plenos se decía que que la subvención de la Plaza Abastos de la Alameda, que era intocable, era intocable. Y nosotros dijimos, está grabado en los plenos, dijimos que esa subvención no es segura, porque puede pasar cualquier cosa y se pierde la subvención y de esos 5 millones y pico tendríamos que apoquinar los orensanos 3 millones y pico, porque los 3 millones y pico es lo que viene de subvención de España, pero podría perderse. Y dijeron, tanto PP y PSOE, es imposible que se pierdan, está concedida, no hay ningún problema. Y yo dije, sí, cualquier contingencia puede dar al traste con ello. ¿Qué ocurrió? Fuimos a Madrid, nos la concedieron por los pelos la prórroga, y en el momento en que entraron unos ocupas y la ley no permite expulsar a los ocupas, los de Madrid se agarraron a eso y como ya habíamos adjudicado la Plaza de Abastos a una multinacional, ya estaba la construcción en marcha. Antes de que se adjudicara la obra eran todo facilidades. En el momento que se adjudica la obra a una multinacional, como ya va a cobrar la multinacional sí o sí, a partir de ahí pongo pegas. Y como entraron unos ocupas y se tardó en desalojarlos, porque la ley no permite, como se dice vulgarmente, botalos por la... Bueno, es decir, un taco. No se permite, obviamente, echarlos por la fuerza. El juzgado tiene sus tiempos, se produce un retraso en el reinicio de las obras, que posiblemente también tenga responsabilidad la empresa por no haber hecho vigilancia, ahora jurídicamente vamos a ver realmente quién paga el pato. Y como hay ese retraso, en Madrid dicen que de eso nada, que hay un retraso y que ahora en principio se pierde una parte de la subvención. De momento, a ver cuántas nos quitan después. ¿Y saben quién toma esa decisión? El partido que gobierna en Madrid. ¿Y saben quién es? El PSOE. Y tiene la cara el señor Villarino de decir desde el estrado que es responsabilidad de Orense. O sea, nosotros cumplimos las leyes españolas, que es que si hay un desahucio tenemos que ir al juzgado y marcar los tiempos. En Madrid no son nada flexibles el PSOE y nos dice que la culpa es nuestra. Además, se demuestra que teníamos razón nosotros en Democracia Ourensana, cuando decíamos, oiga, cualquier contingencia se pierde la subvención. Y ustedes decían no. Al final está grabado y la gente dirá, y el pueblo dirá, quién tiene razón y quién no. Nada más. Respecto al entorno, pues ya hemos hablado obviamente con los arquitectos y se va a hacer un proyecto para hacer el entorno de la Plaza de Abastos y vamos a, obviamente, a cuidado porque esto va a traer cola, ¿eh? Porque lo que quieren exprimir los placeros es fuerte el tema, ¿eh? Porque ellos están muy cómodos ahora mismo, ya lo digo aquí, están mejor que nunca ocupando un parque público, porque venden mucho más, es mucho mejor zona. Hombre, también si les dejas la calle El Paseo, si mañana al Corte Inglés le dejas el Parque San Lázaro, te vienen al momento, aunque no tengan aquí solar, te vienen al momento a poner casetas en el Parque San Lázaro. Lo que hemos hecho es algo inaudito, darle unas casetas para que destrocen un parque de la Alameda y pongan ahí algo comercial. Y están encantados. Así que me parece que va a haber guerra, va a haber guerra. Porque no quieren volver. A ver cómo lo encajamos, ¿eh? No quieren volver al otro edificio, ¿eh? Bueno, pues vamos entonces a votar esta moción en la que nosotros vamos a votar, nos abstenemos porque lo que piden, unas cosas ya están en marcha y otras pues no se ajusta exactamente a que nosotros creemos que se debe hacer, con lo cual nosotros nos vamos a abstener. ¿Votos a favor de esta moción, por favor? Votan todos menos Democracia Ourensana, todos los presentes. Votos en contra, ninguno, y abstención, 3 abstenciones. Bueno, ahora vamos, por favor, con el siguiente punto del orden del día, que sería en este caso el punto 8.3, que es una moción del Grupo Municipal de Ciudadanos, que va a defender de nuevo Pepe Araújo, quien si no, porque es el único, en el Plan Estatal de Vivienda. Cuando quieras, Pepe. Gracias, señor alcalde. Bueno, eu alégrome que o alcalde despertara, que parecía que estaba así un pouco dormido, e que nos traslade a súa esencia, non? O cal deixa en moi mal lugar ao Partido Popular, porque a portavoz do Partido Popular non nos respostou a pregunta que lle facíamos sobre que papel xogaba o Partido Popular en desbloquear a problemática que existe co mercado de abastos. Si o que ten as competencias en materia do mercado e o alcalde acábase de abster na votación en algo que estamos pedindo que é, vamos, básico, non? Non pedimos nada extraordinario. E, ademais, volve a facer ese papel de demonizar aos comerciantes e culpalos dos males da sociedade, os comerciantes da Praza de Abastos. A min gustaríame saber si isto vai ser a tónica xeneral e a partir de agora vostedes van a facerse os longuis e cada vez que o alcalde agreda a calquera sector da sociedade, pois vostedes non van a decir absolutamente nada, nin lle van a chamar a atención, nin van a defender os intereses de Ourense. E entonces a pregunta é, para que están aquí? Para que se sumaron a este goberno municipal si non teñen ningún crédito, nin opinión, nin poden defender os intereses de Ourense? Como hai varias intervencións, pódennoslo explicar en calquera das seguintes. Ben, centrándonos na moción relacionada co Plan Estatal de Vivenda, simplemente poñer enriba da mesa unha problemática que existe ahora mesmo en todo o territorio español e, por suposto, tamén na Comunidade Autónoma Galega e en Ourense, que ten que ver coa problemática que teñen a xente moza para acceder ao mercado da vivenda, non? Si xa había unha problemática anterior ao COVID, evidentemente, o que pasa ahora, despois do COVID, ven a arroxarnos datos que din que cada vez os mozos e as mozas de Ourense teñen máis problemas para acceder a unha vivenda, cada vez lles costa máis independizarse, non? Son varias as cuestións que impiden que os mozos e as mozas podan acceder a esa vivienda, entre elas a ausencia de traballo é unha das importantes, a precariedade que existe no mercado laboral, e despois, por suposto, as condicións que ahora mesmo traslada o sector bancario, que non teñen nada que ver coas condicións que se poñían enriba da mesa fai anos cando calquera quería acceder a unha vivenda. Todo eso fai imposible que os mozos e as mozas podan independizarse e ahora mesmo o sector do aluguer, concretamente, ten disparados os seus precios. E máis, as políticas estatais non están dando os froitos que se necesitaba, porque as axudas que se lle están dando en moitas ocasións aos mozos e ás mozas o único que fan é provocar un incremento nos precios do aluguer e, polo tanto, quen ao final recibe en todo caso ese incremento é o propietario da vivenda, pero nunca mellora as condicións de vida dos mozos e as mozas. Como as políticas de vivenda sufren unha especie de cascada entre as políticas que aplica o Estado, máis logo as consecuencias que ten nas políticas autonómicas, e eso logo deriva nas políticas a nivel local, e contando con que o Concello de Ourense non ten ningún plan especial para atallar esta problemática que, insisto, é común a calquera cidade, pero que nós, como falábamos antes da Vía da Plata, temos que mirar por o noso e, por suposto, deberíamos mirar por o Concello de Ourense, é polo que traemos aquí esta proposta hoxe. Falando antes do comezo da sesión coa concelleira de Urbanismo, doña Sonia Ogando, me trasladaba que ela vía con bos ollos a emenda. Que plantexou o Partido Socialista e, polo tanto, asumimos, xa llos traslado esa emenda e a partir de aí, pois, o ideal será que entre todos podamos traballar para mellorar o acceso á vivenda por parte da xente moza en Ourense. Moitas grazas. En este primer turno no adscritos, ¿quién quiere intervenir, por favor? Miguel Caride. Gracias, alcalde. Bueno, en primeiro lugar, dicir que entendemos que a moción está redactada de unha forma bastante correcta, é unha moción interesante, pero teño algunhas dúbidas, algunhas eivas que, claro, en un minuto bastante complicado poder expoñer, pero que sí, cando menos, quería destacar dúas. A primeira é que se pide que no seo da Conferencia Sectorial de Vivienda que se reserve un mínimo do 60% para inscribir en programas de captación de pisos desocupados a menores de 35 anos. Evidentemente, é moi dubidoso porque existe un gran problema de vivenda e de pérdida de vivenda por consecuencia de execucións hipotecarias en xente de máis de 50 anos que perdeu o seu traballo e, polo tanto, este porcentaxe, cando menos, paréceme excesivo. E o segundo, porque queda pouco tempo, é que a modificación do Real Decreto Legislativo 715 para dedicar durante os próximos 30 anos o 100% da vivienda de protección pública a alugueiro, isto é un freno, evidentemente, para a promoción de vivienda de protección oficial. Evidentemente, fai falta facer venta de vivienda tamén e, ademais, tamén ten dereito o cidadán a poder acceder en unhas condicións favorables á propiedade da vivienda, non só ao alugueiro. Por eso eu voume abster por ese motivo. Gracias. Gracias. Moi condensado todo en un minuto. Miguel Caride habló a toda rapidez. No, que hablaste con toda rapidez, muy condensado todo. Que me recordaste a un personaje que luego te diré quién es, un personaje. No, un personaje que hablaba así tal. Cuando quieras, Ruth. Hola, bo día de novo a todos e a todas. O Grupo de Cidadáns vén a presentar unha moción sobre o Plan Estatal de Vivenda. É unha moción con medidas específicas, non? E tamén centrada na mocidade. Estas medidas específicas pois van no sentido de orientar a vivenda que está baleira cara a vivenda de protección e cara a vivenda pública en réxime de alugueiro. É curioso os datos que hai que, por exemplo, entre 1981 e ano 2019, a pesar de que no noso país baixase o censo de persoas en 109.702 persoas, a vivenda construída incrementábase en 582.784 vivendas. É dicir, que en Galiza, por cada persoa menos no censo de poboación neste período construíronse 5 novas vivendas. E a pesar deste boom de vivendas a día de hoxe, a Administración galega tan só conta con 3.500 vivendas en propiedade. Cifra que contrasta coas máis de 300.000 vivendas baleiras que existen na actualidade en Galiza. Polo tanto, con estas cifras, é certo que hai unha necesidade de reequilibrar a evolución do número de fogares co número de vivendas, tamén de reordenar, como propón a moción de Cidadáns, o parque infrautilizado ou sen uso, e tamén dunha nova correlación entre vivenda pública e vivenda privada que nos sitúe nunhas cifras máis parellas ao que é o contexto europeo e para que así as administracións públicas poidan ter capacidade de garantir o acceso á vivenda, que é un dereito. É unha moción centrada na mocidade, que é verdade que é unha poboación vulnerábel no que se refire ao acceso á vivenda e con dificultades no acceso á vivenda, pero non o son menos tampouco as mulleres e as familias monoparentais e as persoas con discapacidade, que tamén atopan dificultades á hora de acceder a unha vivenda. Este grupo si aparece recollido na emenda do Partido Socialista, decir que en Ourense, segundo os estudios do IGVS, do Instituto Galego de Vivenda e Solo, entre 2014 e 2020 o precio do alugueiro aumentou entre un 15 e un 20% e isto afectou especialmente a sectores en situación de pobreza, xa que anteriormente pois viñan recorrendo xa á vivenda en alugueiro, que non tiña unha presión moi alta nos prezos, porque a xente optaba por comprar. Agora que a xente non pode acceder a comprar, opta por alugar, aumenta o precio do alugueiro e entonces o que acontece é que a opción de compra non pode afrontarse e, ademais, estas familias que xa viñan recurrindo ao alugueiro cada vez vense máis dificultades para pagar o alugueiro e o que lle supón comprometer cuestións esenciais como son, por exemplo, a alimentación e a vivenda. E, ademais, hai que sumar a esta situación que a única medida por parte da Xunta de Galiza adoptada nestes últimos 12 anos foi, por unha banda, a reducción drástica da creación da nova vivenda con algún réxime de protección e, por outra banda, hai unha continuidade cunha política centrada na inversión en rehabilitación de inmobles que, en lugar de pasaren a formar parte do parque de vivenda público, están sendo postos á venda. E así se demostra cos datos do rexistro de demandantes de vivenda do Instituto Galego de Vivenda e Solo, que acumula máis de 10.000 solicitantes de vivenda en réxime de alugueiro. Polo tanto, é necesaria vivenda de protección pública en réxime de alugueiro. Despois, decir que presentamos unha emenda porque no punto 1.2 da moción de Ciudadanos, que é unha moción na que incide na necesidade de máis recursos por parte do Estado cara ás comunidades autónomas para que desenvolvan programas para que a vivenda baleira poida ser incorporada ao mercado de alugueiro protexido, non se fai ningún tipo de distinción entre os distintos tipos de propietario. Dende o Bloque Nacionalista Galego, pensamos e supoñemos que todos estarán de acordo en que non é mesmo unha propietaria ou un propietario que ten un ou dous pisos baleiros e que por distintas razóns non pode poñer no mercado porque non pode arranxalos, que os grandes e as grandes propietarias ou o mesmo o Sareb. E as políticas que se están levando a cabo neste momento dende a Xunta de Galiza, o Partido Popular está inxectando cartos públicos aos grandes propietarios ou á Sareb. E, por exemplo, o PSOE dende o Goberno de Estado o que está facendo tamén é reducir unha bonificación na fiscalidade sin distinción tamén por tipo de propietarios, co que se están inxectando cartos ao Sareb e incluso se están deixando de ingresar cartos que se poderían destinar a aumentar o parque de vivenda protexida. Por eso, neste momento que están facendo, pois parece que están dedicando máis cartos a axudarlle a estes grandes propietarios e ao Sareb, están intentando axudarlle que en axudas ás persoas. Con respecto á moción do Partido Socialista, decir que dende o BNG, a emenda que presentan a esta moción, sí imos apoiala, porque entendemos que a oficina do PERI, do Servicio Municipal de Rehabilitación, ten grandes retos e necesita persoal para poder asumir eses grandes retos. Moitas grazas. Gracias. Un segundo, Telmo. No, lo que decía antes del tema de la exposición de Caride que hizo condensada, pues es curiosa, ahora digo, el personaje al que se parecía, decía, era del de Micro Machine. Porque claro, tiene que condensar todo tal, y es parecido al anuncio este de Micro Machine, creo que es esta. Disponemos de todo tipo de dispositivos diseñados por y para su seguridad, transmisores, micrófonos, multibandas, multicámaras, si quiere más Me recordó de Micro Machine, pero de todas formas, Caride, en ese tiempo que ha estado ahí, ese minuto, yo creo que capta más la atención que Ruth Reza. Ruth Reza me pareció, ahora como lo estaba explicando todo, lo estaba explicando y razonando, yo creo que razonaba para ella o para un tribunal. Sinceramente, ahora escuchando a Ruth Reza, parecía que estaba en una oposición, parecía que estaba exponiendo un tema en una posición para examinarse. No, yo creo que no capta lo que decía para el público desconecta, obviamente, una exposición así, pero tal cual parecía una opositora. Bueno, Telmo, cuando quieras. Gracias, alcalde. Buenos días. En este tema vamos a ser muy breves. Nosotros creemos que no por cargar una moción con submociones o con un montón de puntos, que hay más puntos que en un partido de la NBA, se declara una intención local de mejora, ¿no? Ciudadanos llevó, creo que hace poco más de un mes, más o menos, sí, algo más de un mes, al Congreso su plan de vivienda, y creo que lo llevaba más resumido que los 7 o 8 puntos que hay aquí, porque bueno, realmente son 3 puntos, pero uno de ellos tiene 5 puntos, y cada uno de ellos, solo por ler un ejemplo, es incluir dentro do programa de fomento do parque de vivienda de alugueiro do próximo plan estatal de vivienda os recursos orzamentarios necesarios. É dicir, son cada un dos puntos, eu penso que non darían pa un pleno, pero sí polo menos pa unha moción. A emenda do bloc do PSOE, o sea, a emenda do PSOE non entendemos como a aceptan, porque realmente tamén, bueno, si ven moito máis resumida, de certo ven moito máis resumida, ven 2 puntos. Unha é instar, resumindo, o Goberno de España a que se manteña ou se incremente incluso o orzamento para as comunidades autónomas e tal, para optimizar a xestión e posta a disposición de viviendas baleiras, va, está moi ben, é un punto moi ben resumido que. Penso que dá moito máis valor do que pretende Ciudadanos en cada un deses 7 ou 8 puntos. E despois hai un punto que é, por eso que non entendo, instar ao goberno municipal a poñer en valor de xeito urxente. Bueno, son medidas un pouco tal, é dicir, nós vámonos a abster, nós non vai ser por nós que quede isto sin levar adiante, pero bueno, a verdade é que penso que cada un destes puntos debería ser unha moción polo menos, porque a seriedade de cada un destes puntos é importante, non? Me chama a atención a emenda de sustitución que fai o Bloque, na que di, a parte que di, instar ao Goberno de España a elaborar un plan estatal de vivenda, teño que quitar aquí para ler tal, e dice, este plan conterá as seguintes medidas, é dicir, xa o Bloque xa vai o seu directamente, é dicir, o Bloque, nós isto non o vemos, nós pensamos que ten que ser mellor así, e ademais ese plan xa ten que conter estes puntos. E ademais tamén, pois pon un montón de puntos. Repito, nós vámonos a abster, non será por nós, pero pensamos que os grandes partidos tendes no Parlamento galego, e coido que pa eso está os vosos representantes precisamente para este tipo de cousas. Nada máis na miña primeira intervención. Muchas gracias, Telmo, de Democracia Ourensana. A continuación va a hablar en el Partido Popular. Sí, es Sonia Ogando del PP. Sonia Ogando, cuando quieras. Muy buenos días. Gracias, alcalde. En el Partido Popular y en el conjunto del Gobierno municipal de Ourense somos conscientes, muy conscientes, de que existe un grave problema de acceso de los jóvenes a la vivienda, especialmente en los menores de 35 años. Y no es la primera vez que lo debatimos en esta corporación. Estamos completamente de acuerdo con que existe un obstáculo de cara a la emancipación de los más jóvenes, tanto en nuestra ciudad como en el conjunto de Galicia. Y damos por hecho de que este diagnóstico es compartido aquí por todos los grupos políticos que estamos. Ciudadanos presenta hoy una moción que ya presentó con el mismo texto en el Congreso de los Diputados el pasado 7 de junio, entre los que se propone, entre otras medidas, revisar los incentivos fiscales del IRPF y eliminar aquellos no dirigidos a aumentar el parque de vivienda en alquiler. No lo consiguió en el Congreso y resulta difícil imaginar que instando al Gobierno de España con el mismo texto, pero desde el Pleno del Ayuntamiento de Ourense, se vaya a conseguir una diferente respuesta a nivel estatal. Ahora bien, es evidente que compartimos diagnóstico y parte de los objetivos propuestos, tanto de la presente moción como de la enmienda presentada por el Partido Socialista. No ocurre lo mismo con la enmienda presentada por el Bloque Nacionalista, que no solo no mejora el texto de Ciudadanos, sino que mantiene los mismos problemas que tiene la moción inicial. Por ello, votaremos a favor de la enmienda presentada por el Partido Socialista. Es evidente que todos los jóvenes intentan crear una familia y un hogar. En España, la media de edad para tener hijos es de 31 años y se independizan también pasada la treintena. No es por comodidad, es que no les queda otra. Y si nada cambia, esta también será la realidad de sus propios hijos. La propia exposición de motivos de la moción también adolece de una serie de problemas. El principal se encuentra especialmente en el punto 3, que deja de lado completamente el coste de la operación. No dice de dónde sale la financiación cuando la competencia de vivienda no es de carácter municipal. Se mezclan conceptos diferentes que se someten a regímenes jurídicos distintos. Viviendas desocupadas y qué sucede con el fenómeno de la ocupación. Además, en el punto 2, pide que en 30 años todas las viviendas de promoción pública sean de alquiler. Sabemos que la intención es buena. Esta serie de planteamientos loables no pueden establecerse a nivel municipal. La inversión que requiere un plan de vivienda de carácter municipal no es solo posible si no es con la ayuda del Gobierno autonómico. El texto propuesto aporta medidas generalistas a un problema muy concreto que evitan centrar el foco de acción en los jóvenes. El Partido Popular complementaría el futuro plan de vivienda 2022-2025 con lo siguiente. Instando a la AIREF a evaluar los incentivos fiscales previstos en el artículo 23 de la Ley 35/2006 para estudiar la efectividad, pero específicamente en lo que se refiere al acceso de los jóvenes a una vivienda, incluyendo los recursos presupuestarios necesarios para que las comunidades autónomas impulsen un programa de puesta a disposición de vivienda también específicamente para los jóvenes. Diseñando un programa de créditos vinculados a la rehabilitación de viviendas destinadas al alquiler, pero también específicamente para jóvenes. Y fundamentalmente, en el punto 4, aprovechar los fondos europeos del Plan de Transformación, Recuperación y Resiliencia para establecer un sistema de avales con garantía de Estado para favorecer los créditos hipotecarios para personas jóvenes en la compra de su primera vivienda. Sin embargo, estamos totalmente de acuerdo con el punto segundo de la enmienda del Partido Socialista. Es factible y necesario hacerlo desde este ayuntamiento. Poner en valor, potenciar y dotar de manera urgente de personal a la Oficina de Rehabilitación, convirtiéndola en una unidad administrativa independiente para adherirnos al Plan Rexurbe en colaboración con la Xunta de Galicia y así favorecer el acceso a la vivienda de los más jóvenes, que es el principal problema que tratamos hoy aquí de debatir. De todas formas, en mi segunda intervención pondré en gran valor el trabajo que estamos realizando en la Oficina de Rehabilitación, porque los técnicos de esta oficina no han estado de brazos cruzados. Muchas gracias. Gracias, Sonia Ogando. A continuación va a ser Natalia Benéitez, del PSOE, que decir que esta moción tiene dos enmiendas y una de ellas es del BNG y la otra es del PSOE. Bueno, bos días a todos. Primeiramente, agradecer ao Grupo Municipal de Ciudadanos e ao seu voceiro que traia esta moción a pleno e falemos novamente de vivenda e de mocidade. Non é a primeira vez que se dá neste pleno, pero eu creo que é importante porque, a pesar de que xa falamos de eso, actualmente no Concello de Ourense este tema, aparte de estar paralizado, estase a proceder a un desmantelamento da oficina responsable ou con competencias para executar os acordos que tomemos ou que teñamos que tomar no futuro. Para poñer en antecedentes, sí que é verdade que a moción que presenta Ciudadanos plantexa moi xenéricamente o tema, está moi desglosado, pero para poñervos a todos un pouco en antecedentes temos que falar do Plan Estatal de Vivenda actual, o que está vixente, o Plan Estatal de Vivenda 2018-2021. E por que temos que falar deso? Porque sí que é verdade que hai un compromiso, eu creo que moi importante, do Goberno de España, neste caso do Partido Socialista, co acceso á vivenda, xa non só en réxime de alugueiro, vivenda protexida, acceso para xóvenes, persoas con maior vulnerabilidade. Estamos a falar dun investimento que se debería producir de case 1.500 millóns de euros en toda España, é o que contempla o Plan Estatal de Vivenda, concretamente para Galiza, virían 107 millóns de euros, están dispoñibles para que a Xunta, a través do chamado Plan Rexurbe e de outros programas tamén que se están levando dende a Consellería, os derive nos concellos, porque xa sabemos que as competencias de vivenda dependen maiormente da xestión autonómica, e logo os concellos, que eu discrepo moito neso, sí que teñen que ter un papel relevante. En eso, no que queremos facer fincapé dende o Grupo Municipal Socialista hoxe. Os eixos do Plan Estatal de Vivenda que está na actualidade vixente e que tamén se está a traballar xa, por eso matizamos un pouco o que ven nos puntos de acordo da moción de Ciudadanos, está en marcha xa a redacción do novo do 2022-2025, estaba baseado, xa digo, en eixos como o fomento do alugueiro, o evitar desafiuzamentos, que tamén é un tema moi importante, as persoas de maior vulnerabilidade social están no foco das políticas de vivenda. Tamén se trata de fomentar a rehabilitación, aparte con axudas para a eficiencia e mellora enerxética dos edificios e accesibilidade. E hai unha liña expresa e extensa, ampliada recentemente, para apoio ao acceso á vivenda a xente moza e tamén a xente maior, que tamén ten problemas, aparte da xente pois con algún tipo de discapacidade, etcétera, etcétera. Nesa ampliación, eu creo que o Goberno de España reafirma ese compromiso. Eu creo que é unha inversión moi importante, pero cal é o problema? Que o grao de execución, xa non só por parte das comunidades autónomas, senón por parte dos concellos, é mínimo. É por eso que temos que cambiar un pouco o matiz. De pouco vale ampliar o investimento en vivenda se non se executa. Concello de Ourense, vivendas rehabilitadas nos 5 últimos anos, 5 no casco histórico de Ourense, 5. Cantas vivendas baleiras hai no casco histórico de Ourense? máis de 2.500. Canta xente deixou de vivir no casco histórico de Ourense nos últimos 10 anos? Pois máis de 1.000. Algo pasa, temos que saber xestionalo a nivel municipal. E por iso, nos en xaneiro deste ano, trouxemos aquí, e contamos co respaldo de todos, para apostar por un plan específico para o acceso á vivenda da xente moza nesta cidade e tamén para un plan estratéxico de reactivación do casco histórico, porque falar de vivenda en Ourense hai que falar do casco histórico, tamén hai que falar do resto de barrios da cidade, pero temos un potencial incrible aí e agora mesmo, como decían os compañeiros, cos fondos Next Generation, que non estamos facendo nada para conseguilos, co plan Rexurbe, con moitas outras cousas que eu non sei que risa lle dá, pero a Coruña e Ferrol vanse levar preto de 20 millóns de euros para a rehabilitación e vostede leva dinamitando o casco histórico de Ourense dende que empezou o mandato. Entonces, a mí non me dá risa, a min daríame vergoña. E finalmente, xa entrarei na segunda parte da moción, entrarei no que é a nosa emenda, por que se presenta, como se presenta e con que talante. Sí que no punto número 1 que decía tamén Sonia Ogando, a min paréceme unha proposta moi arriscada, paréceme que sería ideal moitas das medidas que se contemplan aí, desa batería de medidas, pero non é realista. Nós creemos que sí que hai que impulsalo, pero hai que adaptarse ás circunstancias e non creemos que se poidera materializar, aínda que si tiveramos que votar a moción, votaríamos a favor delas. O punto número 2, a reforma da lei do solo é innecesaria porque o que matiza aí, que son as competencias propias nesta materia, xa recolle a Lei de Bases de Réximen Local, a 7/2015. O Concello de Ourense é o que ten competencias á hora de configurar, digamos, que a xestión da vivenda pública, a protección e rehabilitación do patrimonio, así o dice a Lei de Bases de Réxime Local no artículo 25.2, entonces non sería necesario reformar esa lei. E despois, no punto 3, creo que despois do que aprobamos en pleno, tendo aí un plan especial das Burgas pendente e tendo un plan xeral de urbanismo, eu creo que o primeiro é o primeiro, é imposible sen xente e sin outra aposta deste Concello por a rehabilitación e pola vivenda, pensar nun plan estratéxico neste sentido. Gracias, Natalia Benéitez. Dos matices. Ha dicho por un lado Natalia del PSOE que nosotros no estamos haciendo nada para los fondos de Next Generation. No estamos haciendo nada nosotros ni la mayoría de los concellos porque se cree que a los concellos no va a llegar nada. En principio lo iba a llevar todo al Estado. Al final se le va a dar a las autonomías y sabe Dios qué migajas quedarán para los ayuntamientos. En cualquier caso, nosotros hemos hecho nuestros deberes y hemos contratado, como están haciendo los ayuntamientos, a unos expertos, a una consultora, para que obviamente nos hagamos las solicitudes pertinentes y enfoquen el tema. Es decir, hemos contratado a unos expertos como están haciendo todos los ayuntamientos. Dudo que en este mandato pueda llegar algo, ojalá así sea, pero no es verdad que no estamos haciendo nada porque hemos hecho lo que están haciendo todos, contratar obviamente a los expertos para ver si en esa lluvia de millones que viene de Europa, millones que habrá que pagar por otro lado tarde o temprano, claro, pues a ver qué se hace con ellos. Esperemos que no sea como el plan E, que fue gastar muchas veces en cemento, que al final se enterró el dinero. Y se hicieron obras que no eran necesarias, se hicieron a toda prisa, muchas de ellas, no todas. Y luego también dijo que sí que es verdad que mientras que otras poblaciones, otros municipios, con el tema estaban haciendo reconstrucciones de viviendas y en el tema de zonas de cascos antiguos, en Orense nada de nada. Y es verdad, nosotros hemos pedido una reunión con el conselleiro que lleva este tema en la Xunta de Galicia, con la consellería que lleva este tema en la Xunta de Galicia, y no nos han dado ninguna cita, no están haciendo ninguna inversión en Orense, no están haciendo nada. Hemos pedido citas, se han dicho que sí, pero de momento nada. Entonces nosotros no somos culpables de que la Xunta de Galicia aquí no quiera hacer nada, de momento. Bueno, pues vamos ya con el segundo turno y sería ya otra vez el quien propone Sanción Ciudadanos que nos diga ya claramente con las dos enmiendas que son de sustitución cuál es su posicionamiento y que habrá que votar próximamente. Ciudadanos, Pepe Arujo, cuando quiera. Gracias, señor alcalde. Ben, con respecto ao que decía de anunciar, bueno, xa o fixen antes, aceptamos a emenda do Partido Socialista. Para min é suficiente con que se toque este tema, que todos coincidamos no esencial, que existe un problema no que é o acceso á vivenda por parte da xente moza, e a partir de aí, doña Sonia, moita sorte. Quer dicir, si vostede chega ao final do mandato, si non a cesan antes, consigue traernos aquí unhas cuantas medidas que, gracias á súa xestión, sexan beneficiosas para a mocidade de Ourense, pois eu daría por bo esta presentación da moción e acepto calquera das críticas que poda facer, e a partir de aí, pois graciñas a todos. Lamento que don Telmo teña ese problema de comprensión na moción. A próxima vez intentaremos redactala mellor para que a poda comprender mellor. Moitas gracias. Gracias. Un matiz también, que es verdad que el otro día, nos decían, para que vean lo que a nosotros nos preocupa, el otro día todavía fuimos a una reunión de la Xunta de Galicia en este tema y fuimos el único municipio, la única ciudad grande que fue la ciudad de Orense. Estuvimos el sábado, mandamos a alguien de Democracia Ourensana a esa reunión de la Xunta de Galicia que organizaba para todos estos temas. Entonces, qué curioso que nos digan que no hacemos nada cuando fuimos los únicos de las 7 grandes ciudades de Galicia que estábamos allí. Bueno, pues nada más. Nada más, no. A continuación, los no adscritos. En este caso hablará Laureano Bermejo. ¿Y alguno más? No, solamente Laureano Bermejo. Simplemente muy rápido. Desde logo estoy de acuerdo con esta moción e creo que existe un completo desfase entre lo que es la demanda y la oferta. El problema yo creo que también radica en la precariedad económica y laboral que imposibilita no solo el alquiler y su seguridad de pago de muchos de este alquiler, y todavía mucho más la imposibilidad de una compra por los requisitos que los créditos bancarios exigen. Sería bueno tratar este tema desde un prisma desde la seguridad jurídica de los propietarios que prefieren a veces tener los pisos cerrados ante la incertidumbre de un impago o una posible recuperación de ese inmueble en caso de necesidad, otorgando unas garantías de recuperación en caso de una necesidad imperiosa. Nada más, simplemente era eso. Gracias. Muy bien, muchas gracias. A continuación será Ruth Reza del BNG. Hola, bo día de novo a todas e todas. Algo que non dixemos antes dende o BNG, Armando. O que queríamos dicir con respecto a esta moción presentada por Cidadáns é que as competencias en materia de vivenda correspóndenlle á Xunta e a verdad, a pesar de que existe un marco estatal de vivenda, a Xunta ten competencias. E a moción de Ciudadanos obvia completamente este marco competencial e incluso non fai referencia ningunha ao plan de vivenda que ten a Xunta, porque a Xunta acaba de aprobar un plan de vivenda, que é o plan de vivenda 2021 2025, e que a pesar de que se aproba nun momento de pandemia no que se ve que hai un cambio estructural, que hai que aplicar unha serie de políticas para dar un cambio, pois sigue sendo un plan continuista co anterior, e que ante o aumento dos precios de aluguer e a súa repercusión na mocidade e na xente pois, que ten máis dificultades nas rendas máis baixas para acceder á vivenda, pois a única novidade que trae ese plan da Xunta, é unha serie de axudas por importe de 8.000 euros para aqueles propietarios de inmóveis que asinen un contrato de vivenda baixo réxime de alugueiro con opción a compra para menores de 35 anos. Pero é que ademais deste pago con cartos públicos, exíxelle ao inquilino que ten que aportar un 5% do inmoble, do valor dese inmoble que pretende comprar no momento da entrada. E despois, si pasados eses 5 anos non venden, o inquilino quedaría co 5% do importe dese inmoble máis a renda do aluguer, pero que é un aluguer a precio de mercado. Entón, no caso de que eso é o que pasaría, e se se produce a venda, pois o propietario consigue aumentar o beneficio en 8.000 euros totais. Isto está ben o mellor para os poucos para os propietarios que teñen un ou dous pisos baleiros que non poden arranxar, porque eses 8.000 euros o mellor permitiríanlle arranxar o piso e para poñelo á venda ou en alugueiro, e o mellor tamén lle permitiría, pois eso, contratar unha asesoría ou unha asistencia. Este plan da Xunta 2021-2025 é un plan que aposta por reducir o número de anos nos que a vivenda está sometida á réxime de protección e aumenta o precio da vivenda protexida. Polo tanto, é un plan que vai reducir a función social da vivenda e o que vai facer é aumentar o beneficio dos promotores inmobiliarios. E, ademais, neste plan de vivenda non se establece ningún criterio que contribúa a frear a urbanización e o consumo de novo solo. O que se debería facer, que non o fai a Xunta, é priorizar a reutilización do parque construído, non só aquel de que ten carácter patrimonial, que sí que é importante, senón tamén do que se atopa baleiro e foi construído máis recentemente. Polo tanto, sí que nos faltaba nesta moción que se falase das competencias propias da Xunta. Decir que nós imos a votar a favor da moción de Ciudadanos e tamén da do Partido Socialista. Moitas grazas. Gracias, Ruth. Reza do BNG. Turno para Democracia Ourensana. Telmo non intervén neste turno. Turno entonces pro Partido Popular. Sonia Ogando. Bueno, al hilo de mi primera intervención, me gustaría destacar que los técnicos de la Oficina de Rehabilitación de Ourense, con el visto bueno de esta concejala de Urbanismo, se reunieron y solicitaron, junto con las oficinas de Vigo, Coruña, Rianxo y Marín, en representación de las más de 35 oficinas de rehabilitación que tenemos en Galicia, una reunión urgente a fin de plantear alegaciones al citado plan de vivienda estatal. La convocatoria de esta reunión la realizaron los propios técnicos aupados por esta concejalía y tuvo lugar el pasado día 13, con la nueva directora técnica de Fomento del IGVS, doña Susana Mara Souto. En esta reunión se comentaron las alegaciones realizadas por las diferentes oficinas de rehabilitación cohesionadas y el propio IGVS a los proyectos de los Reales Decretos del Plan de Rehabilitación Residencial en el marco del Plan de Recuperación y del PEF 2022-2025, publicados ambos recientemente. Además, en el transcurso de la reunión, el director general avanzó también que la Xunta de Galicia presentó alegaciones al proyecto del Real Decreto por el que se regulan los fondos europeos del Plan de Recuperación y Resiliencia reservados a las viviendas y a las actuaciones urbanas. Como ven, compañeros, esta concejalía y, en especial, la Oficina de Rehabilitación, estamos en movimiento. Pero es que, además, nos estamos centrando exclusivamente en la vivienda de alquiler dirigida a menores de 35 años, dejando a un lado la principal carencia de la propuesta del Plan Estatal de Vivienda, que es la rehabilitación. Y es que las ayudas de rehabilitación del PEF se limitan a actuaciones de accesibilidad y ponen en riesgo la desaparición de las áreas de rehabilitación integral, y que en Galicia están dando muy buenos resultados. Y en nuestra ciudad, la rehabilitación puede verse muy afectada como consecuencia de la desaparición de ayudas en las 4 áreas de rehabilitación con las que contamos en Ourense: Casco Histórico, Seixalbo, Polvorín, Camelias y Carballeira, y San Mamede, Cruceiro Quebrado y La Inmaculada. Y es que únicamente uno de los 12 programas que prevé la propuesta del PEF está dirigido a la rehabilitación. Y a este respecto es importante recordar que, gobernando en Ourense el Partido Popular, la Xunta de Galicia realizó múltiples actuaciones, como pueden ser conceder ayudas para la adquisición de viviendas en el casco histórico, realizar actuaciones de rehabilitación directa de edificaciones, realizar ofertas públicas de adquisición de inmuebles en el conjunto histórico para su rehabilitación como viviendas públicas con destino a alquiler, o el Plan Rehabita, con 14 viviendas de protección oficial como las que están situadas, por ejemplo, en la calle Villar. Y ahora, desde el punto de vista municipal, Puede actuarse, y lo repito, pero siempre en colaboración con el ente autonómico, y ello en base a la puesta en marcha del programa y de las áreas Rexurbe, figura recogida en la Ley de Rehabilitación de Galicia. En definitiva, el establecimiento de un plan Rexurbe en Ourense permitirá establecer medidas de intervención pública para recuperar no solo espacios urbanos en nuestro casco histórico, sino también viviendas. Todo ello con capacidad de generar un efecto imitación en las zonas adyacentes. Y además será un importante foco de mantenimiento de empleo y de actividad económica. Muchas gracias. Gracias, Sonia. Turno pro Partido Socialista. Natalia Benéitez, ten a palabra cando queira. Bueno, serei moi breve, que daba para o segundo punto explicar un pouco o sentido da nosa emenda. Era aglutinar todos esos puntos de acordo na primeira parte que levaba a moción de Ciudadanos, que dicirlles que eso que está xa en redacción e probablemente se aprobará pois a inicios ou a finais deste ano ou inicios do que ven xa o Plan Estatal de Vivenda 2022-2025 por parte do Goberno de España, con moitas achegas de outros grupos políticos que están na Cámara tamén. Bueno, eu creo que se debe manter o compromiso, que se debe aumentar a contía económica para o acceso á vivenda en España, pero temos que saber ser capaces de xestionala. Xa non só a Xunta de Galicia, eu, señora Ogando, creo que hai que fomentar o diálogo ca Xunta eu creo que o esforzo da Xunta, ou polo menos a conexión con este Concello, está a resultar insuficiente. Eu creo que agora que vostedes volveron ao goberno deberían apostar e aproveitar esa relación e tomar as rendas da rehabilitación urbana, da vivenda e do urbanismo en xeral. Eu creo que teñen unha oportunidade, que nos van ter un apoio sempre polo ben da cidade, sempre que se fagan as cousas ben, e creo que por parte do resto da corporación tamén, creo que hai un consenso bastante importante. Entonces, eu pídolle que tomen as rendas, que merece a pena, Ourense pode quedar na estacada e isto é unha oportunidade, son unha oportunidade os fondos Next Generation, a pesar do que diga o alcalde, en materia de rehabilitación, en materia de vivenda, en noutras cousas. O alcalde esquece que, precisamente grazas a esos fondos europeos, o Concello de Ourense, grazas ao Goberno do Estado, vai poder ter esa licitación da variante exterior do AVE, a inversión máis importante da historia, 500 millóns de euros, grazas a esos fondos europeos, e outros concellos si están facendo os deberes, o Concello da Coruña con ese proxecto de enlace ao porto exterior que só pode ser sufragado con fondos europeos porque é un investimento brutal, e tamén o Concello de Lugo, todos os concellos están facendo os deberes, a excepción de Ourense. Eu tamén lles pido que aposten por iso. Tamén lles digo, o plan E, eu creo que foi un éxito, se non o sabe o alcalde, dígollo eu, grazas ao plan E, hoxe falamos dunha rede de centros cívicos do Concello de Ourense, hoxe falamos dun novo CIM que temos, dun novo edificio de urbanismo, dun parque en Avilés de Taramancos, dun xardín botánico en Montealegre. Eso non sería posible sen esa financiación, pero tampouco sería posible se non houbera un traballo municipal, con persoal municipal, con políticos que defenderan a xestión desas subvencións, que é o que temos que facer agora. Por que pedimos que se potencie a oficina do PERI? Porque desde que chegou o actual alcalde ten competencias, o único que fixo foi desmantelala. Levamos dende inicios deste ano sen adherirnos ao plan Rexurbe da Xunta de Galiza, porque el non o quere, porque el non quere participar niso, pero nós si queremos, a maioría de nós si queremos. Levamos cun plan especial das Burgas bloqueado, que temos que aprobar antes de final de ano. Está en peligro todas as subvencións das áreas de rehabilitación integral. de Seixalbo, de a Carballeira, da Inmaculada. Eso está en perigo porque non hai funcionarios. Os que hai están abrumados de traballo, non poden facer máis do que fan. Nós, os políticos, temos que tomar decisións. Hai que crear esa unidade administrativa. Señora Ogando, señores do PP, teñen o noso apoio para iso. E eu creo que é fundamental falar disto, é fundamental. Tamén o que dixo o señor Ucha, a ver si é verdade, non vai ser por vostedes que se leve adiante o acordo, a ver si é verdade, a ver si nesto poden enmendar a plana e facer algo por esta cidade. Grazas. Muchas gracias. Señor Araújo, con las dos enmiendas, la del PSOE, no. Se acepta. ¿Y la de la otra? No. Entonces, primero tenemos que votar la del BNG. Vale. Entonces, primero vamos a votar la enmienda del BNG. ¿Votos a favor de la enmienda del BNG? BNG y PSOE votan a favor. ¿Votos en contra? PP y Democracia Ourensana, 10 y no ha escrito uno, con lo cual son tal, y abstención, con lo cual son 8 y 2, 10, y abstención, con lo cual son 10 y 11. 11 a favor, en el no. Sí, sí. ¿No? ¿Eh? 11 en contra, claro, a favor del no, dije, sí. A favor del no. Vale, pues ahora vamos a votar ya la moción original con la enmienda. ¿Votos a favor? PSOE a favor, PP a favor, Laureano Bermejo a favor y Ciudadanos a favor. ¿Votos en contra? Ninguno. ¿Y abstención? Abstención. Seis. 6. No adscritos y Democracia Ourensana, como si fueran uno. ¿Qué? Señor secretario, creo que no es así. No. Yo creo que Natalia, que no es así. Vamos a ver qué dice el señor secretario. El proponente de la moción aceptó la moción, la enmienda que presentaron ustedes. Esa ya es la moción. Entonces, lo que se ha votado ha sido la enmienda que no ha sido aceptada, que es la del Bloque Nacionalista Galego. Como no se ha aprobado la enmienda, es por lo que se ha votado luego la moción en la redacción dada por la enmienda que han presentado ustedes. Bien. Entonces, lo que yo decía era lo correcto. Muy bien. Son procedimientos muy básicos que hay que tener claros. Bueno, pues nada más. Vamos a pasar ya al siguiente al siguiente punto del orden del día, que sería el punto número 8.4 y sería moción del Grupo Municipal del PSdeG-PSOE para a reactivación e posta en valor do Centro de Iniciativas Empresariais de Ourense, con mantemento e impulso dos seus viveiros de empresa e a reactivación dos servizos de formación ocupacional, xestión de fondos europeos, emprego e promoción económica. Nesta moción do PSOE vaina expoñer a persona que sole levar esos temas, que é Juana Ageitos. Buenos días, señor alcalde. Buenos días a todos y a todas. La última palabra que ha dicho mi compañera Natalia fue el desmantelamiento, y en esta moción se trata también del desmantelamiento del Centro de Iniciativas Empresariales. El Centro de Iniciativas Empresariales del Concello de Ourense se puso en marcha a finales del año 2007, después de que su construcción fuera financiada a través de la convocatoria de los fondos Urban 2. Después de casi 15 años de funcionamiento, tanto como sede de servicio municipal de formación ocupacional, gestión de fondos comunitarios, empleo y promoción económica, como los viveros de empresa, esos viveros de empresas que cualquier emprendedor con una idea de negocio puede dirigirse al CIE y a sus técnicos que le ayudarán a elaborar el correspondiente plan de empresa, ofreciéndole, en su caso, la posibilidad de ocupar alguno de los viveros o continuar con un seguimiento periódico hasta el lanzamiento o consolidación de su proyecto. El señor alcalde remitió una providencia de alcaldía a todos los titulares de los viveros de empresa el pasado mes de junio, ordenando que abandonaran de inmediato las instalaciones antes de finales de agosto. El Grupo Municipal Socialista trae esta moción porque creemos que es un error por parte del Gobierno y más por parte del señor alcalde, cuyas delegaciones de competencias son asumidas por usted en la actualidad. Esta medida supondría la paralización, el desmantelamiento de los servicios municipales para el emprendimiento totalmente a nivel de gestión, cuyo personal no puede desenvolver sus funciones en ningún momento para la tramitación de cualquier tipo de fondos, fondos como pueden ser los fondos europeos que acaba de mencionar también mi compañera, o cualquier tipo de subvención o proyecto. Señor alcalde, ¿me permite hacerle una pregunta? Como amigo. ¿Usted sabe lo que es el proyecto TIF? El proyecto de tecnología facilitadoras esenciales. Pues, señores, este proyecto, cuyo objetivo es potenciar la investigación, el desarrollo tecnológico y la innovación, apoyando a las pequeñas empresas y pymes ubicadas este proyecto en 9 concellos del área mancomunada del Salnés, 9 concellos de la provincia de Ourense, la Cámara Municipal de Valença, la Universidad de Vigo, la Xunta de Galicia y, como no, el Concello de Ourense. Pero ¿qué pasa? El señor alcalde ha renunciado a este proyecto y ahora la Diputación de Ourense se ha hecho cargo de la parte del Concello, porque usted ha renunciado, Genial. Señor alcalde. Genial. Genial, ¿no? Hombre, se hacen cargo y pagan ellos los gastos. Señor Jácome, señor alcalde, también el Grupo Municipal Socialista nos gustaría saber si se interesa usted por los fondos europeos de recuperación, transformación y resiliencia, de lo que ha dicho anteriormente también mi compañera, porque usted ha mentido. Los alcaldes de los municipios gallegos, como los alcaldes de los municipios españoles, están dialogando con la Federación Española de Municipios y Provincias. Entonces usted ahí también ha mentido. Otra pregunta, señor alcalde. ¿Qué pretende hacer usted con el Centro de Iniciativas Empresariales? Hombre. ¿Desvestir un santo para vestir otro? Esta propuesta es la puntilla final del servicio. Se trata otro paso más del desmantelamiento caprichoso, interesado, sin visión de futuro, como lo que ocurrió en el Centro de Innovación y Conocimiento de La Molinera y en la supresión del aula CEMIT. Señor alcalde, señores del Partido Popular, señor Pumar, ustedes que siempre defendieron, no hace mucho tiempo, en este mismo espacio, el valor del Centro de Iniciativas Empresariales para la promoción en la creación de empresas Gracias. y difusión de la cultura emprendedora, ¿qué es lo que van a hacer ustedes? ¿Votar a favor? ¿En contra? ¿Se van a abstener? Bueno, como no me queda más tiempo, seguiré en mi segunda intervención. Muy bien. Muchas gracias. No adscritos. ¿Alguno, por favor, quiere salir a la palestra? No, estáis bien ahí. Muy bien. Entonces, en el segundo... No, la siguiente, por favor. Sería Luis Seara del BNG y a continuación será Pepe Araujo de Ciudadanos, ¿verdad? Vale, pues ahora va a hablar Luis Seara del BNG en esta interesante moción, porque el debate es interesante. Gracias, Juana. Ben, o sistema de distribución de competencias das distintas administracións públicas no Estado español concibe a área de políticas de emprego como un espazo claramente multicompetencial, asinando competencias claras ao Goberno do Estado, ás comunidades autónomas e indicando no artigo 4 da Lei de Emprego que as políticas de emprego no seu deseño e modelo de xestión deberán ter en conta a súa dimensión local para axustalas ás necesidades do territorio, de maneira que favorezan e apoien as iniciativas de xeración de emprego no ámbito local, recoñecendo implícitamente desta maneira a necesidade de contemplar a realidade do emprego desde unha óptica de visión global e de actuación local. E iso é, ni máis ni menos, que o obxectivo da creación do Centro de Iniciativas Empresariais. Pero o CIE é moito máis que un viveiro de empresas. No Centro de Iniciativas Empresariais sitúanse as dependencias do Servizo de Formación Ocupacional, xestión de fondos comunitarios, emprego e promoción económica. Conta cun servizo de emprego e desenvolvemento local e cun servizo de orientación e tamén con viveiros de empresas. O labor do persoal do centro consiste na procura, tramitación e xestión de fondos públicos destinados ao fomento da cultura emprendedora, do emprego e da formación das cidadáns e dos cidadáns. Para conseguir estes obxectivos, dispón de servizos personalizados de asesoramento a emprendedores e para orientación laboral das usuarias e usuarios que precisen. Este labor está realizado por un grupo de 3 técnicos de desenvolvemento local e 2 orientadoras laborais que reciben as persoas que envía a Xunta de Galiza. Este centro que hoxe queren desmantelar foi un dos proxectos estrela de Manolo Cabezas, a partir do Plan Urban 2, cunha proposta que tiña como obxectivo rehabilitar pero tamén revitalizar. Cuestión que asumiu o goberno bipartito traendo actividade económica e administrativa ao casco histórico. O Plan Urban 2 permitiu a rehabilitación de moitos espazos no casco histórico e desenvolvemento de proxectos dinamizadores como o Proxecto Ágora, no que o Concello puxo a dispor dos comerciantes do casco histórico unha partida para reformas ou novas instalacións. Sorprende que sexa un goberno de dereitas, eses que se autodenominan como os defensores da empresa e das emprendedoras, a que desfaga un viveiro de empresas e bote abaixo un proxecto que eles mesmos iniciaron. O Centro de Iniciativas Empresariais atópase regulado a través dunha ordenanza reguladora do Centro de Iniciativas Empresariais aprobada por unanimidade do Pleno da Corporación en sesión do 3 de abril de 2008. En dita ordenanza aparece recollido no seu artigo 2 a localización e natureza xurídica do mesmo. Tamén establece que o edificio participa do carácter de ben de dominio público destinado ao servizo público e igualmente nese articulado da ordenanza aparecen determinados os espazos do que disporá. Xa que logo non é posible o desmantelamento de dito edificio para adicalo a outros usos por decreto, tal e como pretende o alcalde, xa que queda perfectamente acreditado na ordenanza o seu uso exclusivo. Vostede pretende impor o seu criterio pasándose os procedementos polo arco do triunfo. Por mero capricho, sí, pois non hai nada que xustifique prescindir dun espazo como o CIE, lugar onde xurdiron múltiples proxectos ao longo dos últimos anos e que serve como espazo de impulso para todos e todas aquelas emprendedoras que buscan facerse un oco no complexo e difícil mundo empresarial. O desmantelamento do CIE non se xustifica en ningún caso, máxime nun momento de crise derivada da pandemia na que as administracións, e singularmente a local, deben ter un papel proactivo na recuperación e apoio a todas aquelas iniciativas que xeren emprego e actividade económica no Concello. A continuación, por favor, será el señor Pepe Araújo, de Ciudadanos. Como se vai a xustificar? O que habería que promocionalo, non? O que teño visto desde nos últimos anos, foron cambiando os gobernos e todos tiveron a intención de mellorar esta política ou intentar axudar aos emprendedores e contribuir de algún xeito a que as políticas económicas na cidade melloraran, con maior ou menor acerto, pero todos tiveron a capacidade de poñer o seu grao de area, pero chegou Mudanzas Jácome. Chegou Mudanzas Jácome e empezou a remexer nos edificios. Este home, a verdade é que ten un interés especial en recolocar. Supoño que terá unha vocación no sentido das reformas ou dos traslados de muebles, porque teno intentado con varios espacios. Simplemente por traer aquí algúns deles, a Molinera desmantelouna, non? Non lle dio unha alternativa ás actividades que se facían na Molinera. Falounos do Museo Municipal, que iba a dedicalo á sede administrativa. Despois dixéronlle que non pode ser, que non podes tocar aí. Entón dixo, bueno, pois a Sala Valente. E foi á Sala Valente e tamén lle dixeron, no toques, que non podes tocar, que eso está firmado para espacio expositivo. Tivo no que o, bueno, que hoxe tamén se vai a tocar este tema aquí por unha moción do BNG. Hai un follón aí con cesións para o tema da escola para a escola da Deputación, non? De varios cambios de edificios e demais, quer dicir que a xestión municipal do alcalde de Ourense debe estar todo o día xogando como a Monopoly no despacho, cambiando cousas de sitio. E digo eu, doña Juana, que non lle estrañe, porque é certo que vostede fai un plantexamento no sentido da necesidade deste espacio, de como naceu e o necesario que sería para a cidade melloralo. Eu estiven lendo declaracións estes días do antigo portavoz do perdón, do Partido Socialista, do señor Barquero, que incluso falaba de mellorar, de conectar coa universidade, de facer destes espacios de emprendemento un camiño hacia a mellora da vida laboral dos que alí nacen. Incluso crear un espacio intermedio antes de chegar a parques empresariales con outro tipo de espacio. Pero é que no Concello de Ourense non existe ningún tipo de política económica para axudar aos emprendedores, nin os que non son emprendedores. Miren que vimos de falar hoxe do mercado de abastos e o alcalde acaba de arremeter contra os comerciantes, non? Pero é que anteriormente tocamos o da Vía da Plata e o alcalde non ten ningún interés en promocionar o camiño. Hoxe, o que sí lle vin ao alcalde hoxe é especial interés en mandarlle zascas á Xunta de Galicia. E aí é cando me pregunto eu que papel xoga aquí o Partido Popular, que están caladiños e non se atreven a contestarlle absolutamente nada do que o alcalde vai trasladando. E xa houbo varios zascas hoxe. Eu, a verdade é que non tuven a precaución de ilos apuntando, pero en todo caso, críticas á capacidade inversora da Xunta de Galicia coa cidade de Ourense. Doña Juana, isto a min recórdame a unha película que vin sobre un campo de concentración e unha muller, debía ser arquitecto, unha profesional xudea que estaba alí, desgraciadamente, como todos os demais, e de repente quixo aportar algo á construción dun edificio no campo de concentración e veu un oficial nazi, escoitouna, despois meteulle un tiro e a continuación continuou todo no campo de concentración. Non pasou absolutamente nada. E nós hoxe aquí estamos pegando ca cabeza contra alguén que quere exterminalo absolutamente todo. E se tuvera un modelo alternativo, pois ao mellor tiñamos que calarnos, pero é que non existe ningún modelo alternativo, é eliminar por eliminar. Así que apoiar a súa moción e denunciar esta situación. Gracias. Gracias. Bueno, pues fíjense lo que ha hecho el señor Pepe Araújo. Ha utilizado una analogía de un campo de concentración para que comparen entre lo que se hacía allí y lo que hace el alcalde de Ourense exterminando. Y utiliza un ejemplo explícito de un campo de concentración. Estos son los que luego van de políticamente correctos. Señor Pepe Araújo de Ciudadanos. Es de lo más flipante que he oído en un salón de plenos. Bueno, cuando quieras, Pumar. Pumar del Partido Popular. Casi rima. Bueno, buenos días a todas y a todos. Ah, sí, sin casi. En primer lugar, agradecer al Partido Socialista, a Juana Jeitos, trae esta moción porque realmente viene a engrandecer un proyecto diseñado en su momento, año 2007, con fondos europeos y apostando por Ourense, un alcalde del Partido Popular, en su momento Manolo Cabezas, y una apuesta decidida por el urban, por el casco histórico de la ciudad de Ourense, gracias a Mariano Rajoy también en su momento. Fue una apuesta decidida de dinamizar el casco histórico de Ourense, donde un edificio que había que rehabilitar, un edificio que se le llamó Centro de Iniciativas Empresariales, donde de alguna manera iba a ser como el pulmón de reactivación de la zona histórica de Ourense. Pero yo no me quiero quedar aquí, porque escuché a vosotros, a todos los compañeros, de el edificio, la construcción, no es lo importante. Lo importante es el capital humano que hay dentro de ese edificio. El capital humano que está formado, como bien dijo Luis Seara, por técnicos de empleo, por orientadores laborales, Personas que están ahí, que llevan desde el año 2007 en una dependencia municipal y que están apoyando a todas las iniciativas empresariales que vienen, que no tienen a dónde ir y vienen a asesorarse. A mayores de eso, es un dato muy importante que yo tuve el honor de llevar la Concejalía de Promoción Económica durante 4 años, siendo alcalde Jesús Vázquez. Tienen que saber que el presupuesto de promoción económica en el Ayuntamiento de Ourense son 100.000 euros. 100.000 euros es el presupuesto de la Concejalía de Promoción Económica. Entonces, la clave de la Concejalía de Promoción Económica es buscar recursos, es buscar financiación, es presentar proyectos. Y a veces eso es lo que tenemos que hacer los que estamos en cargos públicos, y es lo que hicimos en el pasado mandato el Partido Popular, porque a veces nos olvidamos de las cosas muy rápido. Miren ustedes, con 100.000 euros, gracias a este capital humano que hay en este centro de iniciativas empresariales, fueron los encargados de buscar la financiación en su momento para lo que es el proyecto de la Molinera. También llevaron el expediente en su momento de la financiación de la Plaza de Abastos, que lo sabe perfectamente Juana Geitos. También, a mayores, en estos últimos 4 años se hicieron 4 lanzaderas de empleo. Es clave la cooperación. A veces, alcalde, tenemos que pensar que no solo es el espacio físico, sino los proyectos que podemos generar al Ayuntamiento de Ourense. 100.000 euros de presupuesto, 4 lanzaderas de empleo financiadas íntegramente por la Fundación Telefónica, con un coste cada una de 60.000 euros, es decir, 240.000 euros gestionados directamente por el Centro de Iniciativas Empresariales. Un proyecto europeo financiado el 92% por Fondo Social Europeo, que es el proyecto Ourense Activa, para aquella gente joven menor de 30 años que no tenían formación, que querían buscar el primer empleo. El Centro de Iniciativas Empresariales consiguió una financiación de un 1,2 millones de euros. ¿O se olvidan ustedes, señor alcalde, que se lo digo a usted, usted se acuerda perfectamente los coworking que hubo gracias a la Escuela de Organización Industrial y gracias a la Diputación de Ourense, que se consiguieron 800.000 euros para que 60 proyectos de personas emprendedoras de la ciudad de Ourense pudieran iniciar su proyecto y su actividad? 800.000 euros, 0 euros le costó al Ayuntamiento de Ourense, 0 euros le costó a la Concejalía de Promoción Económica. ¿Qué quiero decir con esto? Que nosotros, desde el Partido Popular, y lo hablo claramente, estamos a favor totalmente de que el Centro de Iniciativas Empresariales no es que continúe, es que hay que potenciarlo. Es que hay que potenciarlo. Cuando una ciudad como Ourense tenemos este edificio, este capital humano, aunque las políticas de empleo no sean competencia municipal, hay que aprovecharlo. Y los resultados estuvieron ahí, y esto puede ser la semilla de poder buscar mucha más financiación para la ciudad de Ourense. Y este es el momento. Este es el momento de buscar financiación para la ciudad de Ourense. Gracias. Gracias. Bueno, yo creo que esta moción es un totum revolutum porque mezcla lo de los viveros, que es lo que nosotros hemos dicho que se anulen, con después la oficina de búsqueda de subvenciones y apoyo empresarial y todo eso. Realmente aprovechando que el Pisuerga pasa por Valladolid, mezclan ustedes todo, no tiene nada que ver lo de los viveros con la oficina. Me llama la atención la encendida defensa que ha hecho el señor Pumar de ese tema y lo vital que es, sobre todo teniendo en cuenta el señor Pumar es una persona que ahora mismo tiene su dedicación exclusiva en la Diputación, trabaja en la Diputación y está precisamente en temas económicos y temas de temas europeos, corríjame si me equivoco, de buscando subvenciones y temas de este tema. Y lo normal es que al llegar al Ayuntamiento de Orense asumiera algo que él considera tan vital como acabo de exponer aquí, que es precisamente esas competencias en lo que acaba de decir, en ese CIE. Lo normal es que una persona del señor Pumar, si tan importante es lo que acaba de decir, teniendo en cuenta que él es experto, que él además es creo que es su puesto en el Ayuntamiento de Coles, que ahora tiene excedencia, es de promoción, creo que económica. Si en la Diputación trabaja de eso, si cobra su sueldo de eso, lo normal es que al llegar al Ayuntamiento de Orense, pues asumiera esas competencias y lo hiciera. Pero no lo hizo el Partido Popular, en las conversaciones que hablamos, pues no tenía especial interés en el CIE y Señor Pumar, pues tenía especial interés en medio ambiente. Entonces, no acabo de entender si tan importante es, cómo no lo asume. Es algo que no lo entiendo. A lo mejor es que igual no es tan importante. Yo creo que el motivo por que yo estoy aquí de alcalde es porque nosotros en Democracia Ourensana pues tenemos unos principios que queremos llevar a cabo. Y uno de los motivos por que yo estoy aquí de alcalde es que me gustaría cambiar las cosas. Y el equipo que me apoya, pues lo mismo. Y una de las cosas que yo quiero cambiar es suprimir aquello que creemos que está mal. Entonces ustedes me están hablando de que hay unos viveros, como dijeron ustedes textualmente y citaron aquí, hay unos viveros de empresas donde se pueden alojar viveros que comienzan las empresas y lo que hacen es ahorrarse en torno a 150 euros. Hoy en día, alquilar un local, que están locales vacíos por todo Orense, debe haber 1.000, 2.000 locales, pues un local barato, pues a lo mejor por 100 y pico euros, 200 euros se encuentra un local. Y ustedes lo que hacen es que el Ayuntamiento de Orense mantenga activo la disposición de 3 locales gratuitos. Y acaban de decir antes, creo que fue Juana Jeitos, cualquier empresa que quiera puede venir a instalarse en el vivero. Y ahora yo voy a decir aquí un taco. ¿Cómo cojones va a venir cualquier empresa si solo hay 3 sitios? Esos 3 sitios se hacen para quedar bien y para decir, señores, tenemos esto para ayudar a los empresarios, pero que no se le ocurren aquí venir más de 3, que no tenemos sitio. Lo que no se puede hacer es tener un edificio donde tenemos 3 viveros, que realmente es un cachondeo, porque el 95% del tiempo no estaban allí. No ve que iba yo hasta allí a petar la puerta y allí no había nadie. ¿Para qué tienen el vivero? Para almacén. Tienen el vivero para almacén, allí no había nadie. Lo que no se puede hacer es que el Ayuntamiento de Orense, que no tiene espacio suficiente, tenga 3 locales, 3 habitaciones, para 3 supuestos empresarios, para ayudarles, darle gratis el local, que siempre están cerrados, tenga allí esos 3 habitáculos y luego el personal que hace falta, que entró para trabajar en tesorería, no tengan locales y estén colocados en los pasillos, cerca de las escaleras, que no tienen oficina. Ah, se ha incorporado nueva gente para ayudar en el departamento, por ejemplo, de tesorería y en el departamento de gestión económica, hace unos meses, y se tuvieron que colocar en los pasillos. Hombre, por favor, yo como alcalde tendré que decir a los viveros, hagan el favor, alquílense un local en las empresas privadas y tendré que utilizar las dependencias del ayuntamiento primero para lo primordial, que es para los empleados municipales. Y si luego sobra mucho espacio, ya miraremos de si damos viveros. Pero, sinceramente, en el parque tecnológico los que había están en regresión. ¿Por qué? Porque no fructifican. Una empresa realmente que quiera lanzarse, ¿ustedes creen que el filtro, lo que separa el ir hacia adelante o ir hacia atrás, es un alquiler de 150 euros? Si una empresa depende de un alquiler de 150 euros, apaga y vámonos. Por Dios, apaga y vámonos. Si el ayuntamiento tiene que dejarle algunas de sus dependencias, de sus despachos, para que allí se instalen provisionalmente algunas empresas, mire, ustedes no tienen ni idea de lo que es el mundo de la empresa, de verdad, no tienen ni idea de lo que es el mundo de la empresa. Yo vengo de un tema empresarial modesto, pero hombre, por lo menos el vivir en la empresa privada es vivir siempre de lo que funciona y lo que no. Si algo no funciona, pierdes dinero. Si algo funciona, ganas dinero. Entonces no se puede vivir de los sueños, ¿no? Y yo creo que ustedes es aquí lo que hacen, temas sin justificar. La Molinera era una atrapallada que se dedicaba a dar cursillos. Tendremos que hablar con academias si a lo mejor es interesante seguir dando sus cursillos a ciertos niños, ¿vale? La UPO, el otro día leí lo que era la UPO. Es un servicio ciudadano donde se dan cursos de calceta, de baile de sillas, de ganchillo, de manejo de teléfonos móviles, y el señor Luis Seara me decía que es importante para la reinserción en el mercado laboral, pero estás de coña. Y realmente esto de aquí es la misma historia. O sea, vendemos un tema, como me ha dicho antes ahí Juana Jeitos, oiga, que esto de aquí es un tema del Instituto de Investigación y Desarrollo al que echan mano 9 ayuntamientos de no sé cuántos ayuntamientos, dijo, de Galicia, y que es fundamental. Y luego, cuando nosotros decimos vamos a tener a 20 científicos en el Centro de Inteligencia Artificial para, entre otras cosas, hacer un marketplace y ayudar a los empresarios de Orense, que ahí realmente ya no es una cosa de 1 o 2, son 20 ingenieros, dicen que eso no vale para nada y que hay que cerrar el Centro de Inteligencia Artificial. Hombre, te estás contradiciendo. Los 20 científicos es precisamente para agilizar la administración local y para ayudar a los empresarios. ¿Vale? Porque obviamente el marketplace queremos que sea algo para todo Orense, pero no vamos a hacer la atrapallada que hicieron el Ayuntamiento de Vigo, que proponen un marketplace creo que con 100.000 euros. Pero ¿tú te crees que se puede intentar hoy asomar la cabeza en internet con 100.000 euros? Otro que también está de coñas, lo hace para quedar bien. Tenemos un marketplace. Todos los marketplaces que funcionan en todos los ayuntamientos de España que se hacen para ayudar a los comercios locales, todos fracasan. ¿Por qué? Hombre, porque aquí estamos jugando en la primera liga. O lo haces muy bien para intentar aspirar al 0,2% del mercado, no a más, O no te comes nada, el 0,2% del mercado es muchísimo, por poner una cifra. O tienes que hacerlo muy, muy bien para aspirar a comerte un poquito, un poquito. Lo que no se puede hacer es engañar a la población. Esto de aquí realmente que ustedes defienden es un tonto rulito. Nosotros estamos a favor de intentar tener la oficina que capte subvenciones europeas, que moitas non captan, a verdad, por desgracia. Y después también estamos a favor de tener cierto asesoramiento, pero tampoco creo que el ayuntamiento la clave sea el asesoramiento empresarial, porque sinceramente, ¿ustedes creen que las empresas de Orense dependen de ir al ayuntamiento a hablar con un empleado municipal y que les digan cómo hacer un plan de empresa? ¿Pero qué dice? ¿Usted cree que un empresario serio, yo si monto una empresa, cree que voy al ayuntamiento para que un funcionario me asesore? Oiga, pero ¿esto qué es, una broma? Que, a ver si es al revés, a ver si los empresarios le tienen que enseñar a los técnicos del concello cómo montar una empresa. A ver si es al revés. O sea, yo tengo que ir a los funcionarios y digan, ayúdenme y digan cómo montar una empresa. Pero si nunca montaron una, ¿qué van a asesorar los que están allí? ¿Qué van a asesorar? Habrá que poner a esas personas a trabajar en realmente en las demandas del concello. Conseguir subvenciones es interesante, ¿vale? Y es por lo que tienen que luchar. Y dejarse de jugar a fomentar empleo. Primero ya porque el ayuntamiento está prohibido que tenga competencias para eso, es una competencia en ese sentido impropia, no es que esté prohibido. Está prohibido desplegar ciertas actividades, como ya aquí hubo en algún caso, y el interventor creo que informó en contra. Creo que había sido una vez que se habían dispuesto 3 millones de euros para algo en concreto. Y después, es un tema de que realmente la gran competencia es del Estado y la Xunta. Pero como el Concello quiere quedar bien, quiere asomar la cabeza diciendo «Ey, nosotros también ayudamos a promocionar empleo, déjate de rollos y vamos a hacer lo que tenemos que hacer, ¿eh?» Y lo que sí que nosotros realmente lo que queremos es el cerrar el ejercicio en febrero del 28 de febrero, que es cuando la ley lo indica, y no cerrarlo en abril, como se están cerrando todos los años. Tendremos que poner a personal en tesorería. Y el personal en tesorería no puede estar por los pasillos, como si fuera un hospital cuando hay un golpe de gripe y están los pacientes por los pasillos, ¿vale? Para que después estén unos viveros cerrados de 3 empresas que no vienen nunca por allí. Dejémonos de cachondeo. Vamos ya con el segundo turno y va a ser otra vez Juana Geitos del PSOE que atienda en esta segunda intervención. Gracias, señor alcalde. Después de todo lo que ha dicho el señor alcalde, compañeros de esta corporación, ¿ustedes pueden estar satisfechos con las palabras que ha dicho el señor alcalde? Esto es inaudito. Es de verdad, Oye, señor alcalde. Perdona, Juana, que se preocupen ellos de eso. Dices tú inaudito, que se preocupen eles. Pósito dicir o que é inaudito. Estar en esta corporación y dejar que este señor gobierne una ciudad de 102, 104.000 habitantes. 106. 106.000 habitantes, de verdad. Es vergonzoso. Vergonzoso para las empresas, vergonzoso para aquel empresario. Usted habla de empresa, usted habla que es un empresario. Un empresario es mucho más que estar pagando una oficina de 150 euros o no pagar una oficina de 150 euros. Un empresario es llevar proyectos grandes, sinergias, tecnologías, empleo, medio ambiente. Esos son empresas, esos eran empresas en las cuales estaban en los viveros. No el coste, señor Jácome, no, señor alcalde. El coste no importa, ¿no? Usted habló de su gran centro de inteligencia artificial. Creo que es más centro que inteligencia artificial, porque me gustaría saber, nos gustaría saber a todos los ciudadanos qué han hecho en estos años, qué han hecho. Lo único, gastarse 2 millones de euros. Señor Pumar, 2 millones de euros. Y para el centro que estamos apoyando ahora, el CIM, como usted dijo, 100.000 euros. 2 millones de euros ¿para qué? Para hacer videoconferencia los viernes y la campaña de regalos de libros a los niños y niñas de esta ciudad, señor alcalde. ¿Eso es un centro de inteligencia artificial? Un centro de inteligencia artificial es, como dice usted, hacer una nueva página web para Concello, Un control horario para los funcionarios y ese marketplace que ha comentado usted para el comercio local. Eso es un centro de inteligencia artificial. Esto es una pantomima, señor alcalde. Póngase a trabajar. Deje de atacar a los pilares económicos, que es lo más importante en esta ciudad. Compañeros, solo le pido vuestro apoyo y que dejemos, esto sí que quería comentarlo después de oír al señor alcalde y lo puse aquí, dejemos de mirarnos nuestros egos, abandonar el afán de protagonismo y el signo de cada político que tenemos cada uno y empezar ya de una vez por todas a poner los puntos sobre las is. Por favor, un segundo, por favor, Juana, un segundo. Solo es por... ¿De dónde sacas que son 2 millones de euros el Centro de Inteligencia Artificial? Bueno, es lo que usted está diciendo. Yo no dije 2 millones de euros. 2 millones de euros en costes de personal. Pero dime, en mobiliario. ¿Pero dónde todo el mobiliario que había en lo que era antiguamente la Molinera se ha sacado. Todos los muebles que estaban en la Molinera, que eran muebles en su momento. Pero yo no entiendo, ¿dónde dices que hemos gastado 2 millones de euros? No sé en dónde. Sí, señor Jácome. ¿Cómo? En los costes de personal. ¿Cuánta gente hay allí? Ahora mismo hay un director general que lleva un año y tiene un sueldo bruto de 55.000 euros al año con seguridad social. O sea, no, 60.000. Con lo cual, yo entiendo que la Molinera no es un gasto de 2 millones de euros, sino de 60.000 euros. O estamos hablando de ¿Cuánto es? 60, no, de unas 30 veces menos. Señor alcalde. Segundo, si alguna vez se movió un mobiliario, iría por otras dependencias municipales, porque está prohibido deshacerse de él o regalarlo, con lo cual el mobiliario tiene que estar en otras dependencias municipales si se sacó de allí. Entonces tenemos una persona y luego hay personal eventual, déjeme que le explique, por favor, personal eventual, que está, ese gasto se computa obviamente para el personal eventual, pero si se lo computamos al centro de inteligencia artificial, que estoy de acuerdo, compútenselo, serían un sueldo también de 35.000 euros cada uno, por tres son 105.000. 105.000 más los 60 tantos son 165.000 euros, con lo cual tenemos 165.000 euros de gasto, hasta 2 millones de euros. Hombre, las 20 plazas cuando se creen, ¿cómo? Efectivamente, cuando se creen 20 plazas será mucho más. Y entonces cuando ustedes dirán qué han hecho. Pero ustedes me han dicho, ha gastado 2 millones de euros y ¿qué ha hecho? ¿Cómo? No hemos gastado 2 millones de euros. ¿Cómo me pregunta qué hemos hecho si ya no han entrado los científicos? Cuando entren me tendrán que decir, oiga, ¿qué han hecho? Me está preguntando qué han hecho, ya no han entrado los científicos. Me está diciendo que cómo gasté 2 millones de euros, ya no se gastó nada. Oiga, no, señora Geitos, por favor. Jacob, no imagino que lleva usted las cuentas del PSOE mejor. Usted desmanteló toda la Molinera por caprichos del director general. Cierto, y no, decisión mía, sí, que... Pero no gastamos 2 millones de euros. No es normal, porque el centro de inteligencia Pero no gastamos 2 millones de euros. Bueno, es igual. ¿Cómo que es igual? Es igual 100 y pico mil euros que 2 millones de euros. Señor Jácome, sabemos cómo es usted. Y los ciudadanos de Ourense saben no, bueno, cómo es es igual, veña, é igual. Que máis dá, 100.000 euros que 2 millóns. É igual. Oiches, as empresas que asesoren non creo que lle fagas así a declaración da renta, eh? Oiches, que máis dá que pagues 3.000? Que lle digas tú a unha persona que está asesorando? Bueno, home, que máis dá que teñas que pagar no IRPF 3.000 euros que 200.000? Veña, home, que máis dá? Válgame Dios. Bueno, flipante. No adscritos, por favor, no quiere salir nadie. Pues hay que salir más. Bueno, a ver, al siguiente, por favor, Luis Seara del BNG. Cuando quieras, Luis. Ai, as pastillas, as pastillas. Ben, dixo antes das poucas cousas de certo interese que dixo o alcalde, que por que non asumiu a competencia o Partido Popular. Non é unha mala pregunta, non? Porque me dá a sensación de que as competencias deberon a repartir a repañota ou que cada un collera a que mellor lle convén, non? Porque é certo, é certo. O sea, acábase creando unha macro área, urbanismo, infraestructuras, cultura, comercio, bueno, que abrangue a práctica totalidade das competencias do Concello que asume el, non? Non sei se eso terá que ver tamén cunha estrategia do Partido Popular, non? Eso, en todo caso, deberíano de explicar vostedes, non? Bueno, el dixo, eu son alcalde, bueno, vostede é alcalde porque quixo o Partido Popular, porque quere o Partido Popular, eh? No, quero dicir que medallas a xustiñas, non? Sí, y Lores en Pontevedra porque quiere el PSOE. Efectivamente, vostede é alcalde porque quere o Partido Popular. Fixo o señor Pumar un panexírico, non? Que é lexítimo, pero bueno, o resto dos grupos políticos desta corporación no pasado tamén fixeron cousas. Eu antes referíame ao proxecto Ágora, que foi un proxecto de recuperación e revitalización do casco histórico. Outra cousa é que analicemos cal foi o resultado do proxecto, non? Eu creo que hai que ser tamén autocríticos e ver as cousas, ademais, con ese necesario espírito autocrítico, non? Cal é o problema para vostede, señor alcalde, con respecto aos viveiros de empresas, que, por certo, non son tres, que son nove, e veñen recollidos, ademais, na orde que antes, perdón. Sí. Había dos ocupados, eh? Había dous ocupados. Que mal funcionan entonces, que só había dos ocupados. No, sí, pero hai nove na súa totalidade. Solamente hubo demanda para dos. Como así aparece recollido na ordenanza pola que se creou no seu día o Centro de Iniciativas Empresariais. E eu díxenllo antes, lanceino así ao aire, en todo caso sería unha cuestión que conviría clarexar. Vostede tomou decisións para ocupar o espacio do Centro de Iniciativas Empresariais. Ese espacio, tamén o dixen antes e tamén aparece recollido na propia ordenanza, ten un uso exclusivo e esa ordenanza foi aprobada polo pleno desta corporación. En consecuencia, eu me imagino que ademais é absolutamente lexítimo que vostede queira darlle un cambio a eso, non? Eso non se discute, o que se discute é a pertinencia de acabar cun espazo que ten sido un espazo de desenvolvemento económico e de axuda ao emprendemento. Pero se vostede o que quere facer aí é outra cousa, o mellor o que ten que facer é trasladarlle ao pleno e que o pleno tome a decisión que corresponda, non por decreto como pretende. E iso, insisto, que aparece recollido nesa ordenanza aprobada polo pleno. En todo caso, e o máis importante, si vostede quere rematar co Centro de Iniciativas Empresariais, que, insisto, é algo lexítimo, díganos cales son as súas medidas para dinamizar o casco histórico e para levar alí, a ese espazo, actividade administrativa e económica. Díganos cal é o seu proxecto para a recuperación e revitalización do casco histórico, xa ten. O outro día, vendo o informe que se presentou, aí hubo unha cousa que me chamou moitísimo a atención. Si me dá 10 segundos, porque me parece moi interesante. Quedeime de todos os moitos datos que se presentaron con un. Durante o período 2020-2030, crearanse no Concello de Ourense arredor de 2.700 novas ocupacións e serán substituídos arredor de 25.000 ocupados. Os sectores e o valor engadido que sexan capaces de achegar estes empregos serán decisivos para o crecemento económico do Concello de Ourense. Por iso, o Concello, como administración máis próxima ao cidadán, ten que estar preparado para este repto. E nós pensamos modestamente que o CIE pode e debe, sen dúbida, contribuir a este objetivo. Gracias. Dos temas importantes. Me hace gracia porque a mí se me acusa muchas veces de insultar y de faltar al respeto a las personas, a los compañeros políticos. Antes el señor Araújo dijo lo del tema del campo de exterminio, para comparar una actuación mía, y el señor Seara, en su primera, para responder después de las palabras que dije yo, lo primero que dijo es, cuando subió arriba, es ay, las pastillas. Esta es la gente que después se ofende si le dices cualquier cosita. Esta es la gente que después se ofende, es para alucinar con estos del BNG y tal. Respecto a lo que me decía, vuelve a tergiversar totalmente y cambiar las cosas. Dice que, a ver, esto, tienen que centrarse. Ustedes aquí, nosotros estamos a favor de cerrar esos viveros que son un cachondeo. Dos viveros de empresas que apenas iban por allí. Y otra cosa es el centro de iniciativas empresariales, que es temas distintos. Entonces ustedes dicen que nosotros queremos acabar con el centro de iniciativas empresariales, igual que con la Universidad Popular. Oiga, usted quiere acabar con la UPO. No, nosotros queremos cambiarle el nombre y cambiar el trabajo que se hace con ciertas academias. Con esos cursillos los seguiremos manteniendo. Pero ustedes manipulan, o sea, nosotros no hemos dicho de que estemos aquí a favor de acabar con el centro de iniciativas empresariales, que obviamente sí hay que dar una vuelta, pero lo que sí estamos claro es que esos viveros, el Concello no es sitio para viveros. Eso no tiene nada que ver con el centro, porque entonces ustedes, para ustedes, esos viveros lo es todo. Araujo, cuando quieras. Gracias, eu pídolle disculpas si se ofendeu por o de antes. No, non me ofendí. Lo que me llama la atención es que luego tú te ofendas o digas que yo insulto. Yo non me ofendí. Bueno, eu simplemente fixen un recordatorio dunha película que podemos ver, eh? Tampouco... Ben, un emprendedor alguén que ten unha idea e o que precisa é axuda, precisa financiación e, desde logo, un espacio destas características ou calquer outro, pois vai a vir moi ben no comezo da súa vida empresarial. Eu compartiría que a administración local pretenda facer unha reordenación de espacios administrativos e utilice este espacio e busque unha alternativa en outro lugar para mellorar ese servicio e non tería nada que criticar. O que non comparto é que se vaya liquidando constantemente espacios e cuestións que funcionaron na cidade e destas temos falado un montón. Pero hai unha cousa que me interesa, señor alcalde, e pídolle disculpas de verdad por lo anterior. No, para nada. Que me contenos algo máis do tema este das negociacións para a incorporación do Partido Popular Porque hoxe, eu fai uns días falaba con algún membro desta corporación que tiña moita curiosidade por saber cal vai ser o final desta historia, non? Está por ver, e non hai antecedentes así de como vai a rematar a súa relación co Partido Popular, a relación de Democracia Ourensana co Partido Popular. Hoxe, déixannos entrever cousas, non? E acaba de dicir vostede que o Partido Popular na negociación non tuvo ningún interés en asumir as cuestións de promoción económica do término municipal, non? Eso acaba de dicilo vostede. E por o que se ve tampouco deberon ter moito interés, isto xa lle é unha pregunta, en asumir temas de cultura ou de educación, eso que tal? Tiveron interés en asumir cuestións de educación ou de cultura ou eso non o quixo vostede soltar? Isto é algo moi curioso, porque vostede, don Jorge Pumar, hoxe subiu aquí e dixo moitas verdades, pero é que parece vostede o enterrador. Porque di moitas verdades, pero está permitindo vostede co seu voto que ese señor siga facendo as que quere facer, seguir liquidando os espacios que, según vostedes, hai que manter. A Universidade Popular hai que mantela, van vostedes e firman o manifesto, piden moción extraordinaria, pero permítenlle ao alcalde que faga o que lle dá a gana. Hoxe temos o exemplo neste edificio. Onte o alcalde ridiculizounos a nivel do Estado nun telexornal co tema termal. Vostedes, realmente, cal é o seu papel aquí ahora mesmo? É unha curiosidade que eu penso que ten toda a poboación, que poden aclararnos en calquera momento neste pleno. Moitas gracias. Gracias. Voy a acabar por el final, que dice que yo los ridiculicé ayer en una televisión nacional. Y como lo medible no es opinable, vamos a ver si es verdad eso, que dice que yo lo ridiculicé. No sé muy bien por qué dice que yo lo ridiculicé. El señor Araujo. Espera un segundo, está aquí. Bueno, dice que yo lo ridiculicé y todo lo que dije yo en la televisión La Sexta fue esto. Y cambiar el agua cada 4 horas, y eso, dice el alcalde, es caro. Las termas a partir de ahora es un tema muy individualizado de un altísimo coste, no tiene sentido que todos le paguemos el lujo a las personas. O sea, tiene que ser de pago. Las termas y las piscinas... Dije que las termas, si se dispara el gasto, obviamente, por usuario, pues tendremos que empezar a pensar que son de pago. Eso es ridiculizar a Orense. Eso es todo lo que dije ayer en La Sexta. Y él dice que yo ridiculicé ayer a Orense. Entonces, en Baden-Baden ridiculiza a Alemania, porque en Baden-Baden las termas son de pago. En Budapest ridiculizan a Hungría, porque las termas allí son de pago. Y en Vichy, en Francia, también ridiculizan a Francia, porque allí las termas son de pago. Entonces, como yo digo eso, dicen que yo ridiculicé ayer a Orense. Bueno, señor Pumar, que sí que es verdad que rima con Partido Popular, cuando quiera. Mire, señor alcalde, en primer lugar, le tengo que corregir. Yo soy diputado a todo y orgulloso que soy diputado provincial de las competencias de turismo y termalismo. Turismo y termalismo, independientemente que el presidente tuviera bien que diseñase la estrategia de fondos europeos, que no es mi competencia, pero en coles, sí. Mi competencia es turismo y termalismo. Pero tú, en coles, ¿cuál es tu cargo? Mira, le voy a decir una cosa. Usted está diferenciando, por un lado, el Centro de Iniciativas Empresariales y, por otro lado, los viveros. Mire, en la época que nosotros gobernábamos, había 2 viveros solo libres, 2. Usted, cuando fue la ordenanza que había que modificar las tarifas en el Pleno, usted nunca votó en contra de los viveros de empresa del Ayuntamiento de Ourense. Nunca, estando en la oposición. Y más le digo, mire, cuando usted dice que un nido está vacío, puede ser que esté vacío. A lo mejor están haciendo las gestiones donde tengan que hacerlo. Me gustaría ir a la Molinera y ver todo el espacio vacío como está. Esa es la gran diferencia de un nido de 10 metros a un edificio municipal que estuve orgulloso de gestionarlo y detesto que usted diga que es una atrapallada. Porque no lo digo yo, lo dicen muchas familias de Ourense y mucha gente que se formó y vio cómo la Molinera era un centro cerrado a ser una iniciativa pionera en toda España. Más le digo, señor alcalde, en los nidos de empresas se gestionaron 23 empresas nacidas en el Centro de Iniciativas Empresariales, 23 empresas con 35 empleos. Yo solo le digo, y le digo a Pepe Araujo, a mi compañero, que nosotros estamos votando aquí. Nosotros, como Partido Popular, estamos votando ahora mismo a favor de que el Centro de Iniciativas Empresariales siga, votamos a favor de que la Universidad Popular siga y nosotros donde es el foro de debate, el foro de gestión, es el Pleno. Y más le digo, mire, y esto sí que ya tengo que defender a los funcionarios municipales, y hablo por mi profesión, y aquí hay gente que fue alcalde, como puede ser el señor Rafa Villarino, que tengo que discrepar en una cosa y sobre todo respetar a los técnicos municipales cuando dijo que usted, que nadie iría al Ayuntamiento de Ourense a que le haga un plan de empresa. Eso no es así. Y le digo por qué. Hay subvenciones de la Xunta de Galicia que cualquier autónomo, cualquier emprendedor, necesita el aval de un técnico municipal. Necesita el aval de un técnico municipal, como son las iniciativas locales de empleo. Sin un aval de un técnico municipal, esa persona no tiene la subvención de la Xunta de Galicia, bien sea para adquisición de bienes, para iniciar la actividad o lo que sea. Pues usted está diciendo que los técnicos municipales, todos los planes de empresa no valen para nada y son imprescindibles para que esa persona pueda tener esa subvención. Yo simplemente le digo, señor alcalde, piénselo, piense que tiene dentro de lo que es el casco histórico un capital humano muy bueno, tiene un centro que es un lujo para la ciudad de Ourense y que si hay que meter a personal municipal, que es importante, busquemos ubicaciones. Pero el Centro de Iniciativas Empresariales, le digo que debería continuar tal y como está y, sobre todo, no solo continuar, potenciarlo. Muchas gracias. Gracias. Varios matices. Primero, usted en Coles, que yo sepa, era técnico de empleo y de temas económicos, que es realmente lo que es su cargo, por eso digo que es un especialista en eso al margen de que en la Diputación esté en turismo y termalismo. Precisamente, si está en turismo y termalismo, debió coger las competencias de turismo y termalismo. Mejor me lo pone aún, en el Concello de Ourense. Bueno, vamos a ver, dice que nosotros no votamos en contra, pues nosotros entendimos que el precio no era la clave del tema de los viveros, el precio no es el problema. Realmente el problema es que el Concello de Ourense no tiene que facilitar ese uso para ese cometido. Entonces, obviamente, esa es la diferencia. Por eso no votamos en contra del precio, porque el precio no era la cuestión. Respecto a toda la defensa que ha hecho, y al final acaba diciendo que al final han pasado por allí 23 empresas, 35 empleados. Hostia, 35 empleados. Pero si está por ahí, creo que Paco, que la empresa familiar de la cristalería debe tener ya más de 35 empleados. ¿Pero qué me estás contando? O sea, todo este rollo de varios años de trabajo y esfuerzo para 35 empleados. Pero, hombre, si el coste para desarrollar todo eso es mucho más que esos 35, ahora mejor ya le dale el dinero. Y además, seguramente esos empleados hubieran como es como el tema de la biología, que la vida se abre paso, el empleo se abre paso, hombre. Si realmente estos 35 empleados de estas empresas hubieran salido adelante igual, la única que le dio una pequeña ayuda para que les haga un poco más barato. Pero, ojo, ayuda que no tuvieron otras miles de empresas que se crearon en este mismo tiempo y que a lo mejor también hasta es competencia desleal, porque hay unas empresas que tienen que pagar los locales y otras lo tienen gratis. Esto para nosotros es competencia desleal. Y al final, 23 empresas, microempresas, y 35 empleos en total. Pero ¿qué números son estos? Si son números irrisorios. Estos son números buenos para un concello como es el de Parado de Sil, de donde es mi familia. Para eso ahí sí son buenos números. Hemos hecho aquí un fomento de empleo y hemos creado 35 empleos. Para Parada del Sil son buenos números. Pero en el Ayuntamiento de Orense, que ustedes me digan que con estas infraestructuras, con esta iniciativa y este plan, han creado 35 empleos en los últimos años, suena a una puta broma. Sí. Ya veremos en qué queda, ya veremos en qué queda, ya veremos en qué queda. Bueno, respecto al tema de las subvenciones, mire usted, efectivamente, si necesitan un técnico para que le firme y le valoren el tema de los planes de empresa por una subvención, sí. Una cosa es eso y otra cosa es el tema para que te ayuden a cómo sacar una empresa adelante, que esas personas de allí, pues yo no creo que estén capacitadas para decirle a un empresario vete por aquí, por allá. Pero si hay empresarios y hay expertos en fondos de inversión que se equivocan para saber dónde hay que ir, cantidad me han metido la pata auténticos expertos mundiales, me está diciendo que los técnicos municipales le van a asesorar a los empresarios, mire, vete por aquí. Hombre, por favor. Otra cosa es que te hagan una gestión burocrática que nosotros no hemos dicho de desmantelarlo, para nada. Lo de los temas de los viveros, sí, nada más. Bueno, pues vamos a votar esta moción en la que yo aquí adelanto el voto de nuestro partido Democracia Ourensana, que es obviamente que no, y nada más. Y disculpen porque haya dicho ese fuerte taco, pero es que a veces me pongo así, porque ya me parece una broma, nada más. Bueno, le pido disculpas a todos ustedes por eso, de todas formas, que conste en acta, porque es algo, a veces se utiliza en el lenguaje vulgar para a veces expresar una emoción, y en cualquier caso les pido disculpas a ustedes porque no están tampoco aquí para oír palabras malsonantes. Bueno, pues nada más, vamos a votar esta moción. ¿Votos a favor de esta moción? Votan todos a favor. ¿Votos en contra? 3 votos en contra de Democracia Ourensana y abstención ninguna. Muy bien, pues nos vamos ahora con el siguiente punto del orden del día, que serían ya, quedan 3 mociones, sería la moción 8.6. Esta moción es una moción del BNG relativa a la situación del edificio sito na rúa Monterrey número 4. Esta moción la va a defender o Seara o Ruth. La va a defender Luis Seara del BNG, que saldrá ahora aquí al escenario. Cuando quieras, Luis. Ben, o edificio da Rúa Monterrey número 4 foi mercado pola Deputación no ano 1999 por 637.000 euros co obxectivo de albergar nel con carácter permanente a Escola de Artes e Oficios. Co obxecto de buscar financiamento externo, os técnicos da Deputación elaboraron un proxecto para captar fondos europeos, proxecto que non foi aprobado, co que non foi posible acceder a esas achegas económicas que se pretendían. Pasados 3 anos desde a compra do solar, o 3 de decembro de 2002, logo do revés recibido polo non financiamento europeo do proxecto, o naquela altura presidente da Deputación, José Luis Baltar, solicítalle ao Concello a tramitación dun expediente de ruína do inmoble, declaración que se fai pola Comisión de Goberno, o que hoxe é a Xunta de Goberno Local, o 16 de xaneiro de 2003. O seu cada vez maior estado de deterioro fixo que se declarara en ruína inminente o 2 de setembro de 2004, procedéndose á demolición e vaciado do edificio, manténdose únicamente a fachada, dado que o PERI, a ficha do PERI, obrigaba o seu mantemento por ser a fachada un elemento a protexer. Damos un salto no tempo e o 10 de marzo de 2014, a concelleira delegada de Urbanismo, daquela Aurea Soto, ordea inscribir no rexistro de soares e terreos sen urbanizar o predio en cuestión. Cal é o obxecto desta inscripción por parte do Concello? Pois non é outra que fomentar a edificación en chan urbán, evitando así a imaxe prolongada de abandono que na cidade proxectan as edificacións ruinosas e soares. Destas hai unhas cantas no casco histórico. Ese rexistro dá publicidade do réxime urbanístico dos inmobles rexistrados e facilita a intervención de terceiros que poidan sustituír ao propietario que incumpre os seus deberes de edificar ou rehabilitar. Pasaron os anos e chegamos ao ano 2017, data na que se fai un estudio arqueolóxico por parte da Deputación, descoñecemos os motivos e a pretensión do mesmo, estudo que acaba determinando que non hai restos que afecten ao patrimonio arqueolóxico, como así constata o informe técnico de patrimonio de data 7 de decembro de 2017, co que en consecuencia queda permitido o aproveitamento urbanístico previsto no plan xeral. O único que fixo a Deputación en todos estes anos, alén da cata, foi a realización de obras de afirmado da fachada, como xa se sinalou, para que non se viñeira abaixo, e limpeza de broza do Soar, a última delas feita en xuño deste ano. Como se pode aprezar, 22 anos e varios proxectos fallidos despois, alí non se fixo nada. E o edificio sigue declarando en ruína inminente, inscrito no rexistro de soares e terreos sen urbanizar e cun acordo sen executar. E por que non se executou o acordo? Terá que ver o feito de que houbo, a pouco da súa inscripción no rexistro, un cambio de goberno e, en consecuencia, na Concellería de Urbanismo? Terá que ver con que o novo concelleiro de Urbanismo era un tal Cudeiro Mazaira? Terá que ver o feito de que, tal como di a Lei 7/2015, pola que se aproba o texto refundido da Lei do solo de rehabilitación urbana, que no caso de non terse executado o proxecto de urbanización no prazo de 2 anos desde a súa inscripción no rexistro de soares e terreos sin urbanizar, o solar debería saír a poxa pública por un valor inferior, neste caso, en 126.000 euros ao valor da súa compra? Ese valor de 126.000 euros inferior, é dicir, o valor de 511.000 euros é o valor que deron no seu día os técnicos do PERI á hora de tasar ese solar. Non parece moi edificante que a Administración incumpla a lei e non faga o que se lle exixe ao resto dos cidadáns. A Lei 1/2019 de Rehabilitación e Rexeneración Urbana de Galiza, nos seus artigos 24 a 39, establece o deber de rehabilitar. Nestes artigos tamén se regulan as consecuencias do incumprimento do deber dos propietarios dos inmobles de conservación e rehabilitación e o procedimento para declarar o dito incumprimento. E, por certo, esta lei do 2019, en referencia ca lei de 2015, rebaixa, para o caso da non rehabilitación do inmoble, o prazo de 2 a 6 meses, de 2 anos a 6 meses, e ademais fixa o prezo no 25% do valor catastral do mesmo. Mais nada nesta primeira quenda. Muchas gracias, señor Luis Seara. Bien, a continuación van a hablar los no adscritos en este primer turno, sí. Pero también tienen el segundo para elegir. Perfecto, pues ahí sale Miguel Caride. Cuando quieras, no adscrito. Gracias, alcalde. Ademais, non vou a correr tanto como antes, porque o que teño que dicir é tan pouco que non teño que ser micromachín. Pero bueno, está ben o detalle. Nada, simplemente dicir que hai que dar cumprimento á Lei 1/2019 do Parlamento de Galicia. E, polo tanto, está ben que se traiga como moción, pero nin siquiera facía falta unha petición por rexistro, forzar ao goberno a que o faga, e se non o fai, contencioso administrativo. É dicir, é que isto é simple e llanamente cumplir a lei. Polo tanto, non hai nada máis que dicir que como cidadán que cumple a lei, pois teño que votar que sí. Moitas gracias. E sobráronme Coño, pois me sobraron casi 30 segundos, é increíble. Ás veces non fai falta dispor de tanto tempo para dicir as cousas. Estame sentando moi ben o de ter solo un minuto porque me obliga a sintetizar algo que na miña vida, como tú ben sabes, sempre me costou moito, non? Porque falo demasiado. Pero bueno, está ben. Muy bien, gracias. A continuación, por favor, Ciudadanos no va a intervenir en este turno. Democracia Ourensana va a hablar Armando Gea, el teniente alcalde. Cuando quieras, Armando. Gracias, alcalde. Bueno, a exposición de motivos que fixo o BNG pois aparecen unhas bastante acaídas, son prácticamente feitos obxectivos. Está a cuestión de facer cumplir a lei que dixo tamén o concelleiro Caride, aunque na proposta de acordo o que se pide non é que se cumpla a lei, que eso pois hasta podría dicirse que é unha redundancia ou unha tautoloxía, non? E o que se pide na proposta de acordo, volvo a lela, é que o Pleno lle demande ao Goberno municipal que se dirixa á Diputación para que, segundo establecido no capítulo 3 do título 1 de rehabilitación e rexeneración e renovación, se presente un proxecto para a rehabilitación de edificios sito na rúa Monterrey. Bueno, é unha cuestión que o BNG planteou no apartado de rogos e preguntas do pasado diputado, perdón, do pasado pleno da Diputación, que, polo tanto, pois me consta que a institución está enterada, aparte de que xa sabemos que nos medios de comunicación o BNG pois deulle publicidade a esta proposta. Dícennos do servicio que Que o edificio, afortunadamente, non presenta riscos pra cidadanía, que está ben apuntalado, que non cabe, digamos, sanción polo menos por eses conceptos, que é un dos que está mellor da parte histórica en circunstancias parecidas, pero claro, este tamén é un ben de propiedade pública, non é un ben privado. E aparte de que se faga cumprir a lei, chegado ao caso, e de que está sometido ao imperio da lei como todos os demais propietarios, o que sí pensamos é que estamos con todo o dereito, incluso xa como ciudadanos, para que un ben público que costou seis cuartos, pois que non este, pois, por varios motivos no estado en que está. Un deles é que, bueno, ao ser un ben público ténselle que dar uso, e segundo, pois, porque, inda que, digamos, non supoña, pois, un peligro, que sería aínda peor pa cidadanía, hai unha cuestión que se chama o ornato público, efectivamente, ten que estar, digamos, funcionando, dárselle algún uso, eso pois redunda de múltiples maneiras en beneficio de todos. Sabemos que un edificio que esté funcionando pois xenera pois vida ao seu alrededor e actividade. Recordo unha vez máis que, bueno, que polo feito de ser un ben público debe ser así. Xa saben que nós sempre somos un pouco reacios a instar a outras institucións, pero neste caso concreto a institución é a Diputación, que é unha institución na que de alguna maneira estamos dentro nós tamén, como concellos. Como concello, sempre se di que a Diputación é o concello dos concellos, e os concellos están dentro da Diputación dun xeito máis que simbólico. Existen unhas relacións pois, máis fortes, non? Entonces, de alguna maneira, estamos instándonos a nós mesmos. De feito, agora mismo neste salón de plenos hai varias persoas, entre as que me conto, que ostentamos a condición de diputados tamén. Entonces, está tamén o señor Rafael Villariño e tamén está o señor Pumar, que mesmo lembrou fai un rato a súa condición de diputado. Entonces, ten bastante sentido neste momento, ou neste caso concreto, que instemos a Diputación, que nos instemos parcialmente a nós mesmos, porque os concellos forman parte, como digo, da Diputación de alguna maneira, e ten todo sentido pois, que votemos a favor desta proposta. Ao marxen xa de que, bueno, de que deberíamos xa non instar, sino que a aplicación da lei debería facerse de oficio, como tamén xa se dixo, e parécenos acaída pois que en este caso BNG chamase a atención acerca dese inmoble. Tamén sabemos que a Diputación ten outras parcelas e outras propiedades no casco urbano que ao mellor pois tamén habería que plantexarse pois, desde o momento en que está dentro do casco urbano, pois o Concello ten algo que decir tamén, inda que non sea da propiedade municipal, non é ao mellor a única propiedade da Diputación a que ao mellor pois haxa que someterlle un pouco a atención, non? E de momento nada máis, sencillamente recordar que votaremos a favor. Gracias. Muchas gracias. A continuación del Partido Popular, no sé si... No, ¿verdad? No. A continuación, entonces, del PSOE sería Natalia Benéitez. Cuando quiera, Nati. Natalia. Bueno, a verdad é que é un pouco delirante todo, no? Digamos que aquí temos un equipo de goberno do que forma parte o Partido Popular, que existe unha clara deixación de funcións no que é a conservación dos edificios, que ahora dice que vai apoiar isto e que ten que instar a Diputación, da que forma parte, para que o faga, e porque non o fixeron antes. Pero non só iso, fai falta unha planificación a nivel urbanístico estratéxica para o casco histórico. Hoxe parece algo redundante, pero hai que falalo así, hai que falar de casco histórico, hai que falar de fondos europeos e de colaboración institucional, porque senón de outra maneira non se pode seguir adiante. Houbo un momento que no Concello de Ourense, gobernando o Partido Popular, incluso podemos dicilo, e despois o Partido Socialista, sí que había. Precisamente o casco histórico está nutrido de edificios que se construíron ou que se recuperaron a través de fondos europeos e que hoxe están aí e que locen perfectamente, teñen funcionamento. Falo do Centro Cívico Colón, falo do Centro de Iniciativas Empresariais, aunque vostede o denoste un edificio singular e que debe seguir co mesmo contido, e tamén falo, que non está directamente no casco histórico, pero sí que pertence ao seu ámbito de protección, a Escola de Artes Escénicas. Todo iso foi rehabilitado e foi construído a través de fondos europeos. Todo iso se puido facer grazas a fondos europeos. E por que non aproveitamos agora para facer iso? Por que non aproveitamos para recuperar ese edificio da Rúa Monterrey, que no seu día fallou o plantexalo dentro desos fondos europeos, pero sí se podería plantexar hoxe? Por que non é posible? Porque dende que se iniciou o mandato, a única política que se levou no casco histórico e, por ende, no resto da cidade, foi a de utilizar os espazos culturais para convertelos en oficinas, e concretamente o casco histórico. Dende ese momento no que o alcalde se jactaba e dicía se bajen los bolardos, o único que se iniciou no centro da cidade foi o desmantelamento total e a destrucción dun casco histórico que xa en boa parte está en ruínas. Eso é o que se fixo neste mandato. Polo tanto, agora, aparte de boas palabras, queremos feitos. Queremos feitos, hai que apostar pola rehabilitación, hai que cumprir a lei. No 2014, como dicía Luis Seara, non existía no Concello de Ourense un rexistro de solares e terreos. E sí que apostamos por facelo precisamente para iso, para que houbera constancia de todos os terreos que habería ou que houbera sin urbanizar e ter un rexistro e tamén poder comunicar propietario a propietario ou institución a institución que deberían cumprir a lei. Esa lei que citamos antes, que sí, está aí, hai que cumprila. E por que non o fan? Por que non se notificou á Deputación de Ourense que ese inmoble está en ruínas e que teñen o deber de conservación e o Concello ten o deber de exixilo? Por que non se notificou antes? Por que ten que traer unha moción aquí o Bloque Nacionalista Galego para defendelo? Por que non se está traballando en alternativas para buscar contido para ese centro? Ao mellor non pode xa ser unha escola de artes oficios, por suposto que non, pero hai moitas posibilidades. Que pasa? Que mentres tanto enredamos. Enredamos como? Pois anunciando o Museo da Roda de Afiar, anunciando o Museo dos Bolechas na Casa da Maxia, anunciando cousas que ao final se quedan en nada, porque a colaboración institucional non flúe, solo sirve para cambiar cromos, a Escola de Artes e Oficios pa aquí, convertémola en oficinas, despois cambiámolo por outra oficina no auditorio, así todo, non hai planificación. Queremos convertir os lugares de referencia, como quería o alcalde, afortunadamente non saíu adiante, o Museo Municipal en oficinas. Pero que clase de política urbanística temos? Que clase de visión para esta cidade, para o seu casco histórico? Deberíamos replantexarnos moitas cousas. Estamos a falar de que os señores do Partido Popular que gobernan na Diputación de Ourense e que cogobernan neste concello teñen que ter valor e pararlle os pés. Non vale chegar solo aquí ao pleno a defendelo. Non se pode convertir o Museo Municipal niso, nin a Sala Valente, nin outros moitos lugares. Estase denostando o noso patrimonio e temos que poñer propostas sobre a mesa. Agora teñen as competencias de urbanismo, de vivenda, de rehabilitación. Fagan algo, fagan algo, senón para que están aquí? Para que queren gobernar con Jácome? Para empoderalo aínda máis e que se ría de vostedes? Están defraudando a cidadanía, estános defraudando a nós tamén. Que, os están defraudando a vosotros, al PSOE? Esperabais outra? Curiosa esa frase, cosa máis rara. Bueno, vamos ya con el segundo turno, por favor. Esta moción es del BNG. Señor Luis Seara, cuando quiera. ¿Qué? Ben, creo que antes fixo unha alusión así de pasada ao señor Araújo, pero fíxense o que son as curiosidades, non? Hai unha concatenación de feitos ao longo destos anos que acaban conectando o edificio da Rúa Monterrey número 4 coa Universidade Popular. É curioso. E intentarei explicalo. Desbotado no seu momento a posibilidade de rehabilitar o edificio, xa dixen que, bueno, non houbo achega ao proxecto. A Deputación, e ca necesidade de buscar unha ubicación para a Escola de Artes e Oficios, alugou o baixo da Fundación San Rosendo, que fora o comercio Sefer, donde ahora está Rexistro, non? Na Praza Mayor, esquina con Doutor Marañón, para todos aqueles que non saiban a que edificio me refiro, a que baixo me refiro. E fixo, ademais, trasladou para alí a Escola de Artes e Oficios, a pesares de que os informes técnicos desestimaban estas dependencias para a actividade que ían desenvolver, aínda que fora con un carácter transitorio. Esta é unha cuestión tamén curiosa cando menos, non? En Xunta de Goberno de 30 de setembro de 2020, o sea, vai facer un ano, o Goberno Municipal do Concello de Ourense aproba a mutación demanial, é dicir, unha permuta de usos ca Diputación, e cambian un local por outro, é dicir, cambian o local do antigo Sefer, o local donde está a Escola de Artes e Oficios, ou onde estaba, perdón, por o que está na Rúa da Canle, destinado á cafetería e hoxe ocupado, xa veremos por canto tempo, polas dependencias do Festival de Cine de Ourense. É certo que Jácome anunciou en roda de prensa a súa intención de sacar o edificio da cafetería, donde está agora mesmo o edificio do OUF, a concurso público. Gustaríame saber que di o Partido Popular a este respecto, ofrecéndolle á Deputación a posibilidade de trasladarse ao anexo do edificio das Artes Escénicas que hoxe está a ocupar parcialmente a Universidade Popular, co cal o que pretende o alcalde é desvestir un santo para vestir outro, mermando o espazo da Universidade Popular, un proxecto cultural e educativo polo que pasan miles de persoas cada ano e do que levamos debatido ao longo destos meses abondo. En todo caso, e voltando ao inicio da miña exposición, e por que traemos isto como moción? Bueno, ao longo destos anos foron varios os destinos que intentaron darlle ao edificio da Rúa Monterrey. O inicial da Escola de Artes e Oficios deu paso á posible ubicación para a sede do Comité Antisida, acabouse desbotando porque parece que o proxecto, bueno, encarecíase moitísimo, ou mesmo o Museo da Roda de Afiar que apuntaba antes a concelleira do PSOE, co obxectivo de albergar aí a colección de Florencio de Arboiro, e que, segundo Baltar, estaría rematado no ano 2019. Estamos no ano 2021. O certo é que pasaron 22 anos e, lamentablemente, o único que temos alí son as paredes, non? As paredes que se tiveron que afirmar para que non se viñeran abaixo. E por eso é polo que nós pedimos que o Pleno lle demande ao Goberno municipal, bueno, pois que presente ese proxecto de renovación, ese proxecto de rehabilitación para ese edificio. Non vamos a entrar a discutir se o máis acaído é o Museo da Roda de Afiar, en todo caso, pode ser, ou debería de ser, pois, un proxecto de dinamización do casco histórico, que en definitiva é do que se trata. E como xa dixen antes, si lle pedimos esforzos á cidadanía, o primeiro que ten que dar exemplo é a administración. Muchas gracias, Seara. A continuación, de Ciudadanos, Pepe Araújo. No. Laureano. Perdón, que me salté. No ha escrito Laureano Bermejo. Perdón, Pepe. Gracias, seré muy breve. Esto está claro, es un claro ejemplo de que muchas veces lo que decimos aquí se queda todo en palabrería, porque muchas veces deseamos, queremos fomentar el crecimiento poblacional en el casco viejo y con el abandono de estos edificios de titularidad pública no lo favorecen, más bien al contrario, porque no solo está abandonado ese edificio, sino que está abandonado los dos edificios que tiene a ambos lados. Restaurando este edificio ahora mismo en completo abandono sería un revulsivo poblacional en la calle donde se encuentra situado, en la calle Monterrey, que es una calle que realmente es muy pequeñita, pero a mayores implicaría las calles de acceso a este lugar, que es la calle, por ejemplo, la calle San Pedro, que también hay que recordar que está muy vacía de comercios. Y, por supuesto, la calle, la Rúa do Esquecemento, que hace honor a su nombre. Aquí lo único que debemos hacer es exigir que se cumpla la ley y con eso lo tendríamos solucionado. Nada más, gracias. Muy bien. Muchísimas gracias. Pepe Araújo, por favor, Ciudadanos. Cuando quieras, Pepe. Bueno, eu quixera profundizar. No tema dos pactos, e hoxe estuvo aí un pouco pesado con esta cuestión, pero é que non me dan luz. O señor alcalde non me clarifica nada de en que consistiron os pactos entre Democracia Ourensana e o Partido Popular. Digo, cando vostede falaba con Baltar sobre o futuro da política provincial e local, como foi o trato? Díxolle, os do Concello pódelos torear, chuleos o que faga falta, ti amarramos a Diputación de cara ao 2023, e esto, digo porque hoxe vexo que hai tensión, moita tensión, xa tuveron aí un rifirrafe entre o señor Pumar e vostede, o señor Vázquez xa Tensión no resuelta. Perdón? Tensión no resuelta. Tensión no resuelta. O señor Vázquez xa lle replica desde o asiento, ademais de un tono así tenso, e digo, para que sería ese pacto? Me refiro a que a Deputación Provincial anunciounos no pasado reciente que iba a dotar o casco histórico de tres museos, non? E falaron de contidos. En algún momento hubo quen incluso ridiculizou os contidos, e eu, desde logo, procurei no pasado ser respetuoso con estas cuestións porque realmente eu víalle algo positivo a que a institución provincial tivera a intención de dinamizar o casco histórico da capital da provincia, pero non se fixo absolutamente nada de todo o que se plantexou. Xa olvidémonos dos contidos de que foran máis ou menos acertados, non se fixo absolutamente nada. E digo eu, vostede pacta co presidente da Deputación e a cambio de que ou en que beneficia a cidade de Ourense ese pacto? Eso, vostede que solta esos speech aí ahora que cando acabamos todos bota falando 10 minutos e tal, cóntenos en que porque ao mellor temos que calarnos todos e ao mellor é que isto é tremendamente interesante. E se é interesante, eu son o primeiro que lle digo, oiga, ten vostede os parabéns, pero cóntenos exactamente en que nos beneficia ahora mesmo ou no futuro, ademais de telo a vostede acomodado na alcaldía e ao señor Baltar na presidencia da Diputación, en que beneficia a cidade de Ourense o pacto que fixeron vostedes, porque evidentemente esta xente vai na crucificar. Ao final vamos ter que salir na defensa deles. Cóntenos, don Gonzalo, cóntenos. Mentras fai as mudanzas... Pero non hablaste de la moción. É que, mire, a moción, como decía o señor Caride, que, por certo, eu penso que lle deberíamos ter unha xunta de portavoces e deberíamos de dar máis tempo para que podan falar. Para que non hable como micro machine. Porque si non parece que os están vostede vacilando. É dicir, eu creo que calquera concelleiro ten dereito a falar, e ao mellor non tanto como un grupo municipal, pero un minuto sona así un pouco ridículo. Pero es que a moción, como decía o señor Caride, é cumplir a lei, sí. E a Deputación ten a obriga de cumprir a lei como calquera outro particular. Isto xa o dixeron todos e non hai moito máis que decir. Aprobamos a moción, pedimoslle todo iso, pero a maiores, cóntenos exactamente en que nos beneficia que vostede pactara co PP. Denos algo de luz. Me llama la atención que reivindica los derechos de los no adscritos o tránsfugas y dicen que habría que darle más de un minuto. Echen cálculos, porque lo inmedible no es opinable. Si le damos más de un minuto, podrían acabar teniendo más tiempo entre los cinco, si intervienen los cinco, que un grupo municipal. Entonces, fíjate las cosas que dice. Si le damos 3 minutos a cada uno, 3 por 5 son 15. Si interviene cada uno serían 15 minutos cuando un grupo municipal tiene 9. O sea que le daríamos más a ellos que a un grupo municipal. Yo es que alucino. Bueno, el siguiente turno es de Democracia Ourensana, Armando Ojea. Gracias, alcalde. Bueno, eu cando decía que estábamos dentro, non me refería, vou lembrar as persoas que somos diputadas, que sí que somos nós, referíame ao propio Concello que de algún xeito está metido na Diputación, porque, como saben, a Diputación, pois, os seus representantes na corporación provincial, pois, nútrense dos concellos mediante un proceso que todos ustedes coñecen perfectamente. Entonces, decía que instar a Diputación desde un concello, de alguna maneira, é instar, de alguna maneira, pois, desde o interior, non? Pero, ademais, pasa outra cousa. O lóxico é que un concello lle pida cousas á Diputación. Entre outras cousas, a Diputación está para recibir solicitudes dos concellos. Forma parte da súa función lóxica, non? Recibir peticións, instancias, chámelle de outra maneira, solicitudes dos concellos. Neste caso, o Concello de Ourense, na súa condición de concello, lle estaría pedindo, dentro do seu dereito que ten a pedir á Diputación o que lle estime oportuno, pois que poña a funcionar ese edificio, pois porque incluso pos propios intereses do concello, pois é prexudicial que este pois como está. Xa coñecemos os complexos procesos de xentrificación e de tugurización nos cascos urbanos cando hai actividades ou non as hai, ou hai unhas ou hai outras. Entonces é beneficioso pro propio concello pois que aí haxa actividade. Entonces estamos no dereito como concello de pedirlle á Diputación pois que a poña a funcionar, incluso xa como cidadáns, sin ser xa representantes públicos, de pedirlle a unha institución que os cartos que se gastaron pois que teñan unha funcionalidade, non? O que está pedindo o Bloque pois é máis ben un proxecto, tampouco pide que se asuman as obras, unhas obras xa, pois un proxecto, pide un proxecto dentro de, pois, dunha ordenación xurídica. Seara falou pois do Museo das Rodas do Afiar. As últimas noticias que tiño ao respecto xa fai de algún tempo era que ese museo posiblemente fora o vello edificio onde estaba o Inorde. Non sei, ahora mismo non lles podo dicir si eso pois sigue así. Xa saben tamén todos vostedes que dunhos anos para aquí pois esta clase de edificios do casco histórico vese afectado pois tamén por cuestións tales como as medicións de radón, o que tamén limita pois ás veces as finalidades ás que se poden destiñar. Bueno, en todo caso, entendemos dentro da lóxica máis aplastante pois que o Concello, por todas estas razóns que dixen, aparte da de facer cumprir a lei, en unha instancia na que calquera pois pode estar de acordo, pois pedirlle á Diputación pois o cumprimento pois deste acordo que nos traslada hoxe o BNG e que, por tanto, votaremos a favor. E non ten máis doble lectura esta situación, señor Araujo. Gracias. Muchas gracias. A continuación, el PP no interviene aquí y intervenirá finalmente, antes de pasar la votación, la concejala del Grupo Socialista, Natalia Benéitez. A verdade, señor Ojea, a súa argumentación sí que é aplastante. Déixanos aplastados a todos. En definitiva, nós imos a apoiar a moción do Bloque Nacionalista Galego. Creemos que hai que apostar pola singularidade do noso casco histórico e paralizar o espolio no que vivimos, sometidos por este alcalde e, bueno, neste caso, por aqueles que o acompañan no seu equipo de goberno. Creemos que estamos ante unha oportunidade histórica. É moi bo que hoxe no pleno se fale moito desto, sigo repetindo, pero habrá que transformar as palabras en feitos. Eu, señor alcalde, creo que debería mirar a súa folla de ruta en canto á planificación urbanística estratéxica. As súas propostas, no que vai do mandato, eu podería resumilas así. Quedaríame curta, non? Eu creo que xa non só para o casco histórico, senón para o ámbito cultural e para o resto da cidade. As propostas do señor alcalde ata agora foron converter o Museo Municipal en oficinas, converter a Sala Valente en oficinas, comprar o edificio da Fundación Ogando na Praza do Trigo, que aínda non sabemos ni sequera se está taxado, para oficinas, a Escola de Artes e Oficios xa sabemos que a permutou e que xa está chea de oficinas. Non sabemos que vai pasar ca Casa da Maxia, que supostamente iba a ir ao Museo dos Bolechas, pero agora parece que non. Un edificio de novas tecnoloxías vacío, a Casa Goretti, que ten que expropiar e que iba a solucionar en 7 días cando gobernaba Jesús Vázquez Jácome a súa adquisición, aí sigue abandonada tamén. Eso en canto a xestión. Logo, desmantelamento, auditorio desmantelado, Lusquiños pechado, Praza de Abastos pechada, Molinera desmantelada, Centro de Iniciativas desmantelado. Eu creo que a súa folla de ruta non ten nada que ver ca nosa. Ahora queda saber cal é a folla de ruta do Partido Popular. As nosas propostas, pois é revitalizar estos espazos, aproveitar os fondos europeos. Nós creemos que hai que recuperar non só o edificio da calle Monterrey, sino moitos outros, hai que buscar sedes para moitos colectivos, é compatible tamén con dependencias municipais, porque é posible rehabilitar edificios e poñer en valor lugares como fixemos nós, o Partido Socialista e o BNG cando gobernamos co Centro de Información á Muller, como fixo o Partido Popular cando conseguiu axudas para o Centro Cívico de Colón ou para a Escola de Artes Escénicas. Eu creo que vai en virtude da altura de miras que teñamos e da nosa capacidade de xestión. Tamén é primordial e creo que non só se debe manter os lugares de referencia cultural no casco histórico da cidade, senón hai que potencialos, non con museos ao mellor da Roda de Afiar nin dos Bolechas, senón apostando por moitos dos que a nivel local son referentes da nosa cultura e poñelos en valor. Eu apostaría por eso. Está claro que a nosa folla de ruta é distinta da súa, pero bueno, aquí estaremos para recordarllo sempre. Gracias, Natalia. Bueno, vamos entonces, por favor, a pasar a votar esta votación. ¿Votos a favor? Unanimidad de los 25 presentes. Nos quedan dos mociones en el pleno de hoy. La moción 8.7 es una moción del Grupo Municipal del Bloque Nacionalista Galego relativa á reprobación dos concelleiros do PP, repito. Moción del Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa á reprobación dos concelleiros e concelleiras do PP. Esta moción la va a defender el señor Luis Seara y es una moción que promete. Ás veces o que máis promete non é o mellor, pero bueno. Señor Ucha, vou coller o DeLorean, pero para facer en vez de un regreso ao futuro, un regreso ao pasado. Bueno, traemos a debate esta moción, sabedores de que, aínda que sexa aprobada, non ten máis efectos que o de afearlle a conducta ao Partido Popular pola súa actitude en contra de Ourense e das intereses das veciñas e veciños. Mais, aínda que só teña un carácter simbólico, resulta pertinente para explicar detalladamente o que nós definimos como cronoloxía dunha volta anunciada, crónica dunha traizón a Ourense. 28 de agosto de 2020. Cinco compañeiras e compañeiros de Jácome presentan unha denuncia na Fiscalía. Por certo, nesa denuncia xa se facía constar expresamente a existencia de irregularidades na xestión dos fondos públicos que recibe Democracia Ourensana, polo que sorprenden dúas cousas. A primeira, que a Fiscalía se inhibira e non abrira dilixencias. E a segunda, que a Fiscalía recurra ao auto da xuíza que decide reabrir o caso por apreciar indicios racionais de malversación, aducindo que o obxecto da denuncia era outro distinto ao da apertura do causo, cando a malversación é un delicto perseguible de oficio. Resulta, cando menos, extraño. 8 de setembro de 2020. 11 días despois, o Partido Popular, á vista do rebó mediático provocado polas denuncias, tanto dos díscolos como dun exasesor, decide abandonar o goberno. O motivo esgrimido é a falta de confianza no alcalde. Daquela non apelou á presunción de inocencia e nin tan siquera tivo en conta que non houbera pronunciamento xudicial algún. 11 de setembro de 2020. Logo da crise de goberno xerada pola marcha do PP, o BNG presenta unha moción ao Pleno pedindo a dimisión de Jácome. Esa moción obtén o respaldo de 24 dos 27 membros da corporación, entre eles dos sete concelleiros e concelleiras do Partido Popular. 16 de setembro de 2020. O BNG vai un paso máis aló e tendo en conta que de forma abrumadora o Pleno do Concello pide a dimisión de Jácome e que este non ten a máis mínima intención de facelo, propón que sexa a mesma maioría que días atrás pediu a dimisión de Jácome no Pleno, é dicir, os 24 concelleiros e concelleiras, que asinen unha moción de censura. E a partir de aquí comenzan os xogos florais por parte do Partido Popular coa correspondente tomadura de pelo ás veciñas e veciños. 17 de setembro de 2020. Un día despois de anunciar o noso desexo de que se presente unha moción de censura contra Jácome, o BNG convoca a todos os grupos a unha reunión no Liceo Para falar da moción e dos aspectos para a súa concreción. O PP non acude, aduce que a reunión que propón o BNG é unha reunión trampa. 29 de setembro de 2020. Logo de rexeitar ata en dúas ocasións o ofrecemento do BNG para falar da moción, os populares si acuden a unha convocatoria feita por Ciudadanos. Nesa reunión, e así destacan os medios, o Partido Popular di que Ourense non pode ter como goberno un alcalde e dous concelleiros. Neste encontro de 29 de setembro, o Grupo Socialista propón un acordo exclusivamente para forzar o relevo e gobernar en minoría. O Partido Popular rexeita a proposta e fai unha contraproposta de coaligación estable PSOE-PP aberta a outros grupos. 13 de outubro de 2020. Nova reunión coa participación dos dous principales actores, Partido Popular e PSOE. Á saída dela, o propio Jesús Vázquez, preguntado polos medios a respecto de se aceitaría a Villarino como alcalde nesa gran coaligación, resposta: Estamos dispostos a calquera alternativa que supoña estabilidade. Non nos estamos centrando nun nome concreto. 5 de novembro de 2020. Pasan os días e a pelota vai de un tellado a outro. O Partido Popular veta a Villarino como candidato para chegar a un acordo e manifesta que aceita a Ciudadanos nun goberno de concentración. E abril de 2021, o Partido Popular pide a cabeza de Villarino a cambio da de Jácome. Si isto non é unha tomadura de pelo, desde logo paréceselle moito. En todo caso, na segunda quenda farei as miñas conclusións a este respecto. Una pregunta, señor Luis Seara. Usted aquí en la moción pide la reprobación de los concejales del Partido Popular. Como a veces se puede votar por puntos, ¿se puede votar por concejal? Era un chiste. Bueno, entonces vamos a mociones absurdas, pues propuestas absurdas. A continuación, los no adscritos. Y ahora entonces sí que va a ser Pepe Araujo de Ciudadanos. Pepe, cuando quieras. Pois eu, a diferencia do que opina o señor alcalde de que é unha moción absurda, eu penso que é moi acaída esta moción porque vén a centrar cales son os acontecementos. E ademais, don Luis Seara acaba de facer unha perfecta descripción dos feitos. E esta mañá tivemos a oportunidade de ver cal é a situación na que se atopa o goberno municipal. Viñamos de unha época na que o goberno municipal daba visos de normalidade, cando formaban parte do goberno todos os concelleiros do Partido Popular, máis os que ahora mesmo están no grupo de non adscritos, tiñan as súas diferencias e as súas cousas que facían públicas ou que comentaban nos pasillos, pero intentaban normalidade. Ahora mesmo estamos nunha situación na que hoxe mesmo, entre varios concelleiros, estiveron señalando ao alcalde ou o alcalde señalando a algún dos concelleiros do Partido Popular. Dicíalles antes que eu teño moita curiosidade por saber como vai a rematar esta cuestión. E antes, cando lle anunciaba a doña Sonia Ogando, lle desexaba que tivera os maiores éxitos en materia de política de vivenda para mozos, e lle decía que se non te cesan antes, é porque eu estou convencido de que isto vai a rematar mal. Vai a rematar moi mal. Vai rematar moi mal porque aquí hai un montón de egos enriba da mesa de moitas persoas que queren ter a razón e, sobre todo, vai a rematar mal porque a personalidade política do alcalde é moi complexa e supoño que será moi difícil convivir con esa personalidade no día a día e, ademais, é que, por lo menos polo que manifestan vostedes como grupo, non teñen absolutamente nada que ver o seu plantexamento político co plantexamento político do alcalde. Simplemente o grupo municipal do Partido Popular está sometido á decisión do partido. É dicir, eu non teño intención de xustificalos, pero si sei, coñezo, que vostedes ahora mesmo están xogando un papel ou cumplindo un papel que o partido ahora mesmo lles está pedindo que fagan, e ese papel pasa por tragar a Jácome. Por tragar a Jácome. Pero aí penso que tamén deberían entrar en xogo outras cuestións. Unha delas sería a súa dignidade como persoas, cada un dos integrantes do grupo municipal do Partido Popular, cando saen á rúa e se enfrentan ao día a día de unha cidade que está paralizada, de uns integrantes da actividade cultural que están perseguidos, cando nos encontramos as termas cerradas, cando o alcalde demoniza, como fixo hoxe, aos comerciantes da Praza de Abastos e tal, aí vostedes teñen un papelón. Teñen un papelón no día a día e deciden enfrentarse e olvídanse da súa dignidade persoal para centrarse en xustificar o partido, en vez de facer unha labor dentro da organización de concienciar o partido de que o mellor hai que buscar outra alternativa á cidade, porque vostedes, ao final, están apuntalando a un señor que durante anos se dedicou a agredilos, a insultalos e a falar cuestións moi serias con respecto a moitos integrantes do Partido Popular, e ahora mesmo vostedes están o quitando en procesión. E ademais quítanos todas as semanas en procesión, non lles chega con un día ao ano, unha festa e tal. Ahora todas as semanas os integrantes do Partido Popular quitan ao alcalde en procesión. Algo tremendo, me parece tremendo. E despois están os intereses da cidade de Ourense. Si xa non consiguen vostedes nin siquera que a Deputación faga as inversións que se comprometeu a facer na cidade de Ourense, por suposto que se alexan do que ten que ver cos intereses relacionados coa Xunta de Galicia, a verdade é que hai que aprobar a moción do BNG e dicirlles a vostedes que o están facendo moi mal. E aínda que non teñan a culpa, algo terán que facer, porque si non van quedar vostedes de cara aos veciños en moi mal lugar. Moitas gracias. Bien, muchas gracias. Habló Pepe Araujo de Ciudadanos. A continuación de Democracia Ourensana, perdón, Flora. Ah, va a hablar Armando Gea, Democracia Ourensana. Un segundinho. Gracias, alcalde. Bueno, unha cousa que suele ser común ás mocións é que se compartan máis ou menos as exposicións de motivos e donde empecen as discrepancias en os acordos. Pero neste caso temos unha excepción, non? Que confirma a regra, como dicían os clásicos. A exposición de motivos parécenos unha mezcla de un relatorio de feitos históricos, obxectivos, pero misturados cunha gran cantidade de xuicios de valor que fai o BNG e eleva a categoría de verdades absolutas, porque hai moitas cousas na exposición de motivos que son eso, xuicios de valor coas que se pode perfectamente estar totalmente en desacordo. Aunque o que máis resaltaría da exposición de motivos e tamén dos acordos e tamén do comportamento do BNG nos últimos meses é o desprecio absoluto á presunción de inocencia, o desprecio absoluto ao Estado de Dereito no que se basa a separación de poderes e aquela famosa aforismo clásico de na duda a favor pois do acusado, non? Vou ler solo de momento o acordo. Dice: propón reprobar aos membros do PP que fan parte do actual goberno local pola súa connivencia con Jácome, bueno, connivencia, entendo que entenden pois a entrada no goberno, a pesares das presuntas irregularidades postas de manifesto pola xuiza. Pero usted que dice? Onde puxo unha xueza de manifesto irregularidades? Nunha sentencia. A xueza parece ser que incorporou unhos indicios como parte de trámite para reabrir un proceso que, por certo, xa saben vostedes que un fiscal lle afeou. Pero, bueno, deixemos a xusticia que traballe pola súa conta, que para eso o señor Montesquieu enseñounos aquelo de xa sabe vosted o que. Entonces, como vamos a reprobar aos membros do PP porque fagan algo como é adscribirse a un goberno supoñendo que mentras non haxa unha resolución xudicial non hai absolutamente ningún motivo para ninguén que teña interiorizada a presunción de inocencia e a democracia e o Estado de Dereito para non meterse a ese, para non meterse nun goberno. Sí, xa sei que vostede dixo na moción que no outro momento non a tuveron en conta, vale, pero iso non é o que pon aquí no acordo. Aquí no acordo están reprobando porque volveron, non porque se foran. Nós tamén, digamos, afearíamos a conducta de que naquel momento non respetaran a presunción de inocencia. E xa se ve o que pasou. E vostedes deberían ter algo de experiencia no BNG con estas historias. Son partidarios do xuicio do telediario, o do linchamento mediático, todo o que é totalmente contrario á democracia e ao Estado de Dereito. Cando falen os xueces, falamos. Que pa eso, pois están, o Poder Xudicial. Entonces, ustedes están promovendo o linchamento, a venganza, o xuicio do telediario. Efectivamente, vamos recoñecer que nun momento determinado o Partido Popular, pois, na nosa opinión, non actuou ben, pois, marchándose do goberno, argumentando o que argumentou, porque podía haberse marchado, pois bueno, por argumentar outros motivos. Pero claro, basearse nunhas denuncias na fiscalía sin ningunha base, como despois se demostrou, pois non é o correcto no noso entender. Pero eso non é o motivo polo que se está pedindo a reprobación. Estase pedindo a reprobación porque se integraron ahora. Non vamos a xulgar o que pasou fai xa uns cuantos meses, máis que nada porque non é o que propón no seu acordo de xulgar ou de valorar, que nós non estamos aquí para xulgar, no, que para iso están os xueces. Entonces, nós non vemos motivo de reprobación en que o Partido Popular se incorporara ao goberno. Por certo, que teño que recordar que nun momento, porque aquí dicen que non se pode gobernar con tres, sí que se pode, home, por eso a lei permite a xunta de goberno con tres. O que non se pode gobernar con dous. Claro, se un se pon enfermo, entón non son tres, son dous. Tampouco se pode gobernar con sete si cinco se poñen enfermos, que podería darse o caso por ese mismo razonamento. Bueno, total, que sí que se pode gobernar con tres. O mellor non do xeito que lle gusta a vostedes, pero pódese mentras haxa xuntas de goberno. O mellor, según vostedes, con peor eficacia. Eso xa son xuicios de valor tamén, porque eu, ao mellor, opino que ao mellor hasta se podía, depende de quen sean eses tres. Se son tres cracks, como suelen utilizarse, porque ao final consiste en toma de decisións. Pero non é o que vamos a discutir aquí. Xa lle digo que a exposición de motivos está plagada de xuicios de valor. O que vamos a discutir é se hai motivos ou non para reprobar. Pois non, pa nós non os hai. Objetivo... No, no, no. Isto é respeto escrupuloso pola presunción de inocencia, polo Estado de Dereito e por estes valores que durante tantos siglos a humanidade loitou. E despois son os do Partido Socialista que dicen que desde o siglo XIX loitaron porque se respete esta separación de poderes e estos valores, e menos xuicio de telediario e menos linchamentos. Gracias. Bueno, a continuación hablará Flora Moure del Partido Popular. Cuando quieras, Flora. Bueno, buenos días de nuevo a todos. Antes de empezar a contestar al señor Luis Seara del Bloque Nacionalista, me gustaría decirle al señor Araujo que desde el Partido Popular agradecemos muchísimo su preocupación, pero creo que tiene usted cosas más importantes que hacer, como pensar en su futuro en la política y en el de su partido político, y deje usted que el Partido Popular tome el camino que ha decidido y que sus estructuras deciden, y no se preocupe usted tanto por nosotros, aunque, como le digo, le agradecemos mucho su entera preocupación. Mire, señor Luis Seara, ya se lo ha dicho aquí el señor Armando Ojea, su análisis de este año es tan burdo y tan subjetivo que ni usted creo que se puede creer lo que usted ha escrito en esa moción. Juegos florales es lo que tiene usted que hacer para hacer ese análisis que acaba de realizar en su exposición sobre lo que son las resoluciones tanto de la juez que está llevando el procedimiento como del informe de la Fiscalía. Mire, la verdad es muy clara y ustedes la saben mejor que nadie porque han sido partícipes de ella a lo largo de este último año. Cuando el Partido Popular abandona el grupo de gobierno en el año 2020, manifestamos claramente cuál era nuestra postura respecto a dialogar con todas las fuerzas políticas que componían esta corporación municipal, pero lógicamente que pretendieran de una forma leal y honesta buscar una solución a la gobernabilidad de esta ciudad. En este contexto, el Partido Popular, como ustedes bien saben, estaba dispuesto a ser parte de la solución al problema de esa gobernabilidad, pero dejando muy claro que no estábamos dispuestos a ser utilizados por nadie. La ambición del Partido Socialista impidió que gobernasen en el Concello de Ourense, porque todos sabemos que en el año 2019 el Partido Popular ofreció al Partido Socialista que gobernasen las listas más votadas en todas las ciudades de Galicia. Y hay que recordarles que el Partido Socialista dijo que no, su jefe Caballero dijo que no a esta propuesta del Partido Popular. Dicen ustedes que Ourense no merece un gobierno minoritario actual, pero claro, lógicamente pretenden ustedes hacer un cambalache cambiándolo por otro gobierno en minoría. En lo que estamos todos de acuerdo es en que Ourense no merece un gobierno minoritario y una oposición como la que ustedes pretenden practicar. Porque, mire, su no a la modificación a la rebaja la semana pasada del impuesto de circulación dice a las claras lo que ustedes pretenden ser como oposición. Bloquear, bloquear y seguir bloqueando. Lo hizo el Partido Socialista en el anterior mandato y lo hace el Partido Socialista en este, junto con ustedes también del bloque nacionalista. Es lo único que pretenden. Mire, ustedes despreciaron claramente a quienes habíamos demostrado ser gobierno y saber gestionar. La responsabilidad de que lleguemos a este punto está en la situación del Partido Socialista, porque nosotros intentamos llegar a acuerdos de todas las formas posibles y ustedes lo saben. Cuando el Partido Popular es la lista más votada, situación que se da en todas las diputaciones y en la mayoría de los concellos de Galicia, el Partido Socialista es el primero en liderar, en muchos casos con ustedes del bloque, la coalición para sacar al Partido Popular de todos los gobiernos. Pero cuando es a la inversa y es el Partido Socialista el que tiene la lista más votada, entonces para ustedes lo único correcto es que el Partido Popular se echa a un lado y que ustedes puedan gobernar solo. Para los señores del Partido Socialista y también para los del Bloque Nacionalista Galego, lo único democrático es que ustedes gobiernen. Miren, nosotros estamos aquí para ser útiles a Ourense y para mejorar la calidad de vida de los ourensanos. Nosotros, desde el principio de la legislatura, nuestra postura ha sido la misma, tender la mano para trabajar juntos por Ourense. Lo hicimos durante la primera mitad del mandato y lo seguiremos haciendo. Nuestra única prioridad es la gestión de la ciudad. Miren, señores del Bloque Nacionalista, lo que traen aquí ustedes es su más que enésimo esfuerzo por llamar la atención, haciéndonos creer que son útiles para la ciudad y arrogándose ustedes en adalides de la pureza, la rectitud y la moral más excelsa. Ustedes, que desprecian el Xacobeo, que nos hicieron creer que eran ustedes decisivos para Galicia, regalándole un voto de investidura a Sánchez, que le importan más las fotos con todos los condenados por sedición que los intereses de los gallegos y los gallegas, ustedes nos vienen a dar lecciones. Mire, señores del bloque, ustedes al Partido Popular lecciones de nada. Muchas gracias. Gracias, Flora Moure. A continuación va a hablar por el Partido Socialista el señor Rafael Rodríguez Villarino. Bueno, vaya cortina de fume, señora. Vaya cortina de fume. E que decepción. Que decepción, señor Ojea. Pensei que iba a votar a favor de reprobar aos integrantes do Partido Popular. Digo, alcalde, que non lle valen pa nada, que non consigue nada en ningún sitio. Pensei que estaría a favor, pero bueno, unha decepción. En calquera caso, o BNG trae este plenario unha moción para reprobar os edís do PP pola súa connivencia. Mire unha cousa, disinto totalmente dun análise tan simple como canto fai vostede. Di, a connivencia querrá dicir, no, voulle dicir o que quere dicir connivencia. Está moi ben pensada a moción. Connivencia significa complicidade moral consistente en finxir ignorancia sobre as faltas ou transgresións de alguén. E connivencia tamén significa acordo ou confabulación para levar a cabo algunha acción ilícita ou inmoral. Son dúas clases de connivencia. Connivencia para ignorar interesadamente a existencia de ditos de delito de malversación de fondos e connivencia para aproveitarse desa ignorancia para acceder ao poder, que é o que lle importa. E a consecuencia desta connivencia, a cidade tamén chega a un punto de acordo respecto á cidade e, ademais, o que fan é que a cidade se vexa afectada e contribúa todo isto, tal e como di na súa moción, ao descrédito da política e ao dano á imaxe do Concello. Este pacto que non pode funcionar. Terían que ir á terapia de parella primeiro porque non son compatibles. E mire unha cousa, na miña opinión tamén hai outras consecuencias. A primeira é un dano continuado ao votado e, en definitiva, a democracia. E senón que lle pregunten aos votantes de DO e do Partido Popular de que pensan desta unión. Pregúntenlles. E tamén é un dano á cidadanía de Ourense esquecida e sen atender dende fai máis de 6 anos. Primeiro, por un PP en minoría. Despois, por un goberno de conveniencia que non tardou en romper. Despois, por un trío. E ora por eses tres, máis outros tantos, sete, que dan os mesmos 10 que tuvo o señor Jesús Vázquez, e xa vimos cal foi o resultado. Nada de nada. É dicir, estabilidade non. Estabilidade hai que sumar, son 14, e non hai 14. Pero que é reprobar? Reprobar etimolóxicamente significa desaprobar, significando ademais tachar a algo ou alguén de incorrecto, censurando, criticando e mesmo rexeitando. É un tirón de orellas público. Todos sabemos que non é unha moción de censura, xa o dixo o propoñente, nin é tampouco un impeachment ao estilo anglosaxón. Non, desta non haberá cambios, pero a moción danos oportunidade para pensar, que vou intentar facer a partir desta agora. Comezando pola reprobación. Formalmente, e máis aló dos nulos efectos, é unha figura correcta. E é unha figura que perverte continuamente o Partido Popular. De feito, reprobou a todos os voceiros do Partido Socialista na Deputación Provincial, e a min mesmo alí e aquí. E a quen se lle ocurre, se non é perversión, reprobar a oposición? A quen se pode reprobar é un grupo de goberno. Se non lle gusta como fai a oposición é o seu problema. Pero a oposición non se pode reprobar, por definición. Por lo tanto, é unha figura perversa. Pero bueno, máis alá de esto, máis alá de que non estén cómodos coa oposición que se lles fai, aínda hai algo peor que facer unha perversión como reprobar a alguén que non está no goberno. E é o que fixeron no meu caso. Cando para aprobar que non se pechara o paridoiro de Verín, que quería pechar o seu propio partido, puxeron como condición na mesma moción que había que votar ao mesmo tempo a reprobación miña persoal. É unha das moitas que me fixeron. Pois miren, eu votei a favor da miña propia reprobación, porque o facía por o paridoiro de Verín. E non me costou nada, non me costou nada. Realmente compensoume o trago de autorreprobarme a ridiculez desa petición tan falsa como moitas cousas que fan. E aquí añadimos o seguinte ingrediente da súa forma de facer político, a mentira persistente. Mentiron cando dixeron que ofrecerían un goberno de coalición co Partido Socialista en Ourense. Pois eu estaba alí. Non é verdad. Non é verdade. Mentiron cando dixeron que o PSOE non gañara as eleccións, que só fora a lista máis votada. Dixo vostede, neste mismo lugar, señora Flora Moure. Mentiron cando dixeron que pactaría se eu me apartaba. Outra petición indigna. Porque aparteime, e cando me apartei dixeron que me tiña que ir desta terra. Outra mentira máis. E o mellor de todo é que despois, avergoñados do que fixeron, mentiron dicindo que non puxeran esa condición. E mentiron vostedes, mentiu Feijóo, mentiu o señor Tellado e mentiu Manuel Baltar. Mentiron todos. Porque son así vostedes. E esta é a análise. Xente sin escrúpulos, acostumada a mentir. E séntense cómodos e tranquilos, pensando que os medios de comunicación lles quitarán as castañas do lume. Pero non sempre é así. Non sempre é así. Na segunda parte seguirei co que me falta. Muchas gracias. Vamos ya en la segunda ronda. Por favor, es Luis Seara del BNG, ¿no? ¿Qué? Luis Seara del BNG, la segunda ronda, y estamos ya en la penúltima moción. El pleno al final nos vamos a ir de aquí a las 2:30, por ahí. Un poquito más tarde de lo que pensé. Luis Seara del BNG. Repito muchas veces el nombre y para que los espectadores no se pierdan. Ten aquelo, señor Ojea, non? Que os que chegaron ao poder a cabalo da insidia, da difamación, nos digan os demais que desprezamos a presunción de inocencia. Cando vostedes o que fixeron foi aplicar sistemáticamente a presunción de culpabilidade contra os demais. Logo do relato cronolóxico feito na primeira intervención e partindo dunha obviedade incuestionable en canto a que Partido Popular e Jácome, Jácome e Partido Popular son o mesmo, son as dúas caras dunha mesma moeda, penso que queda meridianamente claro o seguinte. O Partido Popular nunca tivo a máis mínima intención de sacar a Jácome da alcaldía, de aí que se adicara a marear a perdiz, pondo vetos e condicións cada vez máis duras e inasumibles, co único obxectivo de gañar tempo e preparar o seu regreso ao goberno. Quedou demostrado que ao Partido Popular non lle interesa nin Ourense nin a veciñanza. Non ten o máis mínimo reparo en utilizar o Concello como moeda de cambio con tal de blindar a Deputación no futuro, porque no presente xa se encargou de facelo Baltar pactando ca tránsfuga de Ciudadanos. Vostedes e só vostedes son os únicos responsables de que Jácome sexa alcalde e, en consecuencia, do estado de degradación política e institucional no que se atopa o Concello. E non vale, señor Jesús Vázquez, dona Flora, ir laiándose polas esquinas dicindo que malo é o alcalde, que mal se porta, ou manifestando o seu desagrado nas redes sociais. Non é suficiente. E lanzo dúas preguntas. Por que Jácome é tan importante para o Partido Popular? Ou que lle debe o Partido Popular a Jácome? Diría un famoso cantante: "The answer, my friend, is blowing in the wind", non? A resposta está flotando no aire. Eu só atopo unha explicación posible, e é que haxa unha coincidencia de intereses que, desde logo, non teñan nada que ver cos intereses das veciñas e veciños de Ourense. Escribía o outro día un xornalista un artigo que titulaba "O PP sempre se cree perdoado". Interesante artigo, por certo. E non lle falta razón. Pero unha cousa é o perdón e outra é a reconciliación, aínda que haxa confusión entre ambos os dous termos. Perdoar é un proceso individual que ten que ver co diminuir o resentimento que un sente sen a necesidade de participación do perpetrador. O perdón require dun esforzo por ver con benevolencia a quen nos agraviou. Pola contra, a reconciliación é un proceso interpersoal que implica restablecer ou reparar unha relación na que o agraviado reconstrúe a confianza perdida e o perpetrador recoñece os erros cometidos e toma medidas para corrixir ou emendar o dano causado. Vostedes nin recoñecen os erros cometidos e moito menos toman medidas para corrixir o dano causado a Ourense e ás súas veciñas e veciños. Poderán ter o perdón, pero non sei si poderán reconciliarse coa veciñanza e con Ourense. En todo caso, en maio de 2023 sairemos de dúbidas. Mais nada. Bien, habló el señor Luis Herrero del BNG. Por parte de los no adscritos, por favor. Laureano Bermejo va a salir. Muy bien. ¿Quién más va a salir? ¿María? ¿Caride? ¿Maite? Tampoco, entonces solamente el señor Bermejo. Hola de nuevo. La verdad es que no iba a intervenir en esta moción porque no le veo el objetivo, no entiendo cuál es el porqué de traer esta moción. ¿Qué conseguimos reprobando al Partido Popular? ¿Cuál es el beneficio? ¿Qué pasaría? Mañana lo hemos reprobado y mañana ¿qué pasa? No pasa nada. Es decir, ¿cuál es el objetivo? Más allá de una superioridad moral, de decir vosotros sois los malos, yo soy el bueno, el otro se comporta mal, yo me comporto bien, no tiene objetivo ninguno. Entonces, a mí me llama la atención que muchas veces hablamos y criticamos, en este caso a Jácome, cuando dice que las mociones no son vinculantes, y lo único que hacemos a veces es traer mociones que no llevan más allá de un paripé, de estar hablando y de no llevar a nada. Me gustan más las mociones como las anteriores, donde se exige cumplir la ley, donde se hacen cosas para los orensanos, más allá de esta supuesta superioridad moral. Nada más, gracias. Gracias. Pepe Araujo, de Ciudadanos, por favor. O outro día, cando saía dunha das xuntas de área, dicíame un compañeiro de corporación: o concelleiro don Armando Ojea é como un barco velero, sempre vai navegando e tal, pero, bueno, fálanos e tal, non genera problemas, é tranquilo. Telmo Ucha é como unha carrilana, sabe que se vai espetar, pero el lánzase igual. Encantoume a definición. O que pasa é que hoxe don Armando Ojea actúa máis como carrilana que como velero, eh? Mire que non está acostumbrado vostede a apaciguar, porque hai que ter valor, don Armando Ojea, para que vostede, que chegou a teniente de alcalde, acompañando sempre a Jácome, que non salía do xulgado, que se dedicou a calumniar e a denunciar a un montón de membros desta corporación e de corporacións pasadas, que logo quedaron en nada, que nos veña falando hoxe de presunción de inocencia. Hai que terlos cuadrados. Hoxe vostede vai pola carretera abaixo nunha mala carrilana, utilizando ese argumento. E despois trasladareille ou direille á portavoz do Partido Popular. unha cuestión. Vostede sabe que eu son un pouco kamikaze e me preocupo pouco do meu futuro político e ás veces me meto en charcos que non me aportan quizás nada desde o punto de vista político, pero me dá moita tranquilidade desde o punto de vista moral. E esa tranquilidade é a que me permite estar aquí hoxe dirixíndome a vostedes, sin faltarlles ao respeto, pero dicíndolles catro cousas que a mí me parecen verdade. Se eu me preocupara por o meu futuro político, houbera estado chupando roda no mesmo equipo que va estar vostede e tragando carretas e cuestións que non me parecían. Pero non o fixen, aparteime. Digo unha cosa e ya, vale. E estou aquí dando a cara e digo o que opino. Non utilizo intermediarios para que digan por min o que outros queren dicir. E vostede actúa como portavoz e, polo tanto, non teño nada que dicirlle. Pero como grupo están á deriva. á deriva. Por suposto que por un mal liderazgo. Pero alá vostedes, ten razón, para que me preocupo eu desa cuestión? Eu cando saio á rúa, interactúo cos veciños, intento conectar con eles e preocuparme por os seus problemas, trasladalos aquí ou nas xuntas de área e actuar políticamente como aprendín ao longo dos anos e sin faltarlle o respeto a ninguén. Bueno, intentar non faltarlle o respeto a ninguén. E no 2023 xa veremos. Xa veremos, porque este pleno eu vouno ter gravado. Vai ser dos meus preferidos, para que cando chegue o 2023 falemos entre todos. Mentras, doña Flora, vostede e o seu grupo volverá a quitar mañá en procesión a don Gonzalo Pérez Jácome, que hoxe mesmo xa estivo enfilando a un dos seus integrantes, do integrante do seu grupo, concretamente ao seu Pumar, que previamente nun pleno xa o calumniou. E nadie lle contestou, xa o calumniou, pero que ademais presumen de que Democracia Ourensana ahora ten a tenencia de alcaldía porque esa tenencia de alcaldía non a podía ter o señor Pumar, para non ter protagonismo, por non vai a ser que avance no proceso interno do partido e chegue a ser candidato. Isto é a situación na que nos atopamos ahora mesmo políticamente. E eso, e todas as demais cuestións que todos sabemos, son as que os fan a vostedes quedar en moi mal lugar. Pero bueno, si insisten, perfecto. Gracias. Es importante que sepan que la persona que ahora hablaba desde ahí, desde el púlpito, el señor Pepe Araujo, es la misma persona que estuvo 4 años de concejal de infraestructuras y no movió una rama en Orense. Unha persona que en 4 años no hizo absolutamente una obra que se recuerdo, excepto la del parque infantil, que fueron 400.000 euros, una obra digna de una villa, y que sí se hizo el parque infantil, sí que es verdad que se hizo esa remodelación, que además siempre Domingo Castro reivindicó hacer esa obra previamente, y en 4 años solamente hizo el parque infantil. Y 3 meses antes de acabar el mandato, en el momento que el Partido Popular estaba en un bajón y Ciudadanos en un subidón, le metió una puñalada a los otros 9 concejales del PP y se marchó de la noche a la mañana. Pues bien, es una persona de la que ustedes se pueden fiar, Pepe Araujo, porque es una persona que si alguna vez otro partido le ofrece algo mejor y para ello tiene que traicionar a los suyos, pueden confiar en que Pepe Araujo lo va a hacer. Ha dicho, por ejemplo, que todas nuestras denuncias que quedaron en nada, y resulta que la mayor denuncia política que se hizo en Galicia en los últimos años, y le creo que la mayor de Orense, como fue el archivo de la región, que para nosotros era una estafa, que fue por 2.700.000 euros, nos dio la razón el juzgado de Orense, nos dio la razón el TSJ de Galicia, y en el Supremo pues ya se retiraron porque estaba perdido, con lo cual hemos ganado ese pleito. Ahora lo han vuelto a hacer por la puerta de atrás y lo hemos vuelto a denunciar. ¿Cómo puede decir que han quedado en nada unas denuncias si hemos ganado una denuncia millonaria de 2.700.000 euros? La hemos ganado. Precisamente solo Democracia Ourensana hizo esa denuncia, que los demás partidos moito falan, pero BNG non se sumou a esa denuncia en contra da región, claro, como es en contra da región. Bueno, pues simplemente para rebatir una mentira que ha dicho, entre otras, el señor Pepe Araujo. Ahora va a hablar Armando Ojeda de Democracia Ourensana. Gracias, alcalde. O señor Araujo, creo que tamén o señor Seara, reprochoulle a Democracia Ourensana que fora ao xuzgado a denunciar non sei que situacións. Mire, vamos a ver, o xuzgado ten dereito a ir calquera. Os Caride e os concelleiros que foron ao xuzgado foron con todo o dereito. Eso aí non hai nada que obxectar. Que despois os medios de comunicación, digamos, convirtan o que é unha mera denuncia pois nun xuicio sumarísimo. Ese é problema dos medios. O que é problema que tamén deberían ter a súa responsabilidade, pero bueno, aí xa entraríamos noutra. Noutra cuestión. Hai bastantes ensaios recientes ahora que se están vendo esa clase de cousas, pero o que non é de recibo nun político é entrar nese xogo. Entrar nese xogo de que unha mera denuncia ou unha mera comunicación ao fiscal se teña xa o valor dunha sentencia xudicial. Aquí o señor Seara utilizou a palabra malversación como si xa fora un feito consumado, probado e sentenciado varias veces. Chegou a insinuar, creín recordar, que o fiscal, pois, que non, bueno, se usted pensa que o fiscal, que digamos que non estaba de acordo coa reapertura do caso da xuez, se usted pensa que o fiscal prevaricou ou que fixo algo que non debía facer, vaya tamén ao xuzgado. Pero xa lle digo, o sea, ir ao xuzgado non ten nada de reprochable. Que Jácome foi ao xuzgado varias veces. Bueno, vale. Onde está o problema? Que culpa ten el de que despois os medios de comunicación fagan o que todos sabemos que fan? Pero non entremos os políticos nese xogo. Xa bastante con que os medios de comunicación fagan esa clase de linchamentos que van totalmente en contra do espírito democrático e da interiorización na sociedade pois do que é o Estado de Dereito, como todos vostedes saben. E logo, claro, decía o señor Rafael Villarino, perdón, pregúntenlle aos ciudadanos. Mira, os ciudadanos pregúntenselle nas urnas. E hasta que non respondan as urnas, que creo que tamén xa o dixo, bueno, creo que xa o dixeron todos vostedes, aí estamos tamén todos de acordo. E das urnas a veces sale un tigre, como decía o clásico, pero o tigre é o que dicen os cidadáns. Eu, de toda o que dice a moción do BNG, tendo en conta que nada do que pide no acordo, porque aquí afeáronse ao Partido Popular un montón de cousas, pero un montón de cousas que non veñen para nada na proposta de acordo, que se reduce a un único punto, que viñeron a dicir que reprobaron o PP porque non fan o que dixemos nós. Que tarde vamos. Iso é o que esencialmente di a moción do BNG. Cosa máis rara. O PP non fixo o que nós queríamos que fixera, reprobalo. Home, que obligación ten o PP de facer o que vostedes lle digan que fan? Pois, xa lle dixo a señora Flora Moure, non lle deixen que cada partido actúe dentro das súas decisións e de, bueno, sempre que sea dentro da legalidade vixente, bueno, pois non sei onde está o problema. E bueno, eu penso que con esto está todo dito, nós non vemos, non hallo mal alguno en este hombre, como dixo aquel personaxe da Biblia, en este caso non hallo mal, non hallo motivos, non hallo motivos, non temos motivos para votar a favor do acordo que propón o BNG, porque non vemos nada reprobable en que o Partido Popular se incorpore, porque o de reincorpore, no, se incorpore ao goberno nestas últimas datas, tras as previas conversacións ou deliberacións ou acordos internos que puidera haber ou haber habido. Eso non ten nada de reprobable e votaremos en contra. Gracias. Gracias, Armando. A continuación será Flora Moure del Partido Popular. Bueno, para terminar, hoy va de lecciones de superioridad moral. Por supuesto, en eso ustedes son todos unos expertos, un poquito de humildad les vendría a todos de maravilla. Mire, el Partido Socialista es el primero en liderar una coalición para sacar al PP de todos los gobiernos, pero eso no es nunca es un pacto de vergoña. Es el pacto de la hipocresía, pretenden que les llamemos, es el pacto de la indecencia política. ¿Cuál es la manera que quieren ustedes que le llamemos? Porque, mire, cuando usted pretendía pactar con Democracia Ourensana para hacerse con la presidencia de la Diputación, dígame usted cómo le quería llamar a eso. Mire, yo voy a hacerme eco de aseveraciones y manifestaciones públicas de un determinado de un destacado militante socialista con un gran predicamento entre la militancia del partido, que otrora ideólogo de estrategias y hoy tertuliano, deja muy claro que el portavoz del Partido Socialista ni tiene discurso ni mucho menos tiene proyecto con el que tejer un relato creíble para la ciudadanía. Si esto se lo dicen los suyos, ¿por qué no les convence? ¿Qué pretenden que le digamos los demás? Mire, señor Araujo, todos sabemos que a nosotros, los integrantes del Partido Popular, nos separan muchísimas cosas del alcalde. Gonzalo Pérez Jácome. Todo el mundo lo sabe, nosotros no lo escondemos, ni él mismo lo esconde. Pero creemos que Democracia Ourensana busca lo mejor para Ourense. Nosotros sacaremos y apoyaremos al alcalde de Ourense tantas veces como consideremos que estamos haciendo algo útil para la ciudad, que es lo mismo que usted dijo aquí la semana pasada. Y no fue usted, me consta, y a usted y a toda la corporación le consta, que ha sido, si no el que más calumniado ha sido por Democracia Ourensana y por Gonzalo Pérez Jácome. Eso es de todos conocido. Y eso es lo mismo que usted ha defendido aquí la semana pasada. ¿Me dice usted con eso que está sacando también en procesión al señor alcalde así? Pues ya le digo desde aquí y desde ahora que nosotros le apoyaremos siempre que consideremos que con eso somos útiles a Ourense. Mire, para terminar, señores del bloque nacionalista, si lo que vamos es de lecciones de independentismo, de cómo ser amigos de Bildu con Otegi o cómo a ser insignes condenados para atacar más la unidad de España como el señor Junqueras y hacernos fotos, de eso hablen usted de lo que quiera. En tanto no sea así, hablarnos de lecciones de responsabilidad las justas. Porque, mire, usted en este mismo pleno nos criticó por habernos ido del Gobierno y ahora no le gusta a usted que hayamos vuelto, porque el concepto de responsabilidad solo le funciona cuando a usted le interesa. Y desde luego que Ourense avance no es algo que a usted le interesa eso lo ha demostrado siempre. Mire, su estilo, el que le marca su lideresa, Ana Pontón, que ha aparecido de la nada cual salvadora de Galicia, ya todos sabemos cuál es. Es muy fácil, váyase usted a la Wikipedia y mire cuál es el currículum de la persona, de su portavoz y de la persona que les lidera a ustedes, y con eso nos cuentan ustedes todo. Mire, nos ha intentado hacer creer a todos que es una lideresa moderada, resiliente y empoderada. Y la verdad es que tras su americana y su sonrisa angelical, lo único que hay es el afán independentista que llevan ustedes marcado a fuego en el bloque nacionalista galego. Señor Seara, no nos venga usted con historias para no dormir. Si le hace falta a usted reprobarnos y le hace a usted feliz, hágalo. Nosotros nos dedicaremos a trabajar para sacar adelante la ciudad. Ustedes sigan a lo suyo, a berrear y a torpedear todo cuanto se les ponga delante, que eso es lo que la ciudad le agradecerá en el 2023. Nada más. Muchas gracias. Gracias, Flora Moura. A continuación, Rafael Rodríguez Villariño, del PSOE. Un segundo. Está. Señora Flora Moura, antes era unha cortina de fume, ahora hai unha fumeira que xa non se ven nin os chourizos. Mire, vamos a ir á base fundamental da política do Partido Popular. Vamos a buscar, porque de verdad, era todo, de verdad, todo de tan baixo nivel. Os argumentos son tan pobres que, en fin, a veces dice que vimos a discutir neste plenario. Pero mire, vamos a ver a base fundamental da política do Partido Popular. É a busca desaforada do poder. Unha busca que emana da ausencia de principios e que conduce inexorablemente ao descrédito pola perda de autoridade que ocasiona, porque vostedes extravían o seu obxecto. E desto resulta unha serie de accións contradictorias e confusas, de modo permanente. A súa ferramenta fundamental é a apariencia, a primacía da apariencia sobre a realidade. Utilizaron a apariencia de delito para tratar de acadar o poder cando fuxiron do goberno o setembro pasado. Alí, consternados todos, simularon estar moi preocupados polas gravísimas acusacións cara ao alcalde e cunha actuación digna dos Óscar ou do OUF, deron a espantada. O certo é que contaban que Jácome tivera que dimitir e poder vostedes chegar ao goberno. Pero non foi así, todos sabemos o que pasou, non vou perder o tempo neso. O tempo pasaba, Jácome non se ía, e non lle quedou outra alternativa que ahora utilizar a outra apariencia, a apariencia de honorabilidade do alcalde. E engadíronlle un plus coa apariencia de estabilidade do goberno municipal. Miguel Tellado foi unha vez máis o actor principal, estando secundado por Manuel Baltar como defensor da presunción de inocencia, hoxe tamén o señor Ojea, e tendo como artistas invitados a todos vostedes. Así quedou Jácome, convertido en referente da lei, inxustamente tratado polos temibles díscolos e con un flamante goberno de coalición que retornaba aparentando ser de estabilidade cando non o era. Porque todos sabemos que 7 e 3 non suman 14. Por todas estas apariencias, manipulacións, embustes, os edís do PP merecen ser reprobados. E seguindo as máximas de Napoleón, advertímoslle que cando falla a moral, a autoridade e o poder tenden a ser percibidos como abusos. E despois do abuso chega o desengano das vítimas. E entón a autoridade ten moitas razóns para temer aos escépticos, xa que a autoridade dificilmente pode sobrevivir frente á dúbida, como decía Robert Linder, nunha obra sobre o conformismo que deberían ler. Lembren, señoras e señores do PP, a súa autoridade será tan efímera como a súa moral. De xeito que cando pretendan recuperar a confianza da veciñanza, comprenderán que non son dignos do seu crédito. Aínda que vostedes non lle dean importancia, a sociedade ourensá reclama un cambio de rumbo no goberno municipal. A xente quere unha dirección responsable e sensata. Está farta de vivir na desorde, no caos, na entropía. E vostedes son responsables. Son responsables de alimentar esta cerimonia da confusión, que está orquestada, como todos saben, dende os cuarteis nos que se trinchera o poder do Partido Popular, a Deputación Provincial. Tempo terán, uns e outros, para reflexionar sobre o dano que lle están a facer á cidade. E seremos moitos, moitos máis, os que lle iremos dando día a día esperanza e ilusión á nosa cidadanía. Muy bien. Pues vamos, por favor, a votar esta moción. Votos a favor. Voto del PSOE, voto del BNG. ¿Qué? Voto de Pepe Araujo, de Ciudadanos, y voto de tres no adscritos. Los tres no adscritos reprueban la actitud del Partido Popular. Los dejasteis colgados. Bueno, pues ahora votos en contra. Votos en contra del PP, de Democracia Orensana, 10. Y abstención, abstención de Laureano Bermejo. Muy bien. Vamos, antes de pasar á última moción, al final nos fuimos a un ritmo de 50 minutos por moción más o menos, un pouco menos, 46, 47 minutos por moción. Antes de ir a la última moción, por favor, simplemente decirle unos datos muy rápidos. Vamos bien de tiempo, a las 3, antes de las 3 estamos fuera, y resulta que le quiero dar un dato, estamos en pleno y nos informan, creo que es así, que la ourensana Tamara Echegoyen quedó cuarta en la final de los Juegos Olímpicos en la modalidad de vela. Estuvo a punto esta ourensana de obtener la medalla de una medalla, una pena. Pero bueno, ha quedado cuarta, que realmente es algo tremendamente relevante. Hay otra ourensana, que es Raquel, que está jugando en baloncesto, que es una ourensana que la próxima temporada juega en la NBA femenina de baloncesto, y esperemos que se pueda colgar una medalla esta ourensana, Raquel. Por otro lado, también esta madrugada, la gallega Teresa Portela obtuvo una medalla que se suma a la de Peleteiro, también gallega, de triple salto estos días, con lo cual es algo relevante y decírselo que estamos en plenos Juegos Olímpicos, decírselo dentro de unos minutos. ¿Perdón? Ah, es verdad, y Adrián Ben, que disputará dentro de unos minutos la final y que efectivamente obtiene ya, creo que de golpe, diploma dinto. Me lo apuntó ahora mismo Eugenia, gracias. Adrián Ben, otro gallego que va a la final, obtendrá diploma olímpico. Tiene difícil pelear por las medallas, pero de momento es un honor que Galicia, desde luego, esté ahí, y en este caso, como he dicho, Orense, en ese caso, ¿no? También dentro de unos minutos se disputa, creo que esa final de 800 metros, no sé si es hoy, es hoy. Y también la de 200 metros lisos, que podrían hoy acabar con un récord mítico de Florence Griffith en el 200 metros, que andarán cerca de acabar con él si no lo acaban. Bueno, pues nada más, vamos con la última moción. En este caso sería la moción 8.8, que es moción del Grupo Municipal del PSdeG-PSOE, a prol de que o Concello de Ourense inste o Goberno Central a renomear a Ponte Nova para que pase a chamarse Ponte de Federico García Lorca, es decir, el Puente Nuevo, que cambie de nombre por el de Federico García Lorca. Esta moción es Rosa Martínez quien la va a defender, del PSOE. Bos días. Cambiemos un poquiño de tema. Presentamos unha moción para este pleno na que pretendemos exaltar e poñer en valor a figura do poeta máis universal do século XX, estoume a referir a Federico García Lorca, unha persoa que demostrou un profundo amor á nosa terra que nós creemos que non foi suficientemente correspondida ou alo menos non foi hasta estes intres no que fai referencia á cidade de Ourense. Á marxe da extraordinaria achega lírica á nosa lingua co seu breve poemario Seis poemas en galego que vou enumerar, Madrigal á cidade de Santiago, Romaxe da Nosa Señora da Barca, Cantiga do Neno da Tenda, Noiturno do Adolescente Morto, Canzón de Cuna de Rosalía de Castro Morta e Danza da Lúa en Santiago. Recientemente, a Real Academia Galega tivo a ben consideralo un dos cuatro finalistas para protagonizar o Día das Letras Galegas por o vindeiro ano 2022. Tamén García Lorca deixou sobrada proba da súa simpatía por esta rexión de brumas e choivas, o seu aprecio por a lírica medieval e rosaliana, pero o que ninguén dubida é que este grandísimo poeta e escritor confesara en certa ocasión que cando deixase de ser poeta profesional en lengua castelán, sería poeta vocacional en lingua galega. Estas verbas veñen a ser unha aportación máis para podernos explicar acontecementos tan difíciles como a conversión de García Lorca en poeta galego, tan xitano e tan andaluz. García Lorca mostrou afecto e simpatía aos poetas e artistas da súa época, nomeadamente Carlos Maside, Ernesto Guerra do Cal ou o seu amigo, o ourensán, estoume a referir a Eduardo Blanco Amor. O primeiro contacto de Lorca con Galicia foi alá por o ano 1916 nunha excursión estudiantil que percorre boa parte do noso territorio galego, pero que comeza nesta cidade de Ourense da que quedou prendado, namorado. Esta excursión sigue por Santiago de Compostela, Coruña e Lugo, pero foi a partir do ano 1932, durante a Segunda República, cando o poeta granadino, en repetidos viaxes, toma contacto pleno coa realidade desta fisterra ibérica, especialmente coa realidade literaria e cos autores do momento. Primeiro, acode como referente despois ao frente do Teatro Universitario La Barraca, e Federico García Lorca chega envolto nun oropel de extraordinario éxito alcanzando en todas as Españas o romancero gitano, naquela Galicia que chegaba o famoso poeta extraordinario dinamizador cultural, tamén chegaba o entusiasmo propiciado polo contexto republicano e de libertades e de civismo. Os escritores galegos da chamada xeración do 25 eran aqueles que experimentaban os vanguardismos universais e pretenderon xerar vanguardismos autóctonos durante a década anterior. Crean en fraterna colaboración cos mozos activistas da política e da cultura as súas revistas literarias e culturais, xeralmente bilingües, cos que García Lorca toma contacto de simpatía e que colabora ou o fan colaborar. Entre as revistas está Cristal de Pontevedra, que ademais de facerse eco da presencia do poeta, reproduce nas páxinas 5, 6 e 7 os poemas Prendemento de Antoñito el Camborio, La monja gitana o Soneto. Podería estenderme moito máis na súa vida no que atinxe a relación coa xente e coa nosa terra, pero eliminando o autor por un vil asesinato que dentro dunhos días conmemórase o 85 aniversario, estoume referindo ao 18 de agosto, nin o poemario de García Lorca nin Lorca como poeta teñen sido esquecidos nesta Galicia. Nos anos 80, nun traballo de investigación realizado polo que foi ministro de Cultura de España, estoume a referir a César Antonio Molina, que é escritor, xestor cultural e profesor universitario, definía a Lorca para Galicia como un milagre. Remato esta primeira quenda de intervención dicindo que esta moción ten un único punto de acordo, que é que o Concello de Ourense inste ao Ministerio de Fomento a renomear a Ponte Nova, para que pase a chamarse Ponte de Federico García Lorca, en agradecemento pola deferencia que tuvo o poeta granadino coa nosa comunidade e o noso idioma, así como para enmendar a débeda histórica de Ourense e pasar a formar parte do conxunto de cidades e provincias españolas que honran o legado literario de Lorca a través da súa nomenclatura urbana. Moitas grazas. Gracias. Los no adscritos. Habla ahora en este primer turno Miguel Caride. Gracias, alcalde. Bueno, eu entendo que estas cuestións precisan de un consenso e un acuerdo, igual non só das forzas políticas, sino tamén da cultura, da sociedade cultural ourensá. En cualqueira caso, entendo que de aprobarse esta moción, iría adiante cun expediente onde se farán as oportunas consultas. Polo meu caso, como Miguel Caride, penso que o autor da Cantiga do Neno da Tenda, esa oda ao triste Ramón de Sismunde, merece ese recoñecemento pola cidade de Ourense, non só por esa obra, evidentemente, sino pola súa vinculación e co seu interese pola lingua galega. Lorca, ademais, poeta universal, está presente na inmensa maioría das cidades non só de España, E é unha eiva, é unha fenda que todavía non teña ese recoñecemento na nosa sociedade. Por lo tanto, eu vou votar que sí. Gracias. A continuación es Ruth Reza, del BNG. Bo día de novo a todas e a todas. Concordamos totalmente co Partido Socialista en que sí que existe unha relación entre Lorca e Galiza, aparte da relación persoal que vostede mencionou con Eduardo Blanco Amor, pois efectivamente el tamén escribe un poemario en lingua galega, 6 poemas galegos, como ben dixo e como ben expresa a moción en a exposición de motivos. O legado literario de Lorca é moi valioso e a súa relación con Galiza, como xa dixemos, é incuestionábel. Mais a proposta que fan dende o Partido Socialista parécenos ao Bloque Nacionalista Galego que pode resultar incluso desatinada, pois querer darlle o nome de Federico García Lorca a Ponte Nova, que é un topónimo consolidado ao longo de moitos anos, a xente coñece xa como Ponte Nova, é como si lle queremos dar o nome da Rúa do Paseo a Federico García Lorca, a xente seguiríalle chamando Rúa do Paseo. Por iso, esa relevancia que sí que lle quere dar e que merece unha figura como a figura de Federico García Lorca, unha figura que hai que ensalzar, podería quedar diluída, no sentido de que é moi difícil cambiarlle o uso dun topónimo como é Ponte Nova, e usado e consolidado ao longo de máis de un século. Ninguén dubida do seu legado literario, do de Federico García Lorca, do poeta andaluz, e tamén non se pode esquecer, como se esquece na exposición de motivos, a súa condición de represaliado polos militares golpistas sublevados en xullo de 1936. Na moción tamén se fala da xeración Nós, fálase da súa importante labor cultural, mais a xeración Nós tamén tivo unha importante labor política e tamén unha importante labor social, e proba deso é que a xeración Nós tamén foi vítima da represión franquista, non foi vítima do exilio, foi vítima da censura, do deturpamento e da apropiación do seu legado, incluso a mesma revista Nós foi queimada a imprenta, non, de Ángel Casal e de María Miramontes, onde se imprimía a revista Nós. Federico García Lorca foi fusilado polos fascistas o 18 de agosto de 1936. O 16 de agosto dese mesmo ano fusilaban tamén a Alexandre Bóveda. Eles, os golpistas, sabían moi ben a quen asesinaban, fixeron unha represión no Estado español de xeito moi rápido e despiadado, non, a toda a base social e ideolóxica dun goberno republicano lexítimo e contra as bases populares. A día de hoxe, Federico García Lorca tampouco se menciona, pero sigue sendo un desaparecido. Hai máis de 100.000 desaparecidos e desaparecidas no Estado español que continúan nas fosas comúns, víctimas da dictadura franquista. O Estado español é o segundo estado do mundo, despois de Camboya, cun maior número de desaparecidos. Nesta moción que se fala de Federico García Lorca dende o Bloque Nacionalista Galego, entendemos que non se pode esquecer a súa condición de represaliado e fusilado polos golpistas. Tampouco pode quedar fóra da moción a día de hoxe, que a día de hoxe aínda non se fixo xustiza con Federico García Lorca, como acontece con tantas outras vítimas da represión franquista, que teñen dereito á verdade, á xustiza e á reparación. Desde o Bloque Nacionalista Galego entendemos que debería facerse unha proposta máis ampla sobre a que se fixaran criterios. Debería facer unha proposta máis amplia sobre a nomenclatura, porque tamén hai moitos nomes locais vencellados coa represión, unha represión que foi moi variada. Unha proposta máis ampla, como tamén se fixo, por exemplo, no caso da feminización do Rueiro no anterior mandato, no Rueiro de Ourense, que foi un traballo feito dende o Consello Municipal de Igualdade e un traballo que, por certo, habería que materializar. Dende o Bloque Nacionalista Galego entendemos que o Partido Socialista, que lle falta valentía para resolver cuestións pendentes no tema da memoria histórica, non? Entre elos o dereito á xustiza, non? Porque veñen de aprobar no Consello de Ministros unha lei de memoria democrática que non resolve esta cuestión, a que non se lle toca a lei de punto final. do ano 77, polo que as vítimas, entre elas incluídas Lorca, seguen sin xustiza e coa imposibilidade de reparar os crimes. De feito, si se queren xulgar os crimes franquistas, hai que acudir a Arxentina para pedir o que o Estado español non lle está dando a centos de víctimas, que sería a xustiza. Dende o Bloque Nacionalista Galego ímonos abster nesta moción por ese motivo. Sí que queremos que García Lorca estea no Rueiro, pero entendemos que a proposta debería ser máis ampla e pode ser contraproducente que se adique o nome dun topónimo como é a Ponte Nova, porque ao mellor ninguén o nomearía e non se ensalzaría realmente a súa figura como merece. Gracias. Moitas grazas. Ah, pero no te sientas. Ciudadanos, por favor, sí, su turno. Gracias, señor alcalde. Ben, eu falaba antes de entrar na sesión coa portavoz do Partido Socialista e explicáballe un pouco o que acaba de relatar a portavoz do Bloque Nacionalista Galego, non? Que entendendo perfectamente o sentido da moción e considerando que a cidade ten a obriga de darlle un espacio a unha personalidade como a de Lorca, me parece tamén equivocado o plantexamento e lle pediría que o goberno municipal asumira ese emprendemento e fixera a apertura dun expediente de honra ou o que considere oportuno para ensalzar a figura sin entrar no detalle de que lugar hai que nomear, por todos os argumentos que acaba de mencionar a concelleira do Bloque Nacionalista Galego, para non repetirme. Así que tamén nos vemos na obriga de absternos nesta votación. Gracias. Gracias, Pepe Araújo de Ciudadanos. A continuación, Armando Ojea, de Democracia Ourensana. Gracias, alcalde. Bueno, eu creo que nunca, non sei se algunha vez na vida estarei tan de acordo con todo o que dixo a portavoz do BNG. Prácticamente me pisou os apuntes que tiña máis ou menos aquí anotaos. O único no que disinto é na conclusión final da votación. Nós, coincidindo con todo o que vostede dice, pois votaremos en contra porque precisamente como non nos parece acaído pois que se cambie o nome do ponte, que é o que se propón, pois votaremos en contra. Pero en todo o demais, totalmente de acordo. Vou empezar falando un pouco da ponte, como tamén xa se dixo, ten 100 anos, algo máis de 100 anos, celebrouse fai pouco tempo, fai poucos anos, o centenario con diversos actos. Lembran que mesmo a compañía de correos do país se lle dedicou un sello conmemorativo, pois, facendo uso do seu nome en toda a documentación, en toda a publicidade, etcétera, etcétera. Un diario local sacou unha serie de láminas dibuixadas por diferentes artistas da nosa cidade, que creo que as teño todas na miña colección, tamén pois, sempre utilizando ese nombre. E, lóxicamente, como tamén creo que se di na moción, ese nome veu porque era, naquel momento, unha ponte nova, e a partir daquel momento pasouse a chamar Ponte Vella a que hasta aquel momento se chamaba, por lo menos nas postales, na documentación que vemos habitualmente, Ponte Maior, non? Que tamén se chama Ponte Romano, pero que xa saben vostedes que de romano só ten pois, os alicerces, romanos pois aquí na provincia, o de Freixo, o do río Bibei entre Trives e Larouco, etcétera. Naquel momento o nome de Nova viña pois, non solamente porque era unha ponte nova, sino porque era un símbolo pois, bueno, de todo o avance, de todo o progreso, de todo o que pois, tamén naquel momento se cantaban mesmo os poetas como Curros Enríquez co seu famoso canto á máquina do tren, etcétera, etcétera. Coincidimos tamén con, en este caso, da portavoz do BNG, que non se lle fai ningún favor poñéndolle o nombre, neste caso, a unha ponte que ninguén a vai que ninguén, seguramente, posiblemente, pois nunca lle chama así a xente, pois porque a inercia no asentamento do nome é moi forte, ten xa non solamente unha base, digamos, no pobo, e o pobo nestas cousas, como di a canción, é o que máis ordea, senón tamén pois, que xa ten un sustrato cultural. Entonces, non se lle fai ningún favor, porque A xente non lle vai chamar así, entonces non se lle vai facer ningún favor. O que sí que pode facerse, porque efectivamente Lorca é aparte da súa relación co galego e do seu, que a Real Academia Galega, pois que estima oportuno, se lle quere dar, eso xa entra en outros criterios que utilizan, pero bueno, é unha figura universal, está claro, é unha figura da cultura universal. Ourense ten pois calles como a Dr. Fleming, que tamén xa é un nome universal, pois algunha calle nova ou algunha estructura nova ou algunha plaza nova, precisamente pa que, polo feito de ser novo, a xente lle empece a chamar así e se quede pois pa sempre. A min ocúrreseme, pois xa que o PSOE ten poder no goberno central, pois que se promova algunha obra, algunha infraestructura de categoría pa a cidade, e que se lle dé ese nome, pero que non que se desvista un santo pa vestir outro, non que se lle quite o nombre a ningunha calle ou ningunha cidade ou ningunha ponte pa poñerlle ese nome, porque non vai ser mérito ningún e ademais pois, o único que vai causar son trastornos. A figura de Lorca tamén coincido con Ruth en que ademais do seu valor cultural, pois ten un valor digamos, político. Foi unha persona que falleceu, pois, bueno, que falleceu, que asesinaron, pois, por formar parte da funcionario da República, co seu proxecto La Barraca que nombrou, pois, sempre baixo a tutela de unha persoa, pois, para min, pois unha persoa importante na historia, como foi Fernando de los Ríos, que é un do PSOE, que foi, digamos, o seu mentor e o seu tutor. Bueno, tamén sabemos que Fernando de los Ríos non era precisamente un totalitario nin un radical, entraba dentro, digamos, dun PSOE reformista que ademais non quixo que o PSOE se adscribira á Terceira Internacional, xa saben vostedes todo eso. Lorca é unha persoa con sobrados méritos pa que se lle dedique unha calle na cidade de Ourense, unha estrutura ou o que sea, aí tamén xa o señor Araújo pois deu ideas, pode estar lóxicamente, oh, aquí temos hasta calles con nomes de carlistas. O que sí, que a ponte, pois mire, a Ponte Nova vámoslle seguir chamando Ponte Nova, e polo tanto temos que votar en contra, porque o que se propón é propoñer o cambio de nome. Entonces, pois, votaremos en contra. Gracias. Muchas gracias. Partido Popular? No, ¿verdad? No interviene. Vale, pasamos al segundo turno. Por cierto, Eugenia, la final de 800 masculinos mañana. Bien, ahora. Hoy es 3, sí. Bueno, pues ahora vamos ya con el segundo turno. Y Rosa Martínez del PSOE, por favor, cuando quieras. Ya está. Bueno, bos días de novo. Bueno, primeiro agradecer ao señor Caride o seu apoio explícito xa ao cambio de nome, ao renomear. Simplemente antes de comenzar esta parte decir que Lorca pois non caduca, pero Ponte Nova si pode caducar. Bueno, bos días de novo. Quero explicar que a miña primeira quenda o Grupo Municipal Socialista falou de poñer en valor este escritor e poeta universal, amante da nosa terra, que escribiu no noso idioma, como ben dixen, que dentro de 15 días se conmemora o vil asesinato, efectivamente, o 18 de agosto, o sea, estamos no mes. Máis coñecedores que na nosa cidade, xunto coa cidade autónoma de Ceuta, é a única que non ten nada, nin a cidade nin a provincia, co nome de Federico García Lorca. Ni unha plaza, ni unha rúa, ni un parque, nada. Un enclave, parecíanos o da Ponte Nova un enclave en honor ao ilustre poeta granadino, porque é un agravio histórico que debemos correxir axiña, é unha eiva que creo que este concello ten que correxir de maneira urxente e que pase a formar parte das cidades que teñen pois, a nomenclatura precisamente de Federico García Lorca. Coñecedores que fai unhos días no mes de xullo, na 13 Festa da Palabra da Insúa do Carballiño, realizada fai, como digo, fai escasas datas, a principios de xullo, fíxose honor aos seis poemas en galego de Federico García Lorca, regalándoselle aos premiados e tamén ao público un facsímil cos seis poemas galegos e prologados por Eduardo Blanco Amor. Hai constancia deso nos medios de comunicación. Ademais de descubrirse unha placa non, unha escultura cos seis poemas en galego feito por Soledad Penalta. Creemos que na capital da provincia non iba a ser menos e non podía esquecer esta figura deste poeta universal do século XX. Enamorada da nosa terra, do noso paisaxe, da nosa rexión e que escribiu no noso idioma. E a maiores parécenos que o enclave da Ponte Nova ten unha particular relevancia, por eso renomeamos ou propoñíamos o renomeamento desta Ponte Nova. Por qué? Porque a calle Curros Enríquez dá acceso a Ponte Nova. Otero Pedrayo está a direita ao Saride para a zona das piscinas que temos alí. Vicente Risco, moi próximo alí, a Ponte Nova, e tamén dá o Instituto Eduardo Blanco Amor, instituto que leva o nome da persona que lle corrixiu os poemas e os editou ao noso lingua galega. José Ángel Valente, unha calle moi pequena, unha rúa moi pequena, ao lado da Ponte Nova tamén, peatonal. Creíamos que ese era o enclave máis adecuado, o conglomerado máis adecuado do trazado urbano. Pero tamén non nos queremos esquecer da proximidade, como dixen, ao Instituto Eduardo Blanco Amor, que é dos últimos da revista Nós. Precisamente o ano pasado conmemoramos o 100 aniversario da revista Nós. Agardamos contar con o apoio dos maiores que querades apoiarnos nesta iniciativa, que sepades que hai moita xente pendiente en toda España, colectivos culturales, investigadores e xente que apoia a Federico García Lorca para que isto cambie, para que isto mude, para que esta cidade conte con o nome de Federico García Lorca. Porque sería, pois, non sei, un agravio a Federico García Lorca, o poeta máis universal do século XX. E, bueno, pa rematar, teño que dicir pos que defenden un expediente de honra, sí, pero o de Antonio Rodríguez Penín incoouse en xaneiro do ano 2019. Levamos 2 anos e 7 meses e non se rematou ese expediente de honra. Vamos a esperar igual con Federico García Lorca? Outra cousa, Carlos Casares, no ano 2017 abríronse un expediente porque se conmemorou o Día das Letras Galegas. Inda cerrouse eses expedientes sin nomear nada máis que unha plaquiña na Plaza Mayor. Bueno, eu creo que Federico García Lorca merece algo máis. Remato cunhas verbas, porque dentro de 15 días se conmemora o vil asesinato de Federico García Lorca. En Granada, pero en toda España xa se di, unha frase que eu vou dicir aquí. Entre Víznar e Alfacar mataron a un ruiseñor porque quería cantar. Esperemos que non volva a repetirse eso na historia deste país. Moitas gracias. Bien, gracias. A continuación, algún no adscrito? Sí, será Laureano Bermejo. Gracias. El por qué se ha de cambiar el nombre de alguna calle. Bueno, pues la legislación establece que las calles se cambian de nombre cuando hay reivindicaciones de valores democráticos o por méritos de alguna persona que se quiera destacar. Pero sí es cierto que me gustaría destacar el papel de alguna mujer o, si su origen todavía es orensano, pues mucho mejor. Y tenemos varios nombres destacados para reconocer sus labores y sus méritos antes de ponerle el nombre de Federico García Lorca, que aunque no me opongo, yo creo que lo interesante sería destacar méritos de orensanos. Me gustaría también que esto fuera a través de un respaldo popular, es decir, esto se podría conocer si se inicia una recogida de firmas proponiendo varios nombres para, si queremos realmente cambiar el nombre del Puente Nuevo, que yo no le veo necesidad. El cambio de nombre, hay que pensar que es un enredo legal, es bastante tedioso y es bastante caro, y es como un laberinto porque, aunque es una competencia local, a la vez también depende de una legislatura estatal y que no entramos a valorar en los costes económicos. Nada más, gracias. Muy bien, a continuación BNG, no habla. A continuación Ciudadanos, Pepe tampoco habla. Democracia Sana, Armando. Poco. Poco también ya que añadir. Y Partido Popular, nada. Muy bien, pues entonces vamos a votar esta moción. Votos a favor de esta moción son el PSOE y 3 no adscritos. Bien, votos en contra. 3 de Democracia Sana, 7 del PP, 1 de no adscrito a Pepe, ah, perdona, Laureano Bermejo. Y abstención, 2 del BNG y 1 de Ciudadanos. ¿Eh? Muy bien. Entonces, como hay empate, repetimos las votaciones. Repetimos todas las mismas votaciones, ¿no? Sí. Pero pide la votación. Voto. Las pido. Muy bien. ¿Votos a favor? A favor. Ah, cambió el voto Araujo. Vale. Cambia el voto Pepe Araujo. Votos en contra? Y abstención, dos abstenciones del BNG. No, Araujo no, no puedes. Ah, vale. Vale. Se le puede dar, se le doy la palabra, no? Cosa suya. Sí, unha cuestión de orde, non ten nada que ver coa moción. Simplemente é que levo toda a sesión escoitando ao portavoz do Partido Popular dicindo cousas en baixo, non pronunciándose, evidentemente hoxe non traballo nada na sesión plenaria. O que me acaba de dicir ahora, por o meu cambio de voto que me pide o portavoz do Partido Socialista, xa que hai empate e, evidentemente, queda clara cal é a exposición e o dixen, e de absterme a votar a favor ca intención do que plantexei, non hai ningún problema. O que acaba de decir o señor Vázquez é, eso se llaman principios. O que dixo? Aquí o portavoz do Partido Popular. Entonces, o que lle digo a vostede é que lle pida que cale ou que pida a palabra, pero que se deixe de enredar e que traballe un pouco. Gracias. Sí, por alusiones quiere contestar el señor Jesús Vázquez, concejal del PP y senador. Sí, pero no es una provocación, es sobre todo una aclaración. Mire, debería de conocer perfectamente que la portavoz del Partido Popular es la señora Flora Moure y a ella, por otro lado, en ningún momento, lo único que he dicho ahora, eso se llaman principios. Sí, claro, cuando una persona cambia de opinión de golpe, porque se lo pide otra persona con la que acaban de estar casi abofetadas, pues sí, me reitero, eso se llama principios. 5 minutos antes digo una cosa, ni 5 minutos y 5 segundos después digo otra. En ningún momento en toda la mañana estuve hablando y, por otro lado, creo que de trabajo no vamos a hablar. Por lo menos no falto a juntas ni a comisiones de pleno, etcétera. Muchísimas gracias. Muchas gracias, señor Jesús Vázquez. Bien, pues nada más. Ruegos y preguntas, señor secretario, ¿no? Sí, sí. Bien, vamos a pasar, por favor, a ruegos y preguntas y en agosto estará todo dicho y el siguiente pleno entendemos que es en septiembre y entonces ya sería el nuevo curso que llaman político. En septiembre quedarían 2 cursos políticos más o menos como los cursos escolares. Bien, no adscritos, ¿algún ruego, alguna pregunta? ¿Ninguno de ellos? Bien. BNG, algún ruego ou pregunta? Sí, queríamos facer un rogo. Estamos vendo que en distintas partes da cidade nestes días estánse facendo talas de árbores nalgúns sitios. O que? Que se está facendo? Talas. Talas. E incluso nalgúns sitios podas que están sendo moi agresivas, que, bueno, que ao noso ver e da Non sei, fala, por exemplo, por o Parque de San Lázaro. Sí. Bueno, vale. Entonces simplemente un rogo de que intenten talar o menos posible e que procuren facer as Vale, é moi difícil porque ese tema coñezco eu personalmente, porque fai 2 semanas que hai unha rama, unha pola de chama, enorme, que hai unha enorme e caíu unha galla caíu encima dunha terraza de hostelería. En ese momento non había xente. Fíjate que suerte se tuvo, que non había xente. Caíu unha rama enteira tal. E outras moitas ramas estaban dobladas a punto de caer, influíu moito o vendaval que veu fai mes e medio. Entonces eu ordenei que se tomaran medidas e o técnico do Concello de Ourense fixo unha poda en aquelas ramas que entendía que había un risco de que caíran sobre a población. De todas formas, se usted dice que non a fagamos menos agresiva, e quere arrisgar, pois igual tería que falar usted co técnico de medio ambiente, que é unha persona con título universitario en temas de forestal, e falar con ele e dicirlle, oia, mira, non a fagas tan agresiva e arrisca un pouco inda que caiga encima dun ciudadano. Pois se queres facemos eso, falamos con el. Non, pero as árbores hai Intento ser irónico, eh? No, xa sei, pero hai que coidar, danos o oxíxeno que respiramos. Ai, Dios mío. Entonces intentar coidar o patrimonio arbóreo, Vale, ser o moi menos ben. agresivos Tranquila, posible. que non, que é mellor arriscar e que lle caiga a un veciño nunha cabeza un árbol. Que máis? Despois tiñamos unha serie de preguntas. Nos últimos, unha delas é que nos últimos meses estase levando a cabo a reposición do firme en varias rúas da cidade. Sabemos que se atopa en licitación neste momento o proxecto de humanización da Avenida de Portugal, a actuación que supoñemos que aínda tardará en executarse. Mais o certo é que o estado do firme nesta rúa, na rúa Avenida Portugal, é moi deficiente, con moitas fochancas e mesmo zonas onde o terreo cedeu provocando grandes desniveis na calzada. Sí, al grano. A pregunta é, está contemplada algunha actuación para a mellora do firme na Avenida de Portugal máis alá dese proxecto de humanización? Sí, está preparado en varios proyectos y mantenimientos globales, y cuando lo trajimos aquí a pleno hace un mes y pico de 62 millones de euros que iban en la partida, vosotros votasteis que no. ¿Qué más? Dixémoslle que trouxera eso en lotes. Que votasteis que no, votasteis que no a gastar el dinero en, entre otras cosas, arreglar las calles. ¿Qué más? Votaríamos a favor, sí, home, sí, sí, home, sí. Pois claro ¿Qué máis? Que sí, como fixemos sí, o ano home, sí, pasado. sí, home, sí. ¿Qué máis? A 62, a máis de 80 millóns votasteis de euros que no, igual que votasteis que no a la bajada del impuesto de vehículos. Eso es lo que hai. O ano pasado votamos a favor de máis de modificacións que non viñan en lotes, ¿Qué máis? de 80 millóns de euros. E votaríamos este ano igual a favor sí, se non home, viñeran sí, en lote. Sí, home, sí. ¿Qué máis? Ese é o problema seu, que non nos traen lote, que os traen lote. Hai algunhas semanas, dende o Bloque Nacionalista Galego, denunciábamos os desperfectos da escultura de homenaxe á Bóveda situada na Rúa da Barreira. Concretamente, que lle faltan os gromos do Carballo na parte superior da obra. O Concello aínda non ofreceu ningunha explicación sobre o sucedido, pero o certo é que o propio autor, Buciños, manifestou públicamente a súa intención de arranxar a escultura a fin de devolvela ao seu estado orixinal. Sábese desde o Concello que foi o que aconteceu coa escultura homenaxe á Bóveda e ten intención de proceder ao seu arranxo? Se le contestará por escrito cuando tengamos máis detalles. Tercera, ya hizo tres preguntas, vamos pa la cuarta. Un rogo e dúas preguntas. Bueno, pois xa leva tres puntos. Ahora que vamos por o cuarto xa. Estamos no cuarto, eh? Sí. Volvemos a preguntar unha vez máis polo campo da feira, cando se vai arranxar? Dixeron que ían abrilo en agosto. Estamos en agosto e aínda está pechado. Bueno, que pasa co campo da feira? Estamos nelo, estamos todavía en plena pandemia. Ese outro día, onte foi o meu cumpleanos, chamei para reservar en algúns sitios e era imposible. En algunos, por exemplo, solo era para residentes. Así que este tranquila, que aínda está a pandemia aí. Aínda está, non é tan fácil ir. Que máis? Que non está tranquilo son a xente que traballa alí. No, que está tranquilo que aínda non se pode ir a plena vela a Castelería, por desgracia. E despois, unha última pregunta. Como xa seguramente sabe, é público notorio que a Deputación leva meses traballando na posibilidade de transformar a súa actual sede nun balneario, a sede da Diputación. A Diputación, sí, moi ben. Independientemente de poder discutir sobre a idoneidade do lugar ou, bueno, o que queremos preguntarlle é si sabe se no PXOM ten encaixe ou se está contemplado o cambio de usos do edificio ocupado actualmente pola Deputación. Non teño nin idea, pero terémoslo que preguntar a un técnico, vale? Vale, grazas, ningunha pregunta máis. Moi ben, vale, pois queda anotado. Sonia, mira eso e lle contestamos. Ahora, Ciudadanos nada. Vale, pois entonces PP tampouco entendemos, claro, obviamente. E nada máis, solamente Ciudadanos. Perdona, PSOE. Sí, Javier Rey. Unha pregunta rápida e directa. As termas do Muíño da Veiga, como sabemos, están pechadas. Queríamos saber se hai algún tipo de xestión coa Confederación Hidrográfica pendiente, algún tipo de autorización, algún tipo de documentación que estén pendientes de enviar ou de dar. Queríamos esa pregunta moi concreta. Sí. Vale, yo creo que sí, pero non lo tengo claro. Tendremos que mirarlo, ¿no? Nada más. Juana Jeitos. También una pregunta rápida, en referencia a la plaza de A Ponte, cando ten pensado licitala e cando sería a súa apertura? Pois creo que la ley nos dice que tiene que estar un mes de exposición pública el estudio económico, que creo que ya están contando los días, y a continuación se licitará, con lo cual yo entiendo que en septiembre se licita y entiendo que en diciembre se adjudica. Algo más? Señor Rúas. Sí, unha pregunta moi directa e tamén hai exactamente un mes, no pleno extraordinario do 2 de xullo, aprobouse o compromiso institucional de manter a UPO na Federación Española de Universidades Sí. Populares. Vaino cumprir ou cando vai a cumprir? Bueno, le puedo decir que hay cosas que parecen irónicas, pero nosotros dijimos que íbamos a cambiar algunos temas de la UPO y uno de ellos era el tema del nombre y ustedes estaban en contra. Pues creo que ahora hay un movimiento, una iniciativa, no sé si es de Podemos o del propio PSOE, pero creo que se va a llevar a cabo una iniciativa estatal para prohibir que ciertas entes públicos o privados, en este caso la UPO, utilicen el nombre de universidad. Fíjense qué casualidad. Lo que venimos aquí denunciando desde hace meses, que no debería haber nombre de la universidad y que ustedes defienden que sí, creo que es el propio partido del PSOE el que va a prohibirlo. Qué casualidad. ¿Eh? Castells. Castells. Bueno, Castells, vale, o sea, alucinen, ¿eh? Llevamos con manifestaciones en contra de lo que nosotros aquí llevamos defendiendo. Y ahora el propio Estado dice, mire, intolerable que ciertos organismos o ciertas enseñanzas lleven el nombre de universidad. Y creo que lo van a prohibir a nivel estatal, lo que nosotros llevamos demandando y que ustedes nos han comido y se han hecho manifestaciones en Orense en contra. Teníamos razón. Sí, te resposté, sí. Pero vamos a ver, me acabas de pedir que si vamos a respetar el acuerdo aquel, respetar decía mantener también el nombre, aquel, lo que vosotros pedíais. ¿Cómo vamos a mantener el nombre de algo que seguramente por ley va a estar prohibido? O sea, llevasteis una moción en lo que pedíais algo que va a ser ilegal dentro de poco. Es increíble. ¿Qué más? ¿Alguna pregunta más? Sí, un rogo. Es Araujo, perdona, señor Villarino, es el cuarto, sí. Sí, pero mire, si neste asunto, si hai un acordo que ademais é vinculante, vostede non o cumple, xa me dirá vostede que pensa facer. Porque é un bueno, acordo vinculante. A ver, ese es otro bueno, nosotros entendemos sí, que unas mociones no son vinculantes. No. Este é un acordo vinculante porque ten que ver con unha asociación, a vinculación a unha asociación. En ese sentido, pode informar ao señor secretario que é un acordo vinculante. ¿Eh? Ah, bueno, pues no sé. Le Entonces, podemos, ten que quiere, cumplir. le podemos preguntar, señor secretario. ¿Sí? No, yo solamente informo los casos previstos en la ley, no es este el caso. Perfecto. Bueno, vale. Pois que lle informe despois. Eu pídolle un informe por escrito. Moi ben. Eu quería plantexar un rogo, non? Que pedimos que públicamente se retracte das súas declaracións difamatorias. Es el punto número 5 ahora, ¿no? Vertidas nas súas redes sociais contra o colectivo de enfermeiras, a quen se referiu como pinchadoras. Yo no por consideralas elas, Es porque elas, miente. Un insulto e un menosprezo, así como unha agresión cara a ese colectivo. Pero por qué miente? Yo no le llamé pinchadoras. Ah, no. No, pero ¿por qué miente? Está en las redes sociales. Si quiere lo leo ahora aquí. Bueno, vale. Si quiere lo leo. No, nada, voulle mandar, non se preocupe vostede. No, pero si está, a ver, lo que me dirá no es opinable. Está en las redes, yo no le llamé pinchadoras. Ten o seu compañeiro o escrito precisamente a declaración institucional das enfermeiras. No, sí, pero escúchame unha cosa. Está dicindo que as enfermeiras minten. Non chegou a ser declaración institucional. No, pero está dicindo que as enfermeiras minten vostede. Sí, é eso. Si está mire, dicindo... No, mire, no, yo no sé qué ponía ese documento. Yo digo que usted miente. No, usted... no, eu digo que pon ese documento. Escuche, a mí no me importa lo que pon. Escuche, ese documento... Si vostede di que eu minto, está dicindo que as enfermeiras No, minten. escuche, sí. yo no, vamos a ver, si ese documento dice eso, por supuesto que mienten. Yo lo que sí estoy diciendo es que usted ahora mismo está mintiendo. Yo no sé ese documento lo que pone. Yo lo único que digo es que usted está mintiendo porque yo no le llamé pinchadoras. Y la prueba que no le llamé pinchadoras es que está escrito, hombre, por Dios. Bueno, pero, joder, lo que es comprobable tampouco es discutible. Bueno, pues lo medible, lo comprobable. Xa veremos porque ten o documento ao seu dispor. Pódello pasar ao seu Pero vamos a ver, ¿no sabré yo lo que escribí? Pois creo que a veces non. Joder, creo macho. que a veces non. O sea, ¿a quién voy a creer, Villarino? ¿A ti o a mis propios ojos? ¿A quién voy a creer? Vámoslo a ver, vámoslo a ver. ¿A quién voy a creer? ¿A ti o a mis propios ojos? Vamos, mire, non, a mellor expresión non hai vámoslo a ver. Bueno, nada más. Bien, les deseo a todos un feliz resto de verano. Se levanta la sesión.